Bo día, imos iniciar o mes de xaneiro e comunicarles que, como é habitual xa nos últimos plenos, aplicaremos o regulamento de tempos, de acordo? O señor secretario se tan amable recorde os tempos que son para cada moción e proceda. Entendo que eran 8, 5 e 3, pero... 8, 5, 5, 3, sí. Buenos días a todos. Témolo claro, José Antonio, ¿no? 8, 5, la primera intervención, y 5 e 3. Vale, pues... Bueno, o punto primeiro da orden de día desta sesión ordinaria, convocada para hoxe, e a aprobación se procede das actas, quer decir, dos borradores das actas das sesiones, da sesión extraordinaria urxente do día 26 de decembro e da sesión ordinaria do día 29 de decembro. A ver, observaciones. Alguna cousa? Das actas? Observaciones, non hai ninguna. Nada. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade, non? Vale, sí. Punto 2. Expediente de redacción de decreto da alcaldía que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria, que foi en decembro, ata a data da convocatoria desta sesión. Forman parte do expediente, teñen copia, se non poden obtelas cando queiran. Vale? Punto 3. Expediente dos convenios urbanísticos para execución de planeamento destinados á obtención anticipada dos terreos para a construción da glorieta situada na intersección entre a avenida Xosé Cuíña e a avenida de Montserrat. É a música do oficio. Si, ten razón. Eu xa soño con esa música, xa. Continúe, por favor. Bueno, xa dixen o punto 3, o expediente dos convenios urbanísticos de execución de planeamento. Señor Teniente Alcalde, ten a palabra. Bueno, simplemente estará pleno para a súa ratificación os convenios urbanísticos que se fixeron para a obtención de terreos para a posterior construcción da rotonda do Montserrat, que, como ben saben todos, aprobamos como investimento financieramente sostible. Son 11 convenios, non sei exactamente, son 4 ou 5, bueno, son 5 propietarios, porque en algún caso é compartido, e simplemente dar conta e ratificar por procedimento que indicou o secretario que hai que facer nestes convenios, non, señor secretario? Si foron suscritos inicialmente, despois se expuxeron ao público durante un mes no DOGA e nun periódico, non houve reclamacións, e agora toca aprobarlos e asinar o documento definitivo que será igual que o suscrito inicialmente. Algo a comentar? Adelante. Sí, bons días a todos. Eu interveño para decir que nós estamos de acordo en que se faga o antes posible esa rotonda, que é moi necesaria. Das 5 que compoñen toda a travesía, Xosé Cuíña e Avenida de Madrid, está composta por 5 rotondas, e xa quedaba pendiente. No seu día presentamos unha moción, estamos de acordo. Simplemente non é que lle queira fazer ningún reproche, pero dicirlle que as cousas, ao final, fanse como se teñen que facer, e ao final fixeron convenios urbanísticos que antes puñános a nosa caldo por abusar de convenios urbanísticos. Bueno, pois é o mismo que facíamos nós. Por lo tanto, benvidos á realidade. Imos votar a favor. Moi ben. Non, claro que se fan convenios urbanísticos porque os propietarios se ofreceu pagar os terreos. En este caso eran terreniños tan pequenos que eles preferiron nun ámbito que xa está aprobado por este pleno. É dicir, non... Creo que non son exactamente iguais os que se facían anteriormente. Vale. Exactamente iguais algúns que se fixeron anteriormente. Vale. Aquí hai moitos convenios, Pepe, hai moitos convenios. E hai uns que son diferentes de outros. Vale. Dos que fixestes vos, hai algúns que teñen unhas condicións e hai outros que teñen outras. Este, por así decirlo, son bastante simples. Procedemos á votación. Votos a favor. Eu non falei. Adiante, disculpe. Sí. Quero
facer miña a valoración do PP. Pareceme unha aberración decir unha cousa e facer sempre o mismo que facía o PP. Polo tanto, para iso non viñamos á política. Eu son partidario de que a xente a decir que aquí quen está sempre en connivencia co PP e Juan José Cruz, senón que ao mellor sodes outros que facedes unha serie de obras imprescindibles e que sigo dicindo ao PP con todas as conversas que algunhas deles las foron satisfactorias. Creo que as prioridades neste momento non se trata de facer rotondas nin de facer parques neste Concello con 300.000 euros. Gracias a posibilidade que eu vos din por haberme pronunciado antes no meu voto, puidestes facer o PP unha obra que viñades que estiñades programada nas vosas intencións. Polo tanto, deberíades ser máis agradecidos co concelleiro non adscrito e probablemente en moitas máis obras que estamos falando, salistes en prensa o PP metendo unha moción na que pedides que se faga forza para o plan de diputacións con todas as obras. Eu síntome agraviado porque non nesa moción están todas as obras que eu pido e, polo tanto, se son capaz de valer para presionar e para romper un pouco o sentido de goberno deste pobo, tamén teño que valer para que cando fagades unha nota de prensa recordedes todas e cada unha das obras que se aprobou neste pleno, non só as vosas, senón tamén as do concelleiro non adscrito. E despois o goberno, cando ven a decir sobre as miñas relacións con Pepe Crespo ou co PP, que teña moi claro o pobo de Lalín que aquí quen está repartindo a tarta por agora son o PP máis o goberno de Lalín. Fora de unhas señales para o Corpiño e fora de 4 baldosas que dixo o concelleiro non adscrito, eu non me sinto representado en ningún tipo de negociación nin en ningún tipo de reparto económico ou de proxectos. Polo tanto, é unha falsedade grandísima que eu sexa o que estou ao lado do PP cando aquí Rafael Cuíña é o que necesita ou precisa do PP ou do concelleiro non adscrito. Polo tanto, fago o meu chamamento a que nas negociacións que se están facendo en votos, que se están facendo noutros sitios, pero son coñecedor das negociacións que fixeron en votos, do barullo que crean para ter parados certas obras, demando que para a depuradora de votos se proceda urxentemente á expropiación do terreo, polo menos do que sería a depuradora que se vai a colocar nese alcantarillado, sexa hoxe ou sexa cando este o PP no goberno, que considero que vai estar. Xa veremos. Tampouco pasaría nada do outro mundo. Procedemos á votación. Votos a favor? Eu prefiro que este o PP chegado ao caso que... O sea, agora votos en contra e abstención. Que outra xente. Sí, bueno, votos a favor, votos en contra, abstencións, unha. Pois entón levante a man cando se diga votos en contra, por favor. De acordo? Non, se o fai habitualmente. Eu vostede non se equivoca nunca. Moito. Veña. No Enil non se equivocou nada. Seguinte punto, por favor. Punto número 4. Comparecencia do señor alcalde a petición propia aprobada no pleno do día 29 de diciembre de 2017 en relación coa solicitud dunha auditoría sobre problemas en varios edificios municipais. Moi ben, pois comparezco, dixen no pasado pleno e reitero que non tiña pensado facer crítica política deste tema, penso cumplir a miña palabra. Podería facela porque en política hai moita ambigüedade, podemos sempre levar ao noso terreo do noso interés esta cuestión, pero non teño pensado facelo, como me comprometí, simplemente quero dar conta no pleno de necesidades que fan e que tenemos que facer para que o saiban tanto a corporación, por decir, tanto o pleno como
como os propios veciños e veciñas de Lalín, principalmente, non? Entón, pois, vou a empezar por partes. Xa temos a ben, aquí. Bueno, teño aquí un montón de papéis. Aquí está. Bueno, vou empezar por informar. No local social de Filgueira, este non o tiña, creo que onte non lles dixen que iban a falar deste local social, simplemente informar dunha cuestión do convenio. Non ten maior importancia que se dirixiu a min a familia que era propietaria dos terreos cos que se fixo a cesión, pedindo que si os íbamos a pagar. Eu, a verdad, que non tiña constancia desta situación. Sei que se fixeron un par de convenios e todos na máis estricta legalidade, de que non hai ningún tipo de dúbida, pero que son terreos que están aínda a día de hoxe sin pagar e, polo tanto, pois teremos que proceder, porque non hai un acordo económico, hai que facer chegar a un acordo económico, senón leválo a un tribunal de xusta e precio, según se di aquí, pero, bueno, que a día de hoxe está sin pagar o terreo do local social de Filgueira, aínda que está todo, quero deixalo ben claro, todo correcto. Non vou a falar de cuestións eminentemente técnicas, nunca políticas, porque creo que estas cousas as deciden evidentemente os técnicos, non? Vale. Despois, con respecto ao Salón Teatro, vou ler o informe do técnico do que dispoño. No ano 2006, o técnico que suscribe realizou unha memoria para a creación de aulas nunha zona diáfana do edificio ampliado. Este foi feito polo arquitecto don Luís Collarte Rodríguez, que foi encargado da redacción do proxecto, correspondendo mesmo á dirección de obra. No ano 2006, detectáronse problemas de filtracións de agua. Consultado o proxecto, non se aprecian detalles construtivos sobre a unión dos canalóns, realizada con elementos dunha longitude determinada e que son unidos mediante cordóns de silicona para darlle continuidade. A silicona, a intemperie, deteriórase no transcurso de varios anos, entre 3 e 4 anos. Comprobouse nos planos do proxecto a pendente da cuberta e pódese determinar que un dos problemas da entrada de agua ao interior ven motivado polo deseño da cuberta en proxecto. É dicir, unha cuestión técnica, contando cunhas pendentes na cuberta de só un 2%, así como canalóns interiores que dispoñen dun peto exterior para tapar a cuberta e os canalóns, polo que a pendente do canalón na distancia de 40 metros é case nula. Este é o problema básico polo que chove dende o primeiro momento no Salón Teatro, e o que nos din os técnicos é que, debido a escasa pendente, o que habería que facer técnicamente é cambiar a cuberta inteira. Por iso, dende o primeiro día, e recoñecido polos traballadores municipais ali, cando hai unha tormenta forte ou cando hai un temporal, pois hai este problema. Insisto que é unha cuestión de técnicos, non unha cuestión de políticos. En canto ao edificio multiusos do Lalín Arena, saben que houve varias incidencias. Este edificio corresponde inicialmente a unha concesión de construcción e explotación por parte dunha empresa privada, en Gaia, sendo os técnicos redactores do proxecto e directores da obra externos ao Concello, que son a empresa de arquitectura Naus. Este edificio foi rematado no ano 2010, sendo xestionado pola empresa Gaia ata o ano 2013, data na que se fai cargo o Concello de Lalín. No 19 de nove de 2013 foi asinado o cumprimento da resolución de contrato mutuo entre Gaia e o Concello de Lalín. Por parte do técnico informante, emitíronse informes sobre as deficiencias que existían e que debían ser reparadas para un correcto funcionamento do edificio. Para elo, o técnico emitiu varios informes, ademais do informe de data de maio de 2013, emitíronse outros en datas posteriores, ata o derradeiro sobre a devolución do aval de data de 13 de 4 de 2016, porque o aval foi solicitado por Gaia. Dende a data do informe de deficiencias de maio de 2013, redactado polo que suscribe, que é Antonio Bernárez, por parte da empresa Gaia a Lalín Arena foron efectuadas obras de reparación como a cuberta e terrazas exteriores, co excepto de eliminar as filtracións de agua cara ao interior do edificio. Faise constar que a data actual existe algunha filtración aínda que non foi reparada, sendo visibles filtracións na sala 2 do nivel -2, emitindo informe desfavorable sobre a devolución do aval solicitado pola entidade Gaia en data 13 de 4 de 2016, que aí está sometido a proceso judicial porque o Concello, en vista destas deficiencias, négase a
negase a facelo, non? A devolver este aval, non? Auditorio de Moimenta. Bueno, tiñamos dúbidas despois de ver a situación do auditorio de Vilatuxe de como estaba. Está correcto, pode haber unha pequena dúbida de nada máis 50 centímetros, non é representativa en absoluto sobre se está en núcleo ou non está en núcleo. Está en núcleo. Tamén informa o técnico municipal que, bueno, con esta pequena diferencia que non ten absolutamente ninguna importancia, estaría dentro do núcleo rural e, asimismo, a caldeira colocada recentemente estaría tamén dentro do solo de núcleo rural e correctamente. Isto que informa o arquitecto municipal. Por favor, que quede claramente ser 5 centímetros do auditorio de Moimenta. Que quede en acta. 50, millor ainda logo. 50. Por favor, reitero, na acta que quede expresamente repetido 2 veces ese detalliño. Isto de 50 centímetros poden falar co técnico porque non figura no un comentario oral do técnico, non está posto no informe porque considera que non ten ningún tipo de relevancia esta circunstancia. Vale. A quen lle vai votar vostede a culpa nesta volta? A Tomás Vilariño ou a Miguel Medela? Bueno, o auditorio de Moimenta, polo tanto, os técnicos da casa din que o auditorio de Moimenta e a caldeira están correctos, de acordo? Vale, en canto a Vilatuxe, eu creo que está máis que debatido, saben as circunstancias que se deron, hai tres situacións que ese auditorio non está regular ou ten algún tipo de irregularidade, e poñerei tamén a súa disposición todos os datos do expediente que precisen. Pode anunciar as irregularidades do auditorio de Vilatuxe neste momento, por favor? Déxeme comparecer, por favor. Gracias. Despois pode fazer as preguntas que queira. Polo tanto, eu creo que son coñecidas. O Partido Popular creo que ten un informe precisamente do técnico destes 3 puntos en concreto e non penso seguir insistindo na cuestión. Con respecto ao auditorio, prego silencio na zona de prensa, se son tan amables. Gracias. Con respecto ao auditorio municipal, ben, hai numerosas incidencias aínda a día de hoxe, que van ser subsanadas. Bueno, aí creo que estou falando da memoria, 60.000 euros que tan pronto este a liquidación imos executar en obras, e despois o resto que vou describir agora vai ser metido dentro do plan Concellos da Diputación. Non temos claro a día de hoxe, por diferentes cuestións, se o que restan son en cuantía económicas 188.000 euros ou 244, dependendo aí de diferentes cuestións. Vale. Unha das principais para poder decirlles é que o cristal que estaba nas fachadas ventiladas de chapa, cando houve temporal e perforaron estas chapas de abaixo, co cal vais intentar dentro da normativa urbanística, se así consideran os técnicos, poñer outro tipo de material porque o consideramos peligroso, porque o taller en esta ocasión, por exemplo, hubo risco, evidentemente, que perforou as propias chapas. Aquí decir que saben todas as circunstancias polo que non está executado aínda a día de hoxe, e que, insisto, unha vez que este a liquidación, procederás a contratación do que foi acordado en pleno, e o resto será sometido ou metido dentro do plan Concellos para que estea coa maior premura técnica posible. He dito eso, como viron, creo que me porto ben. Se teñen algún tipo de pregunta, con moito gusto intentarei respostarlles. Sí, por favor. Ben, eu quero comenzar dicindo de que nos diriximos por escrito ao secretario, basándonos no artigo 14 do Real Decreto 2568 do 86, polo que se aproba o regulamento, o ROF, de que os membros da corporación temos dereito a ter toda a documentación. Nos fomos en reiteradas ocasións a Secretaría preguntar que documentación había sobre este punto, porque entendíamos que para comparecer vostede tiría unha documentación, e se había informes como os que aquí utilizou, nos pedíamos ter copia deses informes, o sea, velos, ter copia tamén, pero velos, para poder, digamos, rebatilos. O secretario que me dixo, sí. Senón, nos estamos indefensos, porque ese punto viña Baleiro. Eu ainda fun onte a Secretaría, o que pasa que o secretario onte non estaba,
e preguntei ali por que o punto este estaba vacío de contido. Entón, claro, se vostede ten uns informes que eu non podo rebatir, realmente a nos está nos furtando documentación, porque algún informe dos que vostede pode facer uso, que ten todo o dereito do mundo, eu tamén teño que poder facer uso deses informes. E non o pude facer porque o secretario dixome que non había ningún informe. Está aí para... Perdón, eu falei varias veces con el, o que me di é que ou ben no pleno anterior ou ben nas comisións terían que ter pedido vostedes sobre que actuacións ia a falar, é o que me transmite o secretario. Punto 2, como lles transmitín onte mesmo, dixen que non iba a facer ningún tipo, como acaban de ver, de ardid político desto. O que me sorprende que vostede diga para poder defendernos. Eu non lles estou atacando. Quero decir, vale, isto que quede claro. Vamos a ver. Pero, hombre, en unha comparecencia tamén, enténdame que se eu relato unha serie de cousas, é como se eu lles pregunto que, oiga, díganme que preguntas me van a facer. Non me entenda mal, non me entenda mal, mire, que eu creo que me entende, pero non me quere entender. Ou dice que non me entende. Mire, que vostede faga unha comparecencia política nada cogetar. Pero se vostede fala dun informe do aparejador municipal para o local social de non sei onde, para o Lalín Arena, eu que xixo é ver eso, porque eses informes o normal é que eu os coñeza. É dicir, usted falou aquí dun informe do técnico Antonio Bernárdez. Eu que pedía ter ese informe, eu non pedía que me dixera vostede o que vai falar, vostede ten todo o dereito do mundo a falar coa idea gana, faltaría máis. Eu aí non me podo meter. Ahora, o informe que vostede utiliza do técnico municipal para decir non sei que do Lalín Arena, eu para poderlle preguntar a vostede, xa que vostede voluntariamente quixo comparecer, é polo que eu pido que ter esa documentación, na máis. E o secretario dixo que non había ninguna. Eu pedía os informes que vostede vai utilizar, non pedía que me dixera do que iba a falar vostede, que iso... O secretario sorprendeme que lle diga que non hai ninguna. Cando eu falo co secretario, chámame e dime, aquí o problema é que se tivo que, se estou dicindo unha cousa diferente a tal, que me rectifiquen. Que houve un erro por parte de vostedes, isto que me di, ou ben no pleno ou ben nas comisións que terían que ter solicitado sobre que actuación se iba a falar nesta comparecencia. Pero insisto, que non lle din máis voltas, porque simplemente quería relatar, estou dicindo que é unha cuestión técnica, non unha cuestión política, a situación dos edificios e o que debemos facer para... E insisto que, como lle dixe no pleno anterior, e creo que o cumplín escrupulosamente, non tiñan nada que defenderse porque simplemente estou describindo, non estou valorando, e digo que non é culpa de ningún político, senón que é unha cuestión de técnicos, evidentemente. Vale? A ver, aquí somos todos maiores de edad, nos entendemos, non? Ou nos deberemos entender. Vostede pide comparecer porque naquel momento que pide comparecer para explicar as deficiencias dos edificios resulta que está caendo unha tronada sobre o goberno por outros temas. E vostede, de alguma maneira, o que quere é facer un contraataque político. Lexítimo. Eso é a súa opinión. Perdón, lexítimo, eu non teño nada que oxetar. Ahora ben, eu que quero é que as reglas do xogo sean para todos igual. É dicir, a usted que traballo lle daba ter nese expediente o informe de Antonio Bernárdez sobre o Lalín Arena, sabe por qué? Porque eu eso, se for outra historia, non, pero eu pa mal ou pa ben coñezo eses detalles, é dicir, eu podo explicar o que pasou realmente, independientemente de que, claro, se se fan cousas, pasan cousas. Se non se fan, non pasa. O informe do Lalín Arena non o tive encima da mesa onte como sabes, estive en Ponferrada, xa non sei nin onde vou, en Ponferrada, e non o tive encima da mesa hasta as 12, cheguei ás 3, entre outras cousas. Pero eu como lle transmitín por vía secretario e vía colaboradores de vostede, non tiña máis mínima intención, como dixo no anterior pleno, de facer ningún tipo de guerra con isto. Simplemente como están os edificios e o que temos que facer para solventar estas deficiencias, nada máis. Vista a comparecencia que acaba de facer, teño que decir que efectivamente a descafeinou. Pero a intención non era esa cando pideu comparecer. E vostede ben o sabe. Vostede ben o sabe que era así. Que ocurre? Pepe, repasa as actas do pleno anterior que me comprometín a non facer guerra política con eso. Mira, calquer membro do goberno... Perdona, creo que me estou... Joder, calquer membro do goberno... Creo que me estou portando ben. Bueno, eu remato. É que se por riba que non fago nada... No. O único que quero é ter as mesmas ferramentas que a vostedes. É dicir, se xugamos unha partida... non xuguemos cas cartas marcadas, é o único que exixo, non exixo outra cousa. Vostede non ten por que saber que unha carta por detrás é unha outra. Temos que saber, temos que ter a mesma baraxa para xogar. E iso é o que é lexítimo, e é o que reivindicaba eu, e o secretario está aí para contradecirme se eu non fun ali, unha vez foi Antonio Rodríguez, eu fun onte, e dixen, oi, hai algunha documentación que eu poida... Diga, César.
Si uno quería intervenir en este tema, porque la verdad, uno es un protagonista. Cuando se presentó aquí esta solicitud de comparecencia de alcaldía, pues lógicamente tiene un texto determinado y hay unas comisiones informativas, hay un pleno donde cada grupo puede aprobar, puede enmendar o puede recitar. Aquí esta moción con este texto fue aprobada por unanimidad. Entonces, o sea, seguramente foi un erro por parte de todos non decir sobre que temas va a falar o señor alcalde ou sobre que temas non va a falar. Pero eu que exixía... O sea, onte, o informe do que fala o señor alcalde non está no expediente do pleno. Non está no expediente do pleno, ni siquiera vino a día de hoxe. Entón, o sea, claro, o sea, todo é unha especie de documentos nuevos e de sorpresas, pero o documento que está aquí, cando foi na comisión informativa e no pleno, tiña que haberse rebatido, enmendado, receitado ou que fora. Pero claro, o sea, non podemos vir agora aquí a decirnos que nos sorprende todo. Eso non ten absolutamente nada co que eu estou dicindo. Nos o día 23 de novembro metemos un escrito en rexistro que dice acceso e copia urxente e nunca despois de 24 horas anteriores ao pleno do mes de xaneiro, nunca despois, do informe de auditoría elaborado cas supostas eficiencias dos edificios municipais sobre as que comparecerá o alcalde a petición propia. Bueno, pero eso xa sabe que ese informe non estaba Pepe, que non os tiña ninguén ainda. E que hasta onte o señor alcalde non o tivo. Pero entonces alguén se contradice. Unha cosa, o informe de Antonio Bernárdez, ese informe, antes de marcharnos, está feito, porque ese informe traballei un mes, está feito de anterior. Eu onte ás 12, puxeron encima da mesa onte ás 12. Pincho, vou aclarar se pode ser algo que está dicindo aí José Antonio. Hai un informe de Antonio, hai varios... Hai un informe de Antonio? Escoita, sí, varios, hai varios anos, pero iba tamén polo estado actual, vale? Entonces, creo que o alcalde pediulle... A novedade que hai aí, a única novedade que hai no informe de Antonio Bernárdez é a de levar ante a justicia o tema pola residencia espina que ten. Sí, pero ao final, bueno, xa sabedes, bueno... Pero de cal falas, Pincho? O do aval. O das filtracións, o aval e todo eso. Pero o que o alcalde fixo foi pedir un novo, a ver como estaba eso, a ver se había alguna deficiencia máis ou tal. As deficiencias conocémolas todos. Son as filtracións que existen naquela zona, algunhas solucionáronse e outras non se dan solucionado, porque, bueno, pois é a estrutura como é, e aí hai unhas goteiras que xa sabemos que fixéronse probas de estanqueidade e todo eso, parecía que iban todas ben, esas probas que se fixera cando a outra empresa, pero aínda así, pois sigue pasando aí algo e non lle topa a solución. Eu que lle pediría que me deixe facer a intervención e fago unha pregunta, se está. Eu protesto enérxicamente porque creo que esa documentación tiñámola que ter, punto. Se vostedes creen que non a debíamos ter, ala vostedes. Eu creo que esa documentación debíamola ter nós. Ese informe de Antonio Bernárdez ou de quen sexa, témola que ter nós. Para poder ter as mismas xogar cas cartas sin marcar. Porque o secretario noso que lle pedimos esa vía documentación, pedimos yo por escrito, precisamente porque nos temíamos eso. A petición menos, señor alcalde. Sí, claro. Pero eu fui unha secretaría, vamos a ver, pero perdóneme, pero eu fui unha secretaría porque é onde está depositado os asuntos do orden do día do pleno. E eu preguntei se neste punto había algo, e díxoseme que non. Non hai nadie máis. Pero se eu non estou culpando a vostede, vostede díxome a verdade, díxome que non había nada, vale? Ahora aquí no comparecencia apareceu algo. Bueno, pois xa está. Eu a vostede non lle reprocho nada. Vostede díxome textualmente que non había nada. Eu insisto que como suscribe o secretario, pregunteille e díxome que o erro fora non solicitar isto no pleno ou nas comisións. Mire, sexa como for, os gobernos do PP durante a democracia fixeron moitas cousas. É dicir, fixeron prácticamente todo o que hai feito na lei. Por lo tanto, é normal que algunhas cousas tiñan deficiencias. Porque non hai un solo edificio que se construya, non hai un solo edificio. Pero ao mellor vostedes pensan que as súas obras tampouco teñen deficiencias. Sí que as teñen. E iso é culpa súa. Que anden as bolas da calle ali diante da Loriga, que anden as bolas ali por aí abaixo, é culpa súa. Non, pero esas son problemas que teñen na execución. Ou que unha... Que parte de que é unha cuestión técnica non entendeu e non política. Non, pero quero lle dicir de que as obras, pero vostede pideu comparecer. Mire, a ver, un dos problemas que ten este goberno é que vai cambiando sobre a marcha e non se dá conta. Vostede pideu comparecer ca idea de restregarlos polas narices co que habíamos feito nós os edificios que eran unha chapuza. Esa é a idea que pideu a comparecencia. Que ocorre? Ahora douse conta de que tamén ten
partes da súa casa sin barrer. E que Entonces, teño? suavizou a intervención. Perfecto. Unha bola de Matemático Rodríguez. No, digo que ten, a ver, que non hai unha obra que se faga, mire, calquera, usted dígame calquera obra das que fixo e eu busco lle pegas, non teño ningún problema. Que sí. Porque todas as teñen. Entón, cal é o razón desto? A razón é que nós fixemos un montón de cousas, e mire, por exemplo, esta casa que non a mencionou non saleu tan mal, pero teña deficiencias, como non vai ter? Ten Acabamos problemas de facer. Esta casa ten problema de mantenimiento, xa o sabe. Bueno, pero ten poucas, pero ten deficiencias, Bueno, porque non é chégalle ben. unha sola obra que non teña deficiencias. O Lalín Arena, nós anduvemos encima desas deficiencias, obligamos a empresa Gaia a refacelas, fixo unha vez, fixo dúas, fixo tres, quedan algunhas pequenas, pero a realidade é que o Lalín Arena, que as deficiencias que teña, a día de hoxe ten un montón de usuarios que se non houbera o Lalín Arena veremos onde se metían, e hoxe hai un pabellón hasta que xente como os tonechos o piden para intervir porque lles parece ben, para facer o seu cierre de campaña, pois agarran, o seu cierre de campaña me refiro dos tonechos, piden unha Lalín Arena, pero sabe por que o piden? Porque é un recinto adecuado para os intereses deles, e a min pareceme moi ben que pidan algo de Lalín. Hai máis circunstancias. O que te vostede queira, pero o que é certo, A mellor algúns temos algo que ver en eso. eu que lle garantizo a vostede, é que se esa construción non estuvera feita, non lle pedirían os tonechos para actuar aí. Asegúrolle que nos pabellóns vellos non lle pedían os tonechos para actuar aí. Iso seguro-llo. E usted sabe que é así. Por lo tanto, claro, é moi fácil entregar o que temos presumindo de que como que é cousa nosa. Ben, eu non lle digo, tocounos facer a nós, de acordo, pero non queiran poñerlle chatas á obra mentras o que teñen que facer é facer o mantenimento. Mire, menciona vostede, como pode mencionar o Auditorio Municipal Tuno Valdés? Leva 26 anos feito, e ve unha andolada de aire e levou o tellado. É normal, ou vostedes queren que se fai unha obra e que non hai que lle tocar na vida. Ten 26 anos, é normal que teña algunha eiva, é normal perfectamente. Primeiro que o tellado levoulle un temporal, pero ainda que non fora que lle levara o temporal, é normal que de vez en cando haxa filtracións ou haxa calquer cousa nun sitio como o Lalín que chove moito, pois o normal é que haxa filtracións de auga. A parte que os arquitectos cando fan as obras, e iso non é culpa de ningún político, porque te encargas de un proxecto para que o fagan ben. Entón, se despois meta auga, que lle vamos facer? Haberá que intentar arreglalo, pero todo ten unha justificación. Eu voulle mencionar así, por encima do que vostede dixo, porque outras cousas, eu pensei que iba a tocar o campo de fútbol, pensei que iba a tocar os pabellóns vellos. Onte sabían sobre que iba a falar. Os pabellóns vellos. Onte souperon sobre que iba a falar. Eu non, comigo ninguén falou, Perdón, eu creo que Antonio Rodríguez sí que o sabía, porque transmitiu o secretario sobre exactamente que infraestructuras iba a falar. Non o sei, a mí non me dixeron. Antonio, é certo ou non, Antonio? Eu creo que sí, non? Non, si ou non, sí que lle dixo sobre que iba a falar, non? En todo caso, eu creo que o señor secretario creo que tiña que nos haber dito que non tiñan que estar os informes. Bueno, que Pepe, que sí que sabía Antonio perfectamente sobre que No, eu sei a conversa, que mantuvo por WhatsApp o señor Vila. Tamén, claro. E di que a quen tiña que pedir as explicacións era a persona que lle fixera as preguntas. Sí. En todo caso, a última hora fomos á Secretaría e ali eu considero que os informes técnicos deberían formar parte do expediente. O señor secretario díxenos que non había tales informes. Eu pediría Vexo que me estades buscando. Como vos vexades, eu non teño ganas ningunhas de guerra. Ben, Antonio, como vos vexades. Este tema estou levando eu, se o queres levarte, levo ti. Quero levar ti, Antonio? Non. Pois entón deixamo levar a min. Preguntou-me o señor Cuña. Vale, pois non ti faime caso a min que eres do meu grupo. A Cuña que lle fagan casos del. Ben, local social de Filgueira. Mire, ali vas a facer a cuarta fase do polígono, que vostedes ainda non moveron ficha para facer nada a cuarta fase, que agora ao mellor había que ir la movendo. No convenio había que ir la movendo. Porque Xestur ten os terreos expropiados unha parte, outros ten os conveniados, e hai un montón de terreo que é da administración e que había que irlo movendo. Sabe que irlo movendo? Ir collendo vez. Sabe que significa iso? Para que cando veña a necesidade, se vostede empeza a traballar cando ven a necesidade, mire, eu acórdome cando pactáramos con Lores no ano 2006 e faláramos da autovía Pontevedra, polo menos aparece pintada nun mapa. Aparece pintada. E daquelas, dixeran vostedes, Nico, non sei se se acorda, dixeran vostedes que aquilo que era unha utopía. De momento está plantada nos planos do Ministerio. Unha autovía Pontevedra, Cerdedo, Forcarei, Lalín, Lugo. Ben,
polo menos está pintada nun mapa. Que iso falta moito para facela? Sí, pero se non estuvera pintada, se non foran aquela semente que plantamos no ano 2006, pois non estaría nin pintada. Que despois foi o plan MOVE, non estaría nin pintada. Polo menos cando se acaben a de Lugo, perdón, cando se acabe Lugo Ourense e cando se acabe Lugo Santiago, tocará a vez a nosa. Que ten que esperar que acaben e co mellor pasan 10 ou 20 anos, pois pasaron. Entón, mire, as cousas hai que sementalas. Así que, mire, local social de Filgueira, ali vas a facer a cuarta fase, e iso foi conveniado de mutuo acordo con esa familia. E cando queira sentámonos con ela, que non creo que esa familia, ainda que é unha familia socialista, non creo que me neguen a palabra, porque eu pactei co señor Perdonsión, temos isto, podémoslo facer. Dúas cousas, isto, a comparecencia é miña, non é súa, punto 1. Punto 2, vostede teria que facer preguntas. Punto, eu vou ser flexible, non teño ningún tipo de problema. Terceiro, pediríalle que non califique a familias de Lalín de que se son socialistas ou son tal. A ver, pero no caso... No, digo que non pasa nada. Precisamente que ti fagas... Perdón, sei que non o fixo con mala fe, pero vale, quero dicir porque estou en pleno e escoítase. Vamos a ver. Sei que non o fixo con mala fe. Vamos a ver. E punto cuarto. Se alguén unha etiqueta familias... Deixeme, por favor. E punto cuarto, decirlle, que acabo de decir, que hai un convenio firmado con esa familia, que agora nos reclama que se lle pague, pero que non estou dicindo que se fixera nada malo, É dicir, vale, de acordo. É lógico. O que pasa é que eu non o coñecía. O convenio do ano 2010, estamos no 2018. Eu non sabía, cando me veñen ao despacho e me din é que nos tedes que pagar o Concello Terreo que foi cedido, eu non sabía de que me falaban, sencillamente. Nada máis. Non é así. Pero se vostede quere que sea así, eu que lle pido é que ese interveño, que me deixe a intervención e remato pronto. Se me están interrompindo constantemente, e lle pregunta a Antonio Rodríguez, e lle pregunta a Xan e a Pericán, pois resulta que... Pero que vostede en teoría só podía facer preguntas. Eu preguntas. quero intervir, sí, pero eu protesto porque non había documentación. Adiante, veña. Porque se non collelle cada un deses informes que ten vostede, debullollos. Veña, adiante. E non nos poden debullar porque non nos enseñou. Eso é o que quero protestar. Local social de Filgueira, non hai ninguna anomalía, fíxose todo conforme a regla, e se dixen familia socialista é porque era José Luis Perdonsión que estaba aquí, non é unha familia calquera. Era José Luis Perdonsión que estaba aquí de oposición conmigo, punto. Por lo tanto, por eso digo unha familia socialista, punto. Era Paco Donsión, sí. Pero Paco era concejal. Diceches José Luis. Sí, bueno, eu falei cos dous, vale. O que está con eles é Paco Donsión. Eu falei con eles, cos dous. Local social de Figueira, ningún problema. Que ocurre? Aí cando se faga a cuarta fase, era que a idea, foi que se tratou con eles, cando se faga a cuarta fase, que quedaría, mentres tanto que adelantaban os terreos. Eu falei con eles con toda a legalidade, pero non lle dixen cando se iba a fazer a cuarta fase, dixen faise fazer cando se faixa. Pero non lle dixen o contrario. Vale, de acordo. Pois dígalle que se tranquilicen, que o normal é que se faga a cuarta fase, que van cobrar e que van salir bastante beneficiados, vale? Como todos os que hai ali, porque sabe que se paga moi ben, non por decir ben, moi ben. Salón Teatro, o informe técnico, mire, o Salón Teatro tuvo moitos problemas. Primeiro, porque o proxecto podía ser francamente mellorable. E segundo, porque a empresa que estaba facendo fundeu naquele momento, que é Proinsa, e deixou todo colgado, e despois ainda tuvemos que ir ao xulgado que querían 100 e pico mil euros máis que yo houve que pagar no xulgado. E por alguna cousa máis. Sí, pero mire, pero non por onde vostede pensa. Si non, pero se quere, investigamos. Nada. Non hai ningún problema, Non hai ningún problema, porque nós opuxémonos a ese pago. Que ocorre? Que cando unha empresa funde, as obras que che pilla polo medio, bueno, entre outras cousas, esta casa, que era UTE de parte desta casa, menos mal que FCC asumeu o 100% da UTE, se non teñamos un problema maior. Con respecto a Arena, sí, varias incidencias, pero Arena é unha gran construción. Que mete algunha filtración? Sí, pero nos dicíamos que se iba a autofinanciar, e vostedes tomaban a chirigota. Oxe reconoceño vostedes, polo tanto tan mal non iría. Cando hai que facer un evento como o que van que facer cos tonechos, gracias a ter unha instalación como esa, senón xa non a pedían. Os tonechos non tuveramos instalación xa non a pedían. Polo tanto, é unha instalación da que caseivas que teña hai que estar tremendamente orgullosos dela, e vendela. Porque moita xente que vende fora ver o Lalín Arena, a min constame, e comentaban o Pincho, cando era o concelleiro delegado, que quedaban abaraiados que Lalín tivera unha infraestructura dese nivel. Por lo tanto, que mete algo de agua en algún sitio e que se intentou arreglar e que non se arreglou, pois que se volva a arreglar. Hai un problema de impermeabilización na plataforma aquela que hai ali por diante. Punto, fixo unha empresa de Lalín, ese arreglo, pactouse con eles, fíxose a prova de estanquidade, cumplía, e logo despois parece ser que volve meter algo de humedad nunha parte. Habrá que arreglala. Pero iso non quere dicir, iso é como se usted fai unha obra e
e de repente faz unha urbanización ou unha calle preciosa e unha farola, pois resulta que ten un problema. Home, o que non podo dicir é que esa infraestructura é unha basura. Esa infraestructura é boa e ten unha farola que está mal, punto. Perdón, eu dixen semellante cousa. No, pero, a ver, dous a entender sempre como cola Liña Arena fora unha gran chapuza e é algo que deberían ser máis consecuentes, e agora que o ven vostedes en primeira persoa a ver que é unha instalación de primeira orden e que é sana envexa para moitos concellos. Perdón, por lo tanto, que teñen aí un problema, claro que ten un problema, porque sempre tuvo un problema de filtracións, pero antes chovía no tellado, o tellado arreglouse, o tellado ahora non mete auga ninguna, Nico, mete agora auga ao tellado. O tellado principal, que metía auga, que chovía moito, fixoxe un arreglo, o tellado de arriba, o principal que está encima dos dous pabellóns, non mete auga ninguna. Hai algo de condensación cando, a mellor. Falar, se non me deixas, me preguntas, me inquires e non me deixas. O tellado a día de hoxe é certo que non mete auga, hai xente, bueno, hai algunhas persoas que din que eso non vai aguantar moito tempo, non teño ningún dato para que non. Ás veces mete auga por condensación é porque hai unhas cousas antiincendios que se abren solas e que de vez en cando ao abrirse, pois que hai auga por aí, pero non é un déficit da cuberta, é un problema, digamos, desas comportas que se abren. Vostede que lle gusta o mundillo do deporte, mundillo, supoño que andaría por aí moitos sitios, e verá que hasta instalacións multimillonarias comparadas con esta, como o SAR, teñen eses problemas, sí ou non? Sí, pero pois teñeno todas as instalacións deportivas. Ahora que me inquire a min é que, bueno, é que fixo moitísimas alusións que non quixen contestar, non, de familia socialista e tal, pero bueno, que me inquire a min sobre a arena. Lembre que moitas das críticas sobre a arena non foron sobre a arena en sí, era sobre o coste, oportunidade que tiña facer a obra, co xeito que se fixo. Oxe, se non se fixera con financiación desa maneira, estaría sin facer. No, a financiación foi ao Concello que ainda estamos pagando, ainda pagamos este ano, adiantamos. Perdone, pero que se non se fixera así non se faría nunca, porque daquela non se podía facer. É dicir, este ano... aquela con fondos propios non se podía facer porque non tiñamos autorización de intervención. Pepe, espera, pero déxame agora aclarar a mí, porque me inquire, eu terei dereito, cando sou inquirido, a contestar, non? Se nos vai de madre a parecer. Cando foi o Larín Arena, vostede sabe que houve outras opcións que planteaban que a zona deportiva, é dicir, facer un pabellón grande en boas condicións, na zona que sempre se dedicou a deporte, que é a zona que está, pois, onde están os outros pabellóns, pistas de tenis, que temos terreos ali a disposición, e planteouse esa oportunidade. Vostede dixo, non, vou por aquí, con financiación, colaboración público-privada, que é como se chama ese tipo de financiamento, e puxo aí. Foi unha decisión súa, evidentemente, eu, daquelas, escoite, daquelas, pois non sei, eu non estou totalmente de acordo. Pero o que quero dicir, o que lle quero significar é que ese coste de oportunidade existeu. E logo, perdón, me quires, e logo hai un coste de oportunidade, e a día de hoxe, a débeda que ten este Concello ven derivado do Larín Arena, e este ano adiantamos o pago no mes de agosto de 1,4 millóns de euros, e dos 5 e pico millóns de euros que vostedes deixaron de débeda, que non me vou meter aí en esas cuestións, pero dos 5 e pico, prácticamente 80% é derivado do Larín Arena. Vale, entonces, ao final houve que pedir un crédito, vale, para facelo, é así. E vostedes pagaron a concesionario o máximo que pedira despois de estar quitar infraestructuras, porque houve un modificado que quitou a pista de SEO, e ademais de quitar a pista de SEO costou 300.000 euros máis, hai cousas que a veces non se entenden moi ben. A crítica moitas veces ven por aí. A instalación é boa, a día de hoxe claro que é boa. Miren, vostedes non entendo como non son capaces, sempre de ver a palla no ollo alleo e non ven a viga no seu. Miren, naquel momento, o que vostede decía, valorámoslo nós. Pero se deixamos a Lalín sin ningún pabellón, porque había que tirar os dous que había, se deixamos a Lalín sin ningún... Perdón. Se deixamos a Lalín... Non, valorouse ali. Era no mesmo sitio do pabellón vello, collendo os dous a mala cancha. A ver, non é así. Ocupaba o pabellón vello, os dous pabellóns vellos, mala pista de tenis, de acordo? Entón, se naquele momento facemos esa opción, que a valoramos, e deixamos a Lalín Ana en medio sin instalación deportiva, vos mesmos nos comedes. Por lo tanto, por eso viñamos para esta opción. Porque senón, vos nos comeríades. Por eso non o fixemos. Pero, bueno, ao marxen deso, o Lalín Arena, o local social de Filgueira, por certo, que é un dos mellores locales sociales que hai construídos.
sin duda. Para Do noso rural, Para gustos. bueno, eu non falo da estética, eu falo de construídos. É o mesmo, para gustos. Construídos. O local social de Filgueira, o salón teatro, o auditorio principal Tuno Valdés, que, por certo, ten 26 anos, que o sepan vostedes, ou 27, ahora xa debe ter 27, o Arena, que as incidencias que se falou, Vilatuxe. Vilatuxe, vostedes deronnos caña, verán cando nos den a documentación o día 9, que a min pareceme francamente mal que se nos furta a documentación hasta o día 9, que se nos tarda un mes en dar unha documentación que é ir ao archivo e buscar o proxecto que fixo o Concello e a memoria, que se nos tarde un mes é que non se nos quere deixar contestar. Pero é igual, nós xogamos, aceptamos ese xogo, eu demostrarei a vostedes que sin infringir ningún tipo de lei, se podía haber instalada a caldeira. E non se preocupe, que se é necesario pedimos un informe técnico, que o pediremos, para que o fagan, para que o que nos propoñemos se diga se sí ou non. A caldeira podíase instalar. Sabe vostede que a edificabilidade dun edificio, non computa edificabilidade se non levanta máis dun metro. Unha caldeira que eu saiba, non entremos, eso entraremos a partir do día 9. No, é que ides ter unha sorpresiña con Non imos ter ninguna sorpresiña, non se preocupe. Xa che digo que sí. Non, aseguro cheu que non, aseguro cheu, idela ter vos. Idela ter vos, porque vais vos aínda a enrevesar máis o tema. E vos ides ter outra. Sí, pero vos ides ter máis dunha. Vale. Ides ter máis dunha. Eu demostraremos que sí se podía haber posto a caldeira. E sobre todo que, obviamente, non pensedes que a caldeira de Vilatuxe é o do auditorio con ese galimatías que montastes que vai quedar sin agua de borraxas. Non se preocupe que vamos a aclarar todo. Como se fixo, por que se fixo, onde se fixo, cal era o solar primigenio, etcétera, por que se comprou ese, etcétera. Non se preocupen que si van ter documentación. Eu que lle pido é que, tendo técnicos como teñen na casa, que se documenten un pouco máis, si queren, e se non ala vostedes. O técnico non é un solo, e sobre todo, cando non estaba aquí, nin viveu nada do tema, nin fixo memoria ninguna deso, polo menos que lera a memoria, a memoria da construción no seu día. Estáse dirixindo ao técnico, entendo, non? Si, non, estoume dirixindo a vostedes, non ao técnico, que non me parece de recibo que vostedes monten un tinglado na prensa e que nos den a documentación para nos decir o que nos opinamos un mes despois. Nos hasta o día 9 non temos a documentación do Vilatuxe. A partir do día 9, dennos 2 días e xa lle explicaremos. Mire, podíase facer, por exemplo, dándolles... Non se preocupe. No, pero digo, dándolles 2 meses e medio para ver esa documentación e con un funcionario presente. Podíamos facer, sona ese método, verdad? Sí. Pero, por favor, Digo, si lle sona ese método ou non. Un míntima documentación mañá e poñame 20... Poñame os técnicos todos do Concello. Poñame... Total xa os ten todos os carallados. Poña o que queira vostede. Poña vostede un técnico non. Que non ten ningún interés. 5 técnicos. Pero deme a documentación mañá, que a ten. Digo si lle sona o método de dar 2,5 meses despois e con un funcionario presente. Non me sona. Sabe por qué? Porque non se preocupe que vostedes están facendo o mesmo, porque algunha documentación que vostedes pedían no seu día era documentación que para buscala había que ir ao libro. Pero non se preocupen, eu se quere fagolle un método como o que facía o señor Cristóbal Fernández para que ustedes me den a documentación en 2 meses ou en 3. E sabe cal é? Algo tan sencillo como pedirlle o histórico de un tema que é do ano catapún, e xa incluso anterior á democracia. Entón, claro, esa documentación, eu acordome cando anduvemos buscando documentación do campo da Feira Vello, que o fixo Licho. Do campo da Feira Novo, perdón, onde está o Lalín Arena, que o fixo Licho. E claro, como vamos buscar esa documentación se non sabemos nin onde está? Se non había nin democracia neste Concello. E resulta que pídenos a documentación, claro que non a damos dado antes de 2 meses e medio. Pero sabe o que lle digo? Que vostedes tiñan esa documentación, podían la dar en 24 horas, e dannos un mes. Pero ala vostedes, se vostedes está ben para vostedes. Remato. Eu o que lles pido é que se poñan a traballar e que sepan que os edificios feitos ou construccións de calquera tipo hai que mantelas. E teñen un mantenimento, unhas antes da conta, outras despois da conta. E non se preocupe, xa verá como vostede, máis ou menos en 2 anos, con que deixe pasar o tráfico por diante de Loriga como está deixando, vai embailar todas esas. Sabe por qué? Porque antes de vostedes fixémolo nós, na Plaza da Iglesia. E na Plaza da Iglesia pasaba o tráfico. E cada ano arreglamos 20 ou 30 baldosas que bailaban todas, hasta que se lle quitou o tráfico. Entón, nesa plaza, unha vez que vostedes lle botan o suelo de pedra,
se non restrinxen o tráfico, vanlle bailar, cando pasen 2 anos, van bailar as plaquetas todas. Non me estará pedindo que o peche. Non, eu non lle estou pedindo nada. Eu estou dicindo que as obras teñen todas mantemento, unhas antes e outras despois. Por lo tanto, eu que lle digo é que se poñan a traballar e que arranxen as cousas que herdaron, que gracias por telas feitas, que teñen casi todo feito. Falta cousa por facer, home, claro, pero teñen unha boa instalación deportiva que ten unha pequena humedade, sí, home, sí, que me dera a min a Vilatida no meu tempo con humedades, pero nin así, houve que facela. Esta casa, que tuvo o seu problema, polo tanto, eu sabe que deduzco de... Eu termino, xa termino, pero termino se me deixa falar, e por remate vostede. Hombre, creo que máis flexible, cando tiña que facer preguntas, estou sendo totalmente flexible. No, pero é que esta comparecencia, como é eu que lle digo é que, mire, unha cousa que non quixen decir antes, é que vostedes foron a facer fotos ali, ao Salón Teatro, de que era un desastre, que non estaba... Si, foi vostede ao Salón Teatro. Porque cando choveu a última tronada que houve potente, houve filtración, se saliron ali en prensa dicindo que, bueno, que se caía todo, que tal e que cual. E eu que lle digo é que, estando ali coa prensa, que aparte os propios traballadores públicos o recoñeceron, que dende o primeiro minuto ali se filtraba sempre. Vosotros intentaron facer política con eso. Bueno, a mellor, eu se estou na posición intento facer o mesmo, non lle digo que non. Espere, remato. É que despois, cando ves o proxecto, di que dende o primeiro momento houve filtracións porque estivo feito por un técnico, non por vostede, por un técnico mal, porque non había pendente, que dun 2%, e o que lle acabo de decir do tema de silicona que tiña que ir todo seguido e non por fraccións como acaban de decir. Entón, claro, vostedes van ao Salón Teatro e ali dicen, no, isto tal, non sei que, cando evidentemente pasou dende sempre. E eu teño que defenderme. É bastante tranquilo estou con este tema. E ora, digolle, tamén lle digo que se eu estou na oposición, seguramente eu tiña feito o mesmo. Entendo o xogo político. Eso de as medias verdades ou as verdades a medias, eso que agora está tan de moda que se chama posverdad, que é unha carallada. Esa posverdad, que é unha carallada. Pero que se puxo de moda en España, non sei por qué. Esa posverdad, que máis ou menos ven a ser verdades a medias ou medias verdades, en definitiva. Foi en Cataluña máis que... Eso, lóxicamente, a vostedes non lle vou dar clase, porque vostedes son expertos en posverdades. Mais que a nós, desde logo, nós non sei cantas posverdades utilizaremos, pero desde logo se facemos o porcentaxe bastante menos. Bueno, remato dicindo que, mire, dedíquense a traballar e a manter o que hai o mellor posible. É claro que algunhas cousas teñen máis deficiencias e outras menos. Incluso, mire, eu asegurolle que todos os edificios que nós fixemos, todos, sin excepción, como cando vostede fai unha casa, ten algún problema. Non mencionou nin o Pazo Leñares, quedou ben construído, pero si ten un problema de humedades tamén que houve que arreglalo. Se quer explico eu, que pasa, agora mellor ainda non o viron, pero levo o seu ali e digo onde mete humedades. Hai unha zona onde intentamos arranxala por 2 veces e ainda mete algo de humedades. En definitiva, dedíquense ao que teñen que facer e non a poñerlle pegas ao que hai feito, que si terá algunhas pegas, pero forma parte do xogo. É normal, toca a vostedes gobernar agora, arrégleno. Moi ben. O Cero non ha escrito... É curioso, cando se ve as intervencións, como este alcalde tuvo que empezar bravucón, forte, pedindo a comparecencia, e agora parece que pide disculpas por estar en Ponferrada. Pide disculpas porque non tuvo tempo para preparar o pleno, cando aquí se critica de que son outros os que non preparan o pleno, e ven aquí con 4 chorradas e pensa que nos quedamos contentos. Eu parei os pés ao señor alcalde porque ten que empezar a admitir certas irregularidades. Costa moito neste pleno, e costalle moito ao PP, decir ilegalidades. Pero a mí non me costa nada. E, polo tanto, neste pleno xa quedou constancia de que sí que hai, probablemente, máis que probablemente, unha ilegalidade no auditorio de Moimenta. Quen empezou este debate forte foi o concelleiro non adscrito. Desde o principio fixo unha serie de demandas ás quais non se dou contestación. Por que tapas ao PP, Rafa Cuíña? Por que tapas neste momento e non enuncias todas e cada unha das irregularidades que hubo en edificios municipais feitos polo PP? Tes un morro que to pisas. Mismo Pepe Cuíña, Pepe Crespo, fai na súa intervención mención seguido de deficiencias. É normal, non vai decir contra si ilegalidades, vexo moi normal.
Pedín neste en prensa, e podería ser o bo momento, isto non lle vou pedir ao PP, non lle vou tensar esas cordas, pero pedín que fixera un técnico, o mesmo técnico que fixo o informe para intentar censurar as actuacións do PP, ese mesmo técnico que faga un informe sobre o auditorio de Moimenta. Vou facer a pregunta. Señor alcalde, o técnico que fixo o informe do auditorio de Moimenta é o mesmo que o que fixo o informe do auditorio de Vilatuxe? Pódeme responder? Firmado non, pero fixeron entre os dous, pero firmado está por outro, sí. Por outro, vale. Que técnico, pódeme decir que técnico, nomes e apelidos, fixo, colaborou nos dous informes e firmou? Non, o que firmou foi Antonio Bernárdez. O que firmou foi? Antonio Bernárdez. Nos dous informes. No outro foi Martín. No Martín. de Vilatuxe, Martín, e no de Moimenta, Antonio Bernárdez. Vale, sería posible, señor alcalde, que Martín, como se apelida Martín? Non me acordaba. Bueno, é o arquitecto, non? Sería posible que o alcalde lle pedira ao técnico Martín, como sea, que debe ser o arquitecto, non, é o arquitecto, que faga un informe tamén do auditorio de Moimenta. Podemos ter esa posibilidade? Que xa está feito por un técnico da casa, considero que... No, pero o mesmo... A súa pregunta digolle que non, porque considero que non procede. Xa está non procede? Por un técnico da Pepe, casa... podemos facer esa petición, poderma secundar esta semana e facer esa petición de informe, a ver se ese técnico... Pero cal é o obxectivo? Porque, O obxectivo é que co mesmo técnico informe das irregularidades ou ilegalidades que poida haber tamén en Moimenta. A ver, eu quero aclarar, porque ao mellor vostede non o sabe, A ver, quere que eu a vou falar diferencia de entre características. ilegalidade e irregularidade. É dicir, Claro. cando se fai unha casa, aquí, se empeza a chover aquí, pois hai unha anomalía na edificación deste centro, pero non é unha ilegalidade. A vostedes acusáronos de ilegalidades en Vilatuxe. Bueno, pero eso é forma da parte... Vostede vai levar a este señor... Vostede vai... posverdade ao alcalde. Vostede vai levar a este alcalde a xuicio por esa acusación Pepe, vertida sabes- sobre vostedes no auditorio de Vilatuxe. Vai facer Eu ese nunca traballo? levei a ninguén a xuicio ni no penso levar. Pepe, salvo unha cousa que non che regular. admito, unha cousa que non che admito, Eu dixen sempre irregularidades, nunca dixen ilegalidades, nunca. Pero é que- Nunca, e nunca acabas de decir, estas son Eu das estou, a ver, Vale, no, pero non... aquí poñémonos todos estupendos. No, Que pero quede- estou que quede en dicindo- acta o que está mira, dicindo. unha cousa, déxame falar. Non te quentes, home, non te quentes, que quede claro que... Déixame falar que eu presido o pleno. É dicir, a min o que diga a Cruz dame exactamente igual, pero ti non, é dicir, e ti sabes que eu non dixen en ningún momento ilegalidades, irregularidades, vale. Acabas de decir que esos son aquí das... botan os collos a escopeta. Perdón. Estou falando con Juan José. Pero acabas de dicíndolle decir... que hai Perdón, diferencia acabas... entre ilegalidade... Déixeme decir que acabas de decir que esas son das posverdades do alcalde e eu non dixen nunca ilegalidades, Pero- Vale, de acordo? Vale. Eu creo que ou non me entendeu ou non me quere entender. É igual. Un edificio Eu non- ilegal de Vilatuxe. Pero para que me vou Non meter se eu? dixo eso. Pero si estades vos liados. Non dixe. Retiro esta intervención. Vale. Ten máis preguntas, por favor? Sí, Adiante. teño que continuar, claro que teño que continuar. Adiante. Polo tanto, aquí hai unha sorpresa e hai unha desinformación absoluta por parte do PP, síntese desinformado, e quero que conste en acta tamén. Afirma o alcalde que non existen máis, veña, irregularidades, vámonos a ablandar, irregularidades ou máis que posibles ilegalidades no auditorio de Moimenta. Afirma eso, señor alcalde? Cos informes que teño encima da mesa, non. Vale, moi ben, que quede en acta esa resposta. Cos informes que teño encima da mesa, non. Que quede esa resposta. Estou sentindo que os técnicos empezan a ler un pouco a prensa. Miren, claro que estamos de acordo que ao facer unha obra é moi difícil que o presuposto ás veces acade as expectativas. Pero eu creo que a desinformación a que nos somete este alcalde nunha temática na que tería que ser un auténtico experto na construción. Hai xente que construeu moito en máis que dubidosas situacións. Este alcalde creo que desta temática tiña que saber moito.
Rematou? Digo, ten máis preguntas ou non? Vale. Cóstame pillar o seu xeito de funcionar, vamos. Seguinte, entón, creo que damos por concluída esta comparecencia. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte. Punto número 5. Comparecencia do señor alcalde a petición do Partido Popular aprobada no pleno celebrado o día 29 de diciembre de 2017 polo derrubamento da ponte de Busteros e o expediente que se tramitou para a contratación da dita obra. Moi ben. Paso a ler o informe de contratación administrativa firmado pola funcionaria Fátima Cortizo Seijas. Con data 22 de xuño de 2017, recibixe no rexistro de entrada do Concello de Lalín notificación da concesión de subvención do Fondo de Compensación Ambiental para o ano 2017. Prego os móviles apagados, por favor. Para a realización do proxecto denominado Rede de Senderos do Candán e melloras en Bustelos, Vilatuxe e Zobra, fase 1, por importe de 112.231,61 euros. Con data de 3 de xullo do 17, asinouse o prego de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas particulares que rexerá a contratación mediante procedimento aberto, trámite urxente das obras denominadas Rede de Senderos do Candán e melloras en Bustelos, Vilatuxe e Zobra, fase 1. Unha vez incorporada ao expediente a documentación e informes xurídicos e económicos preceptivos, a Xunta de Goberno Local, na sesión celebrada o 31 de xullo do 17, acordou iniciar o expediente de contratación en riba referenciado, aprobou os pregos e o proxecto técnico e autorizou o gasto. O expediente tramitouse por procedimento aberto, con varios criterios de valoración e trámite de urxencia. De acordo co disposto no artículo 112, reducíndose os prazos a metade segundo o disposto no apartado B de dito artigo. Despois entran en cuestións eminentemente burocráticas que vou saltar, teñen un informe a súa disposición. A vista das ofertas presentadas, un total de 13, emitiuse informe polo arquitecto técnico municipal con data 1 de setembro do 2017, no cal concluía que as ofertas presentadas por Arines, Obras e Proxectos SL e por Construcciones e Proxectos a Villeira constituían unha oferta anormal ou desproporcionada de acordo co previsto no PECAT, sendo procedente a aclaración das mesmas. Con data 1 de setembro de 2017, requeriuse pola mesa de contratación a aclaración da oferta, rematando o prazo para presentar a documentación o día 6 de 9 de 17. A empresa Arines Obras e Proxectos presentou a viabilidade da súa proposta registrada no Concello en data 8 de 9 de 17, xa que logo de plazo, mentres que Construccións e Proxectos a Villeira SL presentou a viabilidade da súa proposta en data 6 do 9 do 17, é dicir, 2 días antes, na oficina de correos dentro do prazo previsto. Sobre a xustificación das ofertas, emitiuse informe por parte do arquitecto técnico municipal con data de 15 de setembro de 17, no cal se rexeitan as xustificacións efectuadas polas empresas requeridas. Con data de 18 de setembro de 17, a mesa de contratación acordou asumir o informe redactado polo enxeñeiro técnico municipal con data de 15 de setembro de 17 e remitirlle o expediente ao órgano de contratación para requerimento de documentación propoñendo como oferta económicamente máis vantaxosa a presentada pola empresa Sergonsa Servicios. Mediante a resolución da alcaldía do 18 de setembro de 17 acordouse recurrir licitador que presentou a oferta económicamente máis vantaxosa, Sergonsa Servicios, para que no prazo de días hábiles, a contar desde o seguinte a aquel no que recibise o requerimento, presentase a documentación exixida no artigo 151.2. Con data 27 de setembro de 17, Sergonsa Servicios presentou a documentación requerida e con data de 27 e 28 de setembro de 17 depositou na Tesorería Municipal un aval por importe de 23.291 euros. Mediante a resolución da Alcaldía de 3 de outubro de 17 acordouse adxudicarlle as melloras de contratación denominado Rede de Senderos do Candán e melloras en Bustelos, Vilatuxe e Zobra fase 1 a empresa Sergonsa Servicios por un importe de 65.833 euros, máis a partida de 13.824,93 euros, resultando un importe total de 79.657,93 euros e un prazo de execución de 3 meses. A conclusión que dio o informe da técnico e no expediente de contratación seguiuse o procedimento ordinario de adxudicación, procedimento aberto e trámite de urxencia. Desde o servicio de contratación tratouse en todo momento de axilizar os trámites administrativos,
en paréntesis pon redacción de documentos, requerimentos e sinaturas. Se ben é certo que xurdiron cuestións que o atrasaron o seu trámite, tales como a existencia de ofertas anormalmente baixas, unha cuestión que xorde con moita frecuencia nos expedientes de contratos de obras. Así mesmo, no trámite do expediente cumpríronse todas as prescripcións legais, resultando adxudicado o licitador que presentou a oferta económicamente máis vantaxosa nun expediente tramitado mediante procedemento aberto e adxudicado en base a criterios de valoración estrictamente obxectivos. Este é o meu informe sen prexuicio de outro mellor fundado. Este é o informe da técnico. Ben, despois, para aclararlles, Sergonsa pásanos aquí firmado na obra de sendeiros do Candán e melloras de Bustelos en canto a subcontratistas presentes na obra. Firma o Marcos González Sánchez en representación de Sergonsa Servicios, fala de Xardín Nor SL, cusas tareas foron suministro de instalación de pasarela e mirador de Madeira, e Juan José García García, excavación e movimento de terras. Isto parece ser que son os únicos, según nos di a empresa, que subcontratan en ese momento. Temos outro informe, análise da tormenta Ana e sus consecuencias en las obras de rede de senderos do Candán, melloras en Bustelos, que en resumo ven a decir que está a súa disposición tamén este informe. Vale. Digo que ainda non está este informe, que temos a súa disposición e que di que... Ese non, porque chegou despois, Víctor. Déixame continuar. Se tan amable. Moitas gracias. Eu isto non sabía nin que se tiñan ou non tiñan. Non. Vos pedistes o expediente e deuse vos todo o que había no momento que se deu. De feito, porque isto é posterior. Ese posterior. Non dixen fora. Podo continuar? Señor concelleiro, podo continuar, se é tan amable. Eso ainda non está no expediente. Isto mandou no técnico. Vale, e se lle pediu o técnico. Isto non é un informe de ninguén técnico da casa, é un informe independente, entendo, non? Da propia empresa. Ven a decir... Do director de obra. Do director de obra, vale. Ven a decir que un aguacero como este semellante ten todos os gráficos tal do de diciembre habitual en un de cada 30 anos, non? Los resultados muestran que el periodo de retorno asociado a las lluvias del pasado 10 de septiembre del 17 se encuentran en torno a 35 años en las zonas altas, disminuyendo en zonas más bajas hasta los 5 años del periodo de retorno. En este mismo sentido, cabe indicar que las mismas se concentraron en pocas horas, de ahí que el valor de la lluvia de 12 horas sea similar al de 24 horas, de ahí que en Moriscade de los 82,6 mililitros en 24 horas, 72,2 se cayeron en 12 horas y 40 mililitros en solo 3 horas. A mayores se debe indicar que la tormenta Ana, cuya intensidad de lluvias tal y como ha quedado demostrado, superó todos los registros existentes en las 4 estaciones meteorológicas consultadas en el periodo de 12 horas y la mitad de las lluvias se produjo en solo 3 horas. Esto supuso una crecida inusual en un corto periodo de tiempo en el cauce del río Deza. Al no existir durante los últimos meses lluvias de importancia, el cauce se encontraba lleno de restos vegetales, arbustos, restos de árboles y otros elementos que han impedido en gran medida una mayor y más rápida evacuación del agua en el cauce hacia zonas bajas, lo que provocó... Pido silencio, por favor. Lo que provocó una mayor altura en la lámina de agua que la que correspondería en un momento posterior, cuya consecuencia fue el colapso en la estructura. Isto que dio o informe. E, despois teño aquí máis datos. Cuestión sobre a ponte, pode haber dúbidas sobre o deseño ou colocación se son óptimas, pero é un deseño dun técnico solvente e acreditado. En canto á seguridade, a ponte, que segundo o técnico director de obra executouse conforme ao proxecto, foi rematada e por iso se viron fotos de veciños sobre ela. Ben é certo que tiña unhas cintas de balizar impedindo o paso e que foron rotas. A xente que pasou pola ponte fixo con total seguridade. Isto que me pasa. O accidente, insistimos, que según un informe que fai a empresa, como moito pode pasar unha vez cada 30 anos, un suceso así, e levou tamén outras pontes e barandas sobre o río Deza ou afluentes, algunhas moi bellas. O prezo da ponte, 24.000 euros, a maioría deles do suministro, non da colocación.
Cuestión sobre o mirador que consideramos menores. En canto ao rescate da ponte, según o asesoramento recibido, a ponte pasaría a ser un ben municipal, polo que o rescate precisaría dunha nova intervención para a súa retirada. O custe estimado da mesma aínda non está calculado. En canto ao pago xa feito, o Concello de Lalín xa solicitou, a través do rescate de varias baixas, o financiamento necesario para este proxecto. A suspensión do contrato prevese en vindeiros días, aínda non foi solicitado. Isto que lles podo decir do que me Daste cuenta o que molesta que te interrumpan? Isto que son todos os datos dos diferentes informes que me pasan os diferentes concellerías e departamentos, e con gusto intentaré respostar se teño esa información, claro, ás preguntas que me fagan. Partido Popular. Ben, unha vez máis, fúrtase nos documentación. Vostedes pretenden xugar cas cartas marcadas a la vostedes. Pediremos os informes pertinentes e faremos traballar máis os técnicos por culpa de vostedes non nos dar disponibilidade, porque a mí non me parece de recibo, unha vez máis, que nun punto de orden do día non teñamos a documentación daqui imos falar aquí. Porque eses informes tiñan que estar metidos aquí. Vostede ten todo o dereito do mundo a utilizalos? Sí, pero nós tamén. E se nos pedimos hai documentación e se nos di que non, pois non hai documentación. Se hai poste, ten que haber para nós. E se non hai para ninguén. Acabo de decir que, créame, que non se ve nin que documentación tiñan e cal non. Palabra de honor, Pero se eu non digo que vostede o sepa, pero ten que sabelo. Ese é como se eu vou por aí e digo, eu non sei se podo pasar por unha dirección prohibida ou se non, pero se cada vou pasar. Estou dicindo a verdade, e sabe que lle estou dicindo a verdade, máis. Pero, a ver, pero é que dá tanto traballo meter ese informe na carpeta do pleno? Ningún. Eu xa non sei que pensar. Solo lín unha liña dese informe, Se son mal pensado, penso dunha maneira, e se son ben pensada, ás veces dá má sensación de que son parvo. En fin, ben, eu voulle facer unha serie de preguntas, se me contesta rapidamente acabamos rápido e se non tardamos máis. Entón eu voulle facer unha serie de preguntas relacionadas con este asunto. Cal entende o alcalde que foi un motivo principal para perder a totalidade da subvención do Fondo de Compensación Ambiental da Xunta de Galicia de 107.000 euros? Leolle. Esta sí que a tiña preparada. Cal foi o motivo principal? Bueno, o erro está en que os técnicos da mesa de contratación deberon alertar que cos prazos de execución existentes no proxecto 3 meses non daba tempo de xustificar a subvención máis cando a empresa agota o tempo de replantexo de un mes. En vista de que detectamos iso e a obra xa está adxudicada e cando falo de contratación, en vista de que detectamos iso e a obra xa está adxudicada e cando empezamos a pedir a prórroga e reiteramos esa petición, a empresa afirmou que podería facer a obra en un mes, algo que se demostra co feito que os elementos máis importantes, mirador, ponte ou depósito, estaban prácticamente rematados. No momento que nos denegaron as prórrogas, ponme aquí que avisan no último día da denegación e tras peticións reiteradas, tanto escritas como telefónicas, eu mesmo falei con alto cargo da Xunta para pedirlle se era posible esta prórroga. Con quen foi que falei? Pero se a prórroga xa tiñan agotada. Non, pero a prórroga xa era. Déixeme darlle o dato. Con que... Directora Xeral da Administración Local. Coa Directora Xeral da Administración Local. E tras peticións reiteradas, tanto escritas como telefónicas, decídese co director de obra e a empresa que ten subvención que non compre tan rápido na execución. Isto que lle podo decir. Segunda pregunta. Cree que se xestionou ben dende o Concello este plan de obras? Eu creo que dende o punto de vista político sen ningún xénero de dúbidas, aínda que sempre é cuestionable, evidentemente, non? E despois, como decíamos na anterior comparecencia, xa son cuestións técnicas. Se me pregunta eso, dígolle que entendo que sí. Sí, claro. Cando entra agua no Lalín Arena é culpa dos políticos. Agora, oiga, creo que non me oí antes. Perdón, non deixeme aclararlle, porque non lle admito ese xogo por riba. É dicir, antes dixen que eran cuestións técnicas non políticas, cando entraba agua na Lalín Arena. Dixen que eran técnicas. Non me veña dicindo que lle botei a culpa aos políticos, que é mentira. Oxe non. Na comparecencia anterior, vale. Oxe non. Igual que vostedes nos botaron a culpa de que entrara... Perdón, se quere tiramos de meroteca. Ou iso non vale. Acabo de describir cando vostedes foron ao Salón de Teatro e botaron a culpa a nós. Pregúntolle, sabe o alcalde dende cando se coñece a cantidade que lle corresponde a Lalín do Fondo de Compensación Ambiental? Non
De xaneiro. Dende xaneiro, di. 20 de xaneiro. De xaneiro, vale. De xaneiro do 17. Este ano. Sí, sí. De xaneiro do 17. 17, hai un ano. Ben. Xaneiro do 17. E pensa vostede, igual que di que a subvención da Xunta, que esta foi unha subvención trampa? Eu acabo de ler o que nos di a informe da técnico con respecto á mesa de contratación. Pero cando ven a subvención da Xunta, di que a Xunta que dá subvencións trampa. E esta considera unha subvención trampa ou non? Eu, a ver, outra vez, a ver, estás ben, ya? Vale. Cando digo que é subvención trampa o da Caldera, porque me transmiten que é unha subvención trampa. Aquí non me transmitiron que fora unha subvención trampa. Estou dicindo o que di a técnico con respecto á mesa de contratación e os plazos. Pode chamar como queira, pero vamos. Non é unha subvención trampa porque hai un ano que o sabían. Acabo de dicir que non. Digo eu, mire, foi publicado exactamente no BOP do 20 de xaneiro do 2017. 10 meses no BOP, no, eu teño aquí os datos. No BOP, o boletín oficial da provincia, perdón, neste caso era o da Xunta, entonces é o DOGA en vez do BOP. Puxeronme aquí a nota mal, pero é DOGA en vez de BOP, pero sabe que entre un boletín e outro dá igual, refírome ao DOGA, non ao BOP neste caso. Foi publicado o 20 de xaneiro de 2017, 10 meses antes de rematado o prazo para certificar a obra. 10 meses antes, o sea, publicaron. Vostedes sabían que iban ter esa cantidade 10 meses antes de acabar o plazo. Vostede aquí estaba furtando un dato. A Xunta dache os cartos, di, vas ter isto, pero cando ven a aprobación é a finais de xuño. Hasta aí podíamos, hombre, claro, pero mire, vamos a ver. Hasta aí non se pode xerar o crédito, non se pode iniciar o procedimento. Se vostede lle dá a procedimento. subvención no mes de xuño, non ten de encargar os proxectos. Só estou lle di o mes de xaneiro, polo menos teña todo O preparado. proxecto xa estaba feito no mes de A febreiro. ver, vamos a ver. O 20 de xaneiro, sabes a cantidad que lle toca a la lei. E aínda que che confirman en xullo, porque é así o procedimento, ti sabes desde o día 20 de xaneiro que vas ter a subvención, sí ou non? Sí, de Vale. feito o proxecto... Bueno, é igual, non nos enrollemos. De feito, desde o 20 de xaneiro sabía. De feito... Mira que non hai tempo. Perdón, pero De feito, o proxecto se fai no mes de xaneiro, se fai nese plazo, e pídese con ese proxecto, porque a Xunta dache os cartos despois de revisar o proxecto. Vale, é dicir, e dache os cartos en xuño. Si xa estuveran adxudicados en febreiro, seguro que non habería problema, pero daos en xuño. E logo pasou o que pasou, 13 empresas, hai que ser, e o crédito non se pode facer contratación hasta que o crédito este xerado. Aquí a técnico di que, entre outras cousas, que había ofertas que podían estar, bueno, vou non dicir coloquialmente, en baixa temeraria, e que houve que revisar todo eso cal dilatou o proceso e que probablemente por eso non se chegou en tempo en forma tan pouco. Por eso, eu non chamaría de subvención trampa, pero complicada, dende logo que sí. Cree que tiñan tempo? É para todo Galicia igual, Eso vostede sabe. Non digo que non. Bueno, cree que tiñan tempo suficiente para planificar a obra de adxudicación e adxudicación en tempo se foran diligentes? Acabo de contestar o que di o informe técnico de contratación. Claro, pero di o informe no momento que di o informe, claro, pero, escoite, eu que digo é, se a vostede non lle parece suficiente tempo para tramitar ese expediente? Eu teño que, se me pregunta pola tramitación dun expediente e hai un informe no que se fala desa tramitación do expediente, teño que cinguirme o que di exactamente un técnico. Se me di políticamente, a min moitas veces, como lle pasaría a vostede, moita xente non entende que como ten dos cartos para facer unha cousa hai que facer procedendos administrativos que duran o que duran. Claro, políticamente é máis difícil de entender por parte da xente, pero dun punto de vista burocrático-administrativo xa o dixen dúas veces. Acabo delo, se vostede ten interés, repito este informe. No, a mí o que me gustaría que me houbera dado antes, co cal xa non tiñamos... Pero técnico... Mire, se usted me houbera dado ese informe que vostede leu aí... Perdón, ten... No, eu falo o de Fátima. Ten, pero creo que o ten. Pero non está entendendo, sí, pero vamos a ver, se eu tuvera acceso na documentación do pleno a eso, algunhas preguntas que plantexa que non lle sobra plantexado. Non ten ese informe. O informe de Fátima de contratación consideramos que o teñen, non, vale. É que vostede me pregunta, déixeme que lle resposte. Polo que eu sei... Vostede ten aí varios informes, incluso da empresa que subcontratou a Xan ou a Pericán. Eu non o vin hasta agora que o acaba de dicir vostede. Perdón. O normal é que eu soupera. Porque ao mellor podía preguntar sobre eso, así xa non pregunto. Déixame contestar, por favor, a pregunta que me faz. Por favor. Pola información que eu teño do pleno, este informe que me estou referindo de contratación, vostedes sí que o teñen. É así ou non? A ver,
Vamos a ver. É o que me transmiten. Se aquí hai unha comparecencia dun punto, é dicir, eu desde logo asegúrolle que O tenente alcalde Nino di Pidín, que yo levar. perdón, o sea que, Nino non sei. Pidín, e dixérono aquí, as subcontratas que había feito a empresa, porque a empresa é unha empresa de Coruña, quero recordar, e que había feito unha serie de subcontratas. Bueno, eu non me meto no tema das subcontratas, nin pidín ese informe. Pero se vostede utiliza, meto na documentación. Eu Nino Pidín, que lle parece? Bueno, vale. A min iso dame igual, Nino Pidín. A mí o que me din é que sí que o teñen, ese informe. Non o te? Bueno, a mí o que me din é que sí. O da empresa? Que non, a mí non o temos. No, da empresa non, o de contratación, tío. O de Fátima ao mellor está incluso recollido nunha xunta de goberno, probablemente, non digo que non, ao mellor estará nunha xunta de goberno, digo eu, pero iso non ten nada que ver co que estamos falando aquí, é dicir, se vostede fai facer uso dun expediente, deste expediente dunha serie de informes, teños na carpeta solo o que lle pido iso, que é o que é correcto. Xa lle expliquei no primeiro punto. E diría que é o normal para poder ter as mínimas ferramentas. Xa lle expliquei no Considerando que dende o 20 de xaneiro. Déxame falar, por favor, tamén, hombre. Digo, xa lle expliquei no primeiro punto por que dese tema. Veña, considerando... A min dime palabra, quíteme cando queira. Veña, por favor, vale. Creo que estamos hablando ben o pleno. Considerando que dende o 20 de xaneiro coñecían a concesión da axuda e a montante da mesma que dende o 10 de febreiro tiñan no seu poder o proxecto de execución e que con data 22 de xuño, 4 meses e medio antes da finalización do plazo, a Xunta lles certifica a axuda, o 10 de febreiro, teñen o proxecto, o día 22 de xuño, 4 meses antes de finalizar o plazo, a Xunta lles certifica a axuda, teñen xa o proxecto feito, e teñen todo feito, certifica a axuda, teñen que empezar a contratación inmediatamente despois do 10 de febreiro, porque as subvencións da Xunta teñen todas o mínimo problema, que dan moi pouco plazo, non agora, sempre. E sempre foi unha crítica que se lle fixo desde a FEGAN á Xunta de Galicia, pero é algo que é repetitivo, porque moitas veces estes fondos son fondos europeos, neste caso non, este é un fondo que conseguimos. A pregunta é, encontra algunha xustificación para ese tempo perdido nesta axuda? Sí. Estou falando de todo feito día 22 de xullo. Ustedes teñen o proxecto feito, presentaron o proxecto, teñen aprobado e dinlle adiante, o día 22 de xullo. De xuño. Contestelle dúas veces a esa mesma pregunta, entendo. Os procedimentos... No, pero en reverseríase algo, pero a ver. Isto, vamos a mellor o que non me quere escoitar. Isto xa é outro eu tipo quero de escoitar, problema. pero é que estamos falando de xuño. Estou contestando se o tenga ben. Pode contestar, reiterar... Cando, o 20, a ver, no, pero respóndame o que eu quero que me responda, se me quer responder. O 22 de xuño a Xunta dille adiante. Canto tardan en licitar o proxecto? Vale, o 3 de xullo están rematados os pregos. Ata o 18 de xullo non está o informe de Secretaría. E ata o 31 de xullo o de intervención, todos eles de Concho, o conformidade. informe de Secretaría tantos días. Estolle- Puso que lle estou encargou cando a interventora fixo outro, o tardou 3 días. Carallo, o sea, por un tema que se pode perder unha subvención, tarda tantos días. Podolle volver a ler que os datos que me pasan No, é que o 3 de xullo... Pasaránllos. Pero A ver, déxeme falar, hombre, por favor. Por favor, déxeme contestar. contesto o que queira, sí. É que é o que teño pensado facer. Ademais, gracias. O 3 de xullo están rematados os pregos. Ata o 18 de xullo non está o informe de Secretaría. E ata o 31 de xullo o de intervención, todos eles de conformidade. Isto que me pasa? Ben, 3 de xullo, rematados os pregos. Mire, estes pregos, desde o 20 de xuño, non leva tanto tempo facelos, porque é copiar os do ano pasado. Vale? Por lo tanto, non me tomo pelo que eu fun cociñeiro antes de Fraile. Estame vale? dicindo que eu estou tomando no, pelo. No, é que vamos a ver, se o 20 de xuño, o 20 de xuño lle din que está adiante, non me diga que ten que esperar hasta o 3 de xullo dunhos pliegos que están feitos do ano anterior. Vale? No, do ano anterior non, que non é o mesmo proxecto. Do anterior máis. É dicir, o plan é un plan que existe desde o ano 90, desde o ano 2005 existe. Ben, e logo quéreme dicir que o informe do Secretaría, que sería igual que o do outro ano, porque non tiña por que non ser, desde o 20 de xuño dá o 18 de xullo. Aquí o que pasou seguramente que nós dixemos do secretario, mire, somos parvos, non queremos acceder a esta subvención, dilate este informe e xa cando vostede lle parezca xa non o fai. Isto que Non, eu sei que iso non lle dixeron ao secretario. Non, digo eu, e a interventora tamén lle dixemos, oye, non aceleres isto que queremos perder a subvención porque somos parvos, cando ti queiras, sin problema ningún Non, e tal. digo Isto é eu, o que sí. en vez de... Claro. Mire, iso non lle dixeron, acepto a súa... Home, claro. Pero sabe que fixeron? Non lle dixeron nada.
O cal tamén é igualmente grave, porque tiña que dicir, Andivemoslle oiga, encima, mire, sabe a demostración de que o sea, que vostede, cando a interventora fai un informe e dice o que dice, e vostede para defenderse e lle encarga un informe ao secretario, en 3 días fallo. Eso non vale. Eso non vale. Non vale. Hombre, é dicir, entre outras cousas, podo decir que o tenente alcalde... un mes, desde o 20 de xuño ao 20 Señor é un Crespo, mes. por favor. Bueno, convénzame. É vostede desesperante, por favor. É que estou intentando levar o pleno ben con vostede, polo menos, e deixeme falar, eu pregolle que non me interrumpa na medida do posible, eu deixolle falar como ve, pode estar aquí hasta o cocido do ano 19, se quere. Non teño ningún problema, eu estarei aquí con vostede, vale? É dicir, acabamos de decir que estivemos encima da directora xeral, precisamente, porque tiñamos especial interés en este tema, o propio tenente alcalde pediume, que, como sabe, eu non andiven encima deste proxecto, pero asumo como alcalde este tema, para pedir as prórrogas, precisamente, era un proxecto de especial interés en sacalo, e como entenderá, estivemos os concelleiros, tenentes alcalde, etc., bastante encima dos técnicos na medida do posible para sacar canto antes os informes para poder acceder a esta subvención. Porque, utilizando termos que a vostede lle gusta moito, podemos ter algunhas eivas, pero tontos, o 99% deste pleno seguro que non somos. O 100%. Non somos, E o que queremos sacar o proxecto adiante, estou falando das datas. E andivemos encima, concretamente o tenente alcalde, de intervención, un tanto desesperado, por certo, e de secretaría, e incluso pediume a min personalmente que chamase a directora xeral como así fixen. Que me dixo que o vía complicado, que o iba a intentar sacar, e os 2 días transmitironos que non era posible. 2 días, non se foron 2, 3, 1, bueno, que foi despois. Vale? Sí, claro. Eu non quería meterme neste debate porque non forma parte do mesmo, pero os informes de Secretaría en contratación fanse en 2, 3 días desde que se poñen a disposición, desde que se suben a xestiona. Entón, eu non coñezo o expediente en concreto e non podo decir nada máis. Moi ben. Algo máis? Sí, claro. Non di que teño esto cocido o ano que ven. Deixanos ir comer. Eu quero decir que podes falar comigo sempre o que queiras. Pois entón, non me interrumpa vostede a min. Vostede moléstalle que o interrumpan a vostede, non me interrumpa. Cando eu faga a pregunta, non me interrumpa. Adiantaron algunha tramitación a certificación da axuda do 22 de xuño cando xa sabían dende xaneiro a cantidade que lle iban a consignar? Porque se, como vostede me dice, a presentación do prego foi o 3 de xuño, 11 días despois da iniciación dun expediente, dese conta que estamos falando dunha subvención que hai que levala en tempo e forma. O informe do secretario foi o 18 de xullo, por casi un mes despois do 20 de xuño de que tiñan certificado. A publicación do BOP foi o 8 de agosto. A publicación do BOP para a licitación foi o 8 de agosto. É dicir, un mes e 16 días despois da axuda certificada. Un mes e 16 días despois. É certo que habría algún malentendido polo camiño, non digo que non, a hora de facer os informes. Pero, sobre todo, cando se for a decir é unha subvención novedosa, pero é que non é subvención novedosa. E o que é certo é que o día 3 de xullo, 11 días despois, preséntase, de que teñen a confirmación, e cando se fai isto, e publícase no BOP do día 8 de agosto, home, por mire, pasaron un mes a 16 días, e cando ti sabes desde xaneiro que tes o tempo xustiño, que vas ter un tempo máis ou menos xusto, vai che sobrar un mes, mes e medio, na máis, pois creo que perder aquí un mes e 16 días é cando menos grave. Eu dígolle, fan a xudicación, despois do 8, o 23 de outubro de 2017, estes son datos que quitamos da Xunta do Goberno, o 23 de outubro, 4 meses despois de concedida a cantidade. Leva 4 meses, é dicir, eu non sei os problemas que houve, aí pon que houve algún problema, pero mire, é que hai uns procedementos que vostedes deberían sabelos e eu non os acuso a vostedes de que sexan parvos como vostede afirmou, non. Eu non o dixe. Eu o que os acuso a vostedes é de inoperantes, de non estar encima das cousas. Porque vostedes mandan un papel para arriba e pensan que o papel que voa solo. Os papeles non voan nunca. Os papeles mándanse para arriba, chegan ao departamento e pasa como en todas as administracións. Hai que lle andar encima. Por lo tanto, vostede, corríxame se me equivoco, asinan actas de planteo e inicio da obra. Dese conta. Adxudican a obra o 23 de xuño. Sale no BOP do 8 de agosto.
pero adxudican a obra o 23 de outubro, perdón, 4 meses despois de concedida a cantidade. 4 meses, Corríxame se me equivoco, asinan acta de replanteo o día 2 de novembro. 2 de novembro, 8 días laborables antes de ter que estar rematadas. Pero non se dá conta que iso é imposible. É dicir, vostedes fan a acta de replanteo, está firmada. A acta de replanteo, fíxese. Canta desidia hai. Vamos de contestar. O 2, como pretendían executar estas obras en tempo? Pode contestar eu neste caso? Home, a comparecencia do alcalde, pero dígame vostede. Bueno, de non andar encima... Pretendían facela en 8 días? Non, voulles contestar. Evidentemente, hai unha cousa que di o alcalde Non me conteste cunha perífrase. Non, voulle contestar ao caso... Que diga vostede non contestar cunha perífrase. Por certo, voulle contestar claro e conciso. En primeiro lugar, xa dixo que aí debía... Cando a mesa de contratación acaba tan tarde o expediente de contratación, igual aí onde está o erro de decir... esa mesa de contratación, os técnicos, detectando que a obra tarda 3 meses en facerse, parar o procedimento. Eso tería sido o máis lógico. Eu cando me entero... O lógico non, o único correcto. Sí, ben, eu cando me entero deso despois, logo entérome que a empresa ten até un mes para o replanteo, tal como está feito o pliego, e estou todos os días chamando a empresa para que veña a facer o replanteo. Que pasa? Que a empresa, interesadamente, evidentemente, teño un mes, entonces vou facendo o meu acopio, vale, para que logo eu poda executar máis rápido, é dicir, para cumprir logo os prazos. Eu creo que é un erro que se fixo tamén nos pregos, que non debemos cometer máis ese mes de replanteo, é dicir, hai que limitar os tempos, sobre todo neste tipo de subvencións, hai que limitar os tempos. E incluso, se me pregunta máis polo procedimento de contratación, e algo que teño falado outro día, falino con Antonio, con Vila, e incluso creo que temos a mesma visión ambos, bueno, os tres, eu creo que seguramente o procedimento aberto, normal e habitual non é o mellor para estes casos, porque cando existen este tipo de baixas temerarias e teñen un tempo para a justificación e logo teñen que analizar outro técnico e hai 13 empresas que se presentan, 13, e hai que valorar 13 ofertas no mes de agosto e tal, pois posiblemente o procedimento aberto habitual non era o máis correcto, posiblemente debería ter feito un negociado sin publicidade. Pero, observando a lei de contratos, que ten prácticamente restringida os procedimentos negociados en publicidade, e ademais, que a nova lei xa os elimina, a nova lei que entra en vigor o 9 de marzo, pois, desde esta casa, casi non se fan procedimentos negociados en publicidade, sabe vostede, non? É dicir, cada vez fanse menos, e a partir do 9 de marzo non se poderá facer ningún. E posiblemente aí hai un erro de tramitación, unha decisión na que igual os políticos, ás veces, non nos queremos meter, porque o que eu, neste caso, que levei parte da obra, tería que haber insistido é que fora un procedimento negociado sen publicidade. Para que? Para invitar a varias empresas, 5, 6 ou 7, a que fixeran isto e o trámite sería moito máis rápido. Fomos polo procedimento aberto, que é o máis transparente e o que se debe seguir nestes casos. Estaba Marta, estaba técnico de contratación tamén insistindo en que debe ir aberto porque o Fondo de Compensación Ambiental xa fora veces por negociados sin publicidade que se estaba facendo sempre en aberto e debería en aberto porque había outras obras similares en marcha e para que non dera lugar a eso e foi en aberto e probablemente esa tramitación é a que dá lugar a todo isto. A verdade é que a min doime moitísimo porque estaba moi ilusionado con todo isto, doime moitísimo. Teño que dicilo, xa yo dixen tal. Doime moito porque, home, fixen moitas obras, e tamén xa vou tendo algunhas cousas que fago, e estaba especialmente ilusionado, e mire, teño moi claro, para o Fondo de Compensación Ambiental deste ano, a cousa vai ser faciliña de facer. E tramitación o máis rápida posible, o proxecto que non tarde nin un mes. E, ademais, a nova lei de contratos permite unha serie de cousas que non permite a outra. Por exemplo, non hai publicación no BOP. Se aforas a publicación no BOP, que son últimamente 12 días casi. Entón, bueno, con todas esas cousas, pois evidentemente é o que estábamos, o campo de xogo que tiñamos. Creo que fun tremendamente conciso. Solo lle digo unha cousa. Por un momento, vostede, que é unha persona que non dubido que ao mellor pode ter algunha empatía, se cambiamos de bando, que farían vostedes se nos perdemos unha subvención de... Dígame se me pode dicir se nos perdemos unha subvención. Seguramente o que estás facendo... Pepe, darte caña
cando seguramente o que estás facendo perdistes ti, darte caña como cando perdistes 300.000 euros da lago de sello, é dicir, pois o mesmo. Sí. Ben, estábamos o día 2, a acta de replanteo e outros días laborales tiñan que estar rematada. Realmente, ti querías que iban rematar a obra en 8 días? Se piden as prórrogas. As prórrogas empezanse... Pero é que o plazo xa era prorrogado. Sí, non, a pero... Xunta xa deu prórroga para todos. Sabes cando se empezou a pedir a prórroga? A primeira prórroga xa se pide o día 3 de outubro. Porque eu detecto, digo, pero isto, como se asudica así e tal, e detecto, digo, hai que empezarse a pedir prórroga. Hai que empezarse a pedir prórroga. E claro, eu empezo a chamar, facemos polo menos 2 escritos do alcalde. E logo xa directamente pido ao alcalde e empeza a chamar ali porque vamos ter un problema nesta subvención. Hai unha negativa que non entendo. Logo, se quere, contolle unha anécdota curiosa que lle contei a Antonio e a Vila fora do pleno relativo a isto. Teño aquí unha pregunta curiosa. Dice, o día 15 de novembro finaliza o prazo de xustificación, non? 15 de novembro. Sabe vostede que asinou unha solitude de prórroga ese mismo día? Bueno, asinou no alcalde, pero ese mismo día, o día que terminaba o plazo, asinouse unha solitude de prórroga. Era a terceira solicitude de prórroga. Pero se vas pedir a prórroga, non a pidas o día que acaba. Pero se pediu unha terceira. Será a terceira. Pero o día que acaba, pedía o víspera, polo menos. Bueno, pero pediuse o 3 de outubro, pediuse, decir, por activa e por pasiva, vale? É dicir, nós éramos conscientes da dificultade e pediuse de xeito continuado, por terra, mar e aire. Cando se fixe a primeira certificación referente a esta obra? A primeira certificación? Eso non, ahora mismo non o sei de memoria, vale? Seguramente te logo sei. A primeira certificación pola metade da obra chega o día 28 de decembro, un mes e medio despois de ter rematado o plazo. A primeira certificación, non digo xa a obra. Sí, porque como ben dixo o alcalde antes, ao principio nos metimoslle prisa a empresa. De feito, sabe vostede, estaba a ponte, o mirador, o que quero contestar, metimos moita prisa. No momento que xa sabemos que a subvención xa non, digamos, se perde, evidentemente, nese momento, decimos a empresa que non é preciso ir tan rápido, vale, porque que vaya co plazo xa está. Para concluir con esta parte administrativa, despois teño unha parte pequeniña política. Co tema administrativo, quen cree que tuvo a culpa da perda desta subvención? O PP, a Xunta, Casares, a Interventora, o Departamento de Urbanismo ou o Ku Klux Klan? Se me das as opcións, eu voulle decir... Voulle decir unha cousa, voulle decir varias, xa verá como tal. Eu creo que na tramitación administrativa hai erros técnicos e eu, como persona moi interesada en facer esta, creo que teño unha culpa política. Sí, porque eu estaba moi interesado nesto e foronse dilatando os plazos e ainda que anduve moi encima e digo en serio, síntome bastante frustrado con este asunto. Digo en serio. E cando pasou o que pasou e veu unha enchenta que non se contaba que viñera, se é o que vostede acaba de dicir, en vez de darnos caña e contraatacarnos a nós, que non somos a oposición, indirectamente, buscar a xustificación para os nosos ataques. Non lle era mellor facer o alcalde, neste caso, o que dixo o rei, cando foi cazar alá un elefante. Non volverá a pasar, non sei que. Pido disculpa, e houbera morto conto. O que pasa é que ainda queren quitar peito. É dicir, o problema que ten este goberno é que vostede fa unha cousa mal, que lle pode salir mal, como nos pudo salir a nós, e sale mal, en vez de humildarse e agarrar e decir, isto non volverá a pasar, e pido disculpas, pois o que fan é atacarnos a nós. Nunca ataquei eu con isto. De feito, mire... Ahora mismo acaba de humildarse e decir que tuvo unha culpa política. No, é que voulle decir máis. Voulle decir máis. Que nos corta o discurso a oposición. Mire, voulle decir máis. O día da enchenta, a mí xa me mandan unhas fotos e tal, empezo a chamar o técnico redactor, digo, aguanta, non, sí, tal, non sei que, bueno, o técnico ten que decir que aguanta, non? E eu estaba en Santiago, eran as 9 da noite, era o día de alerta vermella. Eu estaba ali, pois, como un oso polar no zoo de Madrid cando fai calor. É dicir, estaba queréndome vir rapidamente, directo ali, xa baixei, ás 10:30 da noite, baixei ali, que estaba chovendo, que, bueno, que me recomendaron non baixar, pero dixe, eu teño que ir ver isto, a ver se está ou non está. E sabín que non estaba. Vale, e dixen, bueno, pois, eu asegurolle que
Preocupado estaba, preocupado como si a montara eu, casi. Voy a decir, bueno, dúas cousas que ratifican a historia que está dicindo o tenente alcalde. Sobre as 11:30 da noite chámame absolutamente desesperado, tengo que decir, non sabes o que acaba de pasar, tal e cual. Para a riada esta, que levou a ponte, tal e cual. E digo, bueno, típico que me dis, non sei canto, tal. O sea que si quedou fe que andaba moi encima do tema e que era un tema no que estaba especialmente interesado. Punto 1. Punto 2. A mellor me falla a memoria, pero non lembro terlles dado caña a vostedes con este tema, o goberno. A mellor fallame a memoria, pero gustaríame que me lembrase con que. Exactamente, porque o que tiñamos pensado máis ben era estar calaos, porque bastante fastidiados estábamos nós precisamente con eso. O mellor se me pode refrescar a memoria, porque eu non o lembro. Non le refrescaron. Acláranos unha cousa. A ponte estaba rematada ou... Vai me contestar a isto que lle dixen ou non, digo? Porque eu non lembro terlles dado caña con este tema. Non, pero é que entramos noutro debate, home. Non se preocupe que despois temos aínda máis. Digo eu, pregunto, aclárenos unha cousa. A ponte estaba rematada ou non cando foi derribada pola enchente? Segundo o técnico, sí. Vale, é dicir, o técnico creo que vai... É dicir... Acabo de lelo, estaba coas cinchas... O que lle quero dicir... Estaba rematada. É que dicir, esa ponte, parece que está dunha pasarela de madeira, vale, de acordo. Bueno, vale. Que a actuación... Pero logo, si estaba rematada, porque nunha nota de prensa do Concello, é unha nota de prensa do Concello, non de ningún partido político, di textualmente, como recolle, e máis recollo, podemos comprobar na hemeroteca, a colocación desta infraestructura aínda non estaba finalizada. Mentironlle aos xornais ou aos veciños? Non, ou a nós? Non mentimos a ninguén. Ou aí hai unha confusión... Vostede dice que estaba rematada. Entón, se estaba rematada, por que dá unha nota de prensa dicindo... Deixeme contestar. Deixeme contestar. Posiblemente hai unha relación, porque a obra total non está rematada. A que me refiro? Aí hai unha pasarela, un depósito de agua en Zobra, que xa está feito, hai o mirador, hai o arreglo do camiño do campo de Armada, hai sinalización, hai bastantes cousas aí que xa estaban algunhas feitas e outras non. Por eso a obra non está rematada, de feito non está rematada a día de hoxe. Quero dicir que entendemos que, perdón, Pepe, que a ponte si estaba rematada, pero que quedaban en ese plan actuacións por rematar. Actuacións por rematar. No proxecto claro que quedaban accións por rematar, pero esa planta estaba rematada, por eso non nos sorprendeu ver a contestación que dou o goberno, o Concello, neste caso. Acaballe de explicar que quedaban en ese plan cousas por facer, pero que a ponte si estaba rematada. Eso forma parte da posverdad. Bueno, pois como lle chames. Ben. Cada vez que dicen posverdad, morre un pasariño. Que din os informes técnicos sobre a caída de ponte, porque encargarían algún informe agora unha vez que caeu, no, pero me refiro que van a facer agora na situación. Mire, explico que algo se dixo o alcalde. Se que hai informes técnicos? Hai ese informe técnico e virá outro máis extenso aínda, vale, porque lle temos encargado. Neste caso fomos, claro, porque isto é unha situación que non é habitual, onde se xunta pois un temporal, que se leva unha pasarela, que é parte dunha obra, un técnico que di que a pasarela está ben colocada, é o mesmo técnico redactor e director de obra. Eu confío totalmente nesas afirmacións, é dicir, nas decisións técnicas. Entonces, ante esta situación, pedimos asesoramento á Deputación, vale, o Servicio de Asesoramento Municipal, que nos din que o que se debe é certificar a ponte, certificar a obra, pero mediante primeiro unha suspensión, vale, porque seguramente esa ponte pasa a ser patrimonio municipal, porque se estaba colocada haberá que pagarlle ao contratista, si o técnico director de obras di que está rematada e que estaba colocada, haberálle que pagar ao contratista, e despois, en outro proxecto diferente, haberá que facer o rescate e posterior colocación ali, noutro sitio, ou, é dicir, a ponte pasa a ser propiedade municipal. Eso é o que se está barallando. Pero eso, a día de hoxe, non hai un informe por escrito, vale? É dicir, é unha consulta, o servicio de asesoramento, o interventor da Diputación e outra persona que conoce vostede, que é Gabriel, non me acordo os apellidos. En resumo, perderonse 107.000 euros da axuda do Fondo de Compensación Ambiental. Perdense 79.000. Eses son imposibles de recuperar. Terán que pagar a Sergonsa o contrato, supoño, bueno, eso depende das negociacións que fagan con ela, terán que pagar o contrato con fondos propios ou fondos quitados de outra partida.
arredor de unhas 7 ou 8.000 euros ou 10 terá que costar quitar a ponte dali onde está. E logo, pois, case outros 30.000 euros máis ou menos a colocar esa mesma ponte ou outra. No. Bueno, pois Pues en vez de 30.000 serán 20.000. No, porque Todos los cálculos así... En definitiva, estamos falando de que Mirador de Bustelos, por certo, Gustouche. eso forma parte dunha recomendación máis que dunha pregunta. Cando vostede decidan facer unha obra, fágana con todas as consecuencias. É claro que ten detractores e xente que fala ben dela, como todo. Nesta vida todo é así. Non é. Cando unha persona en internet por de repente lle critica a Chisme, xa dice que se pode quitar. Oiga, pero se acaba de poñela, non diga que o pode quitar, por favor. Non dicen que se iba a quitar, dice que era retirable, como toda a estructura de madeira. En definitiva, que a veces dices... Cando se toma unha decisión inda que teña partes negativas, hai que afrontala. Non pasa nada. Ahora fagoche unha pregunta. Sempre hai Gústache ou non che gusta? Eu, se che digo a verdade, vina na prensa. Non fuches, Pero se te vin eu agochado aí con Raquel, aí mirando, non sei que. Eu fun ver a ponte que caeu, pero o Mirador non ti, falarme do Mirador. O Mirador non o vi, sei onde está, porque teño pasado por aí. Eu invítote a irmos dar un día un paseo por ali, e invítote. Pero se alguén di que non lle gusta ou que é unha aberración, non diga vostede que iso que se quita mañá, porque non é certo. Por certo, unha pregunta. É que se usted fai un referéndum para facer calquera obra e fai un referéndum entre 20.000 habitantes de Lalín, asegúrolle que non fai absolutamente nada. Claro. Por que? Porque cada un ten a súa idea. É moi lexítima, pero cada un ten a súa idea ou cada un temos a nosa idea. Por lo tanto, ese é un problema asambleario. Unha pregunta. Eu só lle digo, os cartos estes que perderon, se o ponte non vale tanto, estamos falando aproximadamente, sumando todo, sobre un 200.000 euros, non? Como? Que dixo? Non de perdas, sino de... Sí, non. En O que todo podían caso ir por un lado van para outro. serían como moito 79 máis 7 máis 20, creo que estás ti calculando, non? 79 máis 7 máis 100.000 euros. Ben, 110.000. fago unha pregunta ingenua de colexial. Esta pregunto yo ao alcalde. Si a nós gobernando nos pasara eso, vostedes pedirían... No, pero podeme responder e non ou non me dá gana de decir nada. Eu pregunto que me dá gana e respondo que me dá gana. A pregunta entendo que é o alcalde. A pregunta é, si a nós gobernando nesta casa nos pasara eso, pedirían a dimisión de algún membro do grupo de goberno? Eu non. Xa che digo que non. O tenente alcalde si, logo, non? Cando perdestes a Lagoa de Sello, pedivos a dimisión, os 300.000 euros. É que usted está equivocado, está falando de cosas totalmente distintas. Unha subvención. Non, está falando totalmente de cosas distintas. Non empezamos a siquiera a tramitalo, que cambia a tocata. É como se pedimos a subvención para fazer un campo de fútbol. Alguna pregunta máis? Mira, a ver... A resposta a súa pregunta é non. Alguna pregunta máis? Sí, claro. Veña. Vai o alcalde exixir responsabilidades polo ocurrido a alguén? Eu creo que o que acaba de decir o tenente alcalde é suficiente mostra de decir que xa bastante ten co disgusto que temos con este tema como para... técnicos, dis, perdón. A empresa, dime. Non. Eu digo responsabilidades. Eu non falo de responsabilidades técnicas nin políticas. Eu digo, vostede vai exixir algún tipo de responsabilidades polo ocurrido en todo este afer? Eu xa falei con quen teña que falar deste tema, cos técnicos, cos políticos, con todas as partes. Xa teño claro o que pasou. Entendo que é unha circunstancia excepcional e, polo tanto, ante circunstancias excepcionales, medidas bastante normales. Circunstancias excepcionales, puidelle contar unhas cuantas que vivín e que arreglamos en 24 horas. Estáme preguntando e unha está ben cerca daqui. Estáme preguntando e estou lle contestando. Que van facer ca ponte a cando? Que se vai facer agora con esa pasarela? Se o sabemos, se o podemos saber. Entendo que cando se faga a suspensión do contrato e se liquide todo, evidentemente habrá que facer un novo proxecto de rescate. Pero vais a facer, vais a poñer noutro sitio, vais a facer outra distinta? O primeiro sacará dali. Bueno, sacará a ali, pero vais a poñer a pasarela ou non? Donde digan técnicos. Sí, pero vais a poñer a pasarela? Eso teno que decidir un técnico. Eu non digo a mesma, esa ou outra... A intención política é que sí, e despois se o confirman circunstancias técnicas, xa veremos. Vale. Ben, esta é a xestión da que vostedes presumen.
non entendí moi ben, o da foto non o entendí moi ben, porque estaba de salir agochados detrás dunha rocha. Había, non se podía estar... Estábamos vendo, mire, nós non nos agochamos No, nunca, por eso primeiro, digo, nin para por eso coller digo. impulso. Sorprendeu, Segundo, fomos ver unha chapuza dunha obra feita por unha empresa que non é de Lalín, polo tanto, pois non doi tanto criticala, donde os tubos de sica estaban metidos, metidas dentro do hormigón. Os tubos de sica, cando o tubo No, que de me me sica sorprendeu aí que estaba no parecía que hormigón. estabades aí agochados. Entón, Non estábamos por aí tranquilamente. Non sabes? estábamos agochados. Vale. Nós fomos ver a ponte. A ver, a min a lógica dime que non estaba desagochados, pero vin a foto en absoluto. en unha postura xenuflexa aí mirando tal, como se estivese, pareceume raro, non sei. Estábamos, a ver, usted xa que me pregunta, voulle dicir, neste caso teñen que se agachar vostedes, non lle vou dicir o que dixo o animal Xa nos agachamos. deste fenómeno que hai lá en Venezuela con respecto a Rajoy. Nós non estábamos agochados, No, eu creo que non, pero que Ao mellor eu vin a foto de eran verdade. outros os que tiñan que agocharse aí. Parece Simplemente estábamos agachados, estábamos avariados, e tuvemos que poñernos un pouco en cuclillas Pero entón como foi para decir, pero Dios mío, como se pode facer semejante chapuza? A miña pregunta, entón, o tema como foi? Oye, Vila, espera que poño as mans na cabeza, agocho, me sacas a foto. Foi máis No. O chiste dixo, como pode haber un goberno tan incompetente que lle contrata a unha empresa tan incompetente unha obra tan chapucera? Vale. Era o que estábamos pensando. Bueno, pero eso, oiches, nós non contratamos así, del teño bo foi un proceso aberto, hai un directorio, un técnico, é dicir, o ti pensas que eu estaba ali... Ti mismo recoñeces que o procedimento a outras cousas No, o facelas. procedimento é o máis transparente que existe. Non me estás entendendo, pero procedimento ti mismo recoñeces que hoxe non o houberas feito así, non? O procedimento de contratación. No, esta construción. A construcción non, a construcción... pero, a ver, Pepe, eu diseño unha ponte e digo como hai que colocala. Ti sabes que non. No, Vamos a esperar que vai haber máis sorpresas neste tema. Bueno, non sei. é igual. Eu o único que digo Eses informes é técnicos que de onde se vai situar a ponte ainda nos van dar máis sorpresas. eso será fariña de outro costal. Eu solamente termino facendo unha reflexión. Vai a chapuza, pero no seu caso non é chapuza, é unha mala suerte. Se fora noso, sería chapuza. Sí. Por lo tanto, a ustedes tuveron mala suerte. E mire, señor alcalde, nós, Raquel e máis eu fomos ali, e antes foi Eva, Xa mo dixo. e a min contaba Eva unhas cousas que a min costábame creer, e dixen, home, eu non sei se exagerarás un pouco. Eu teño que recoñecer que nin pasei por ali. Entón, entón agarramos e fomos un fin de semana, dixenlle se acercaba ali e fomos velo. Por lo tanto, fomos miralo, como fomos mirar, porque nos chamaba a atención que fora. Eu non daba crédito a que fora como me dixeron que fora, e que chegara a auga onde chegou. Por lo tanto, pois como non daba crédito, por eso fomos ver. Pero non estábamos agachados. Non estábamos agachados. Se estuviéramos agachados non polleríamos a foto na prensa. Que é unha broma, xa o sabe, máis. Para rematar, entender que foron circunstancias absolutamente excepcionais, isto queda claro por todos os lados, o tema dos procedimentos tamén queda claro, e tamén recoñecer que se o caso, como di vostedes, se o caso fose o contrario, seguramente nós teríamos feito con vostedes o que vostedes pretenden facer con nós. Isto é evidente, non o discuto, vale? Non o discuto. Hombre, eu nunca estive na posición. Digo que eu, seguramente, se o penso friamente, seguramente tiña feito o mesmo, pero como nunca o fixe, non o sei. Cruz, adiante. Eu sí que vou facer unha pregunta ingenua. O certificado de obra acredita que esa obra está rematada? É o documento que acredita que a obra está rematada? A obra ainda está en plazo, ainda non se rematou. Vale. É dicir, non están todas as certificacións. Pero de toda a obra general que distí de todo... No, por eso se vai... Da ponte, solo da ponte. Falamos solo da ponte. Eu creo que falamos antes de certificacións parciais, non? Sí, claro, que ainda non está rematada a obra en total. A obra non está rematada, e a ponte non está rematada. Non, a ponte, polo que sei, vale, porque ainda faltan, solo entre unha certificación, ainda faltan máis certificacións por entrar. Vale, estuvo sinalada pola perigosidade esta ponte? A mí, polo que me din, vale, que eu tampouco son un sinalizador, balizador de obras, sí. Vale, non poño as cintas ni tal, polo que me din que había unhas cintas postas e a xente que pasou por ali quitounas e pasou por riba da ponte. Bueno, recoñece, pasou xente que pudo pasar, vale, houve risco. No, o informe di que non, O informe do técnico di que non había risco ningún. Que de feito, había unhas cintas que impedían, que as cortaron, pero que
independentemente desas tindas que quitaron, que pasou xente e que non había risco. Vale, perfecto, perfecto. Que pontes caeron no Concello de Lalín ademais desta? Poden dar unha enumeración das pontes? Eu non sei. Non, pero sí que houve unha, mira, eu a verdad que ese día logo preocupéme de ir por todos os sitios mirando cousas. Entre Silleda e Lalín, na ponte que está ali na zona de Anseán, non? É parroquia de Anseán ou é de... Sí, é de Barcia. Ali levouse toda a baranda dunha ponte xa de formigón feita, levouse por completo, está completamente destrozada. Nun dos afluentes do curso alto do río Deza, no río de Grobas, tamén se levou unha ponte de madeira nun sitio que se chama Costa da Fariña. Vale. Estaba incluída a ponte no proxecto xeral de toda a obra do Candán, non? A pasarela de madeira que estamos falando? Desde un inicio, moi ben. Por que se elixeu ese lugar? Elixeu-no algún político? Elixeu-no algún técnico? Un técnico, moi ben. Haberá que preguntar por que se elixe ese sitio onde se xuntan dous ríos, onde o efecto das ríadas é moito maior ao sumarse ás cheas dos ríos, non? Aí hai un erro técnico, é un erro técnico, non? Terá que dicir un técnico. Terá que dicir un técnico. Di que a ponte estaba ben colocada. Ás veces os técnicos erran, non? Poden errar. E os políticos. E os políticos. Vale, quédame claro. Falaron con algunha persoa da zona para informar da construción desa ponte, veciños, propietarios, comunidade de montes, alguén que pudera ser coñecedor deso? Falaron? Con quen? Pódenme dicir con quen falaron? Home, falouse... O proxecto tiñano, polo menos, a comunidade de Non pode decir así un par de nombres concretos de con quen falaron? Home, eu direi o que teña que dicir. Falamos coa comunidade de Montes de Zobra e coa comunidade de Montes de Moa, falamos cos veciños de Bustelos, e falamos con moita máis xente. Ahora, eu non, voulle dicir, eu non coloco pontes, vale? É un técnico que decide onde se coloca unha ponte. O de sempre, cando os problemas son... Home, cando hai problemas son os dos técnicos. Si vostede entende, mire... E cando queremos despois... Eso dá igual. E cando queremos despois facer espolio político, pois utilizamos os técnicos para informar. Hai un proxecto, teno a súa disposición o proxecto. Sí, vou non consultar, pero quero ir sabendo ahora así algunhas cousas. É un tema que deixei co PP canalizar a total, foron os que primeiros o sacaron, non me vou, xa traballan eles, que o fan bastante ben. Incluía o informe técnico do Concello as características da obra, da ponte, lugar, altura, largo, materiais tamén incluía, e permisos. Pido o informe técnico. Vale. Pero si queres... Non me pode falar algo dos materiais que tiña esa ponte? Home, había algún material ilegal nesa ponte? Pero é que eu non, mire, eu non sei de materiais ni de tal. Eu sei de que pido un proxecto técnico, se encarga un técnico e un técnico entrega un proxecto e ademais ese técnico é director de obra. Polo tanto, eu... Aí pode que tamén houber algún tipo de barniz eu gustosamente... de dubidosa legalidade. A ver, Juan, eu gustosamente ensinoche o proxecto. Bien, perfecto. E ti colles o proxecto e miras tes os proxectos creo que non se poden facer copia, non, señor secretario? Bueno, depende, eso depende. Pero velo, podes velo cando queiras. Sí, bueno. Moi ben, rematei. Gracias. Seguinte punto, por favor. Punto número 6. Empezamos a aplicar os 8 minutos de intervención, de acordo? Punto número 6. Moción do Grupo de Goberno en relación coa expropiación fallida por parte do Concello dunha parcela en Penarredonda, monte comunal de Bermés. Ten a palabra o Teniente Alcalde. Ben, vou ser breve aquí. O que creo importante é o acordo. Os acordos que se vayan tomar, porque é importante, pois, para os veciños e veciñas de Bermés, sobre todo para a comunidade de Montes de Bermés. Resulta que isto é algo moi vello, vale? Tampouco é cuestión de andar contando cousas de que pasaron aquí hai 20 anos, pero o 6 de agosto de 1990, pois, o Concello Lalín e as Conselleiras de Relacións Institucionais, portavoz de Goberno da Xunta, pois queren poñer un remisor da TVG para mellorar as imaxes. Entonces establecen un convenio para que, coa comunidade de Montes, por unha parcela de 400 metros cuadrados. O 7 de xaneiro de 1992, en virtude dese convenio, a Xunta asina outro convenio
con Telefónica de España para a extensión do servicio de telefonía ao medio rural. Telefónica remite un escrito ao Concello solicitando unha cesión dunha parcela de 2.500 metros cuadrados para tal fin. O 27 de novembro de 1992 hai un informe do técnico municipal relativo a bens e dereitos a ocupar 3 parcelas, unha para Telefónica, outra para Retegal e outra para o propio Concello e proxecto para a instalación de aparatos radioeléctricos e de telecomunicación no Monte do Carrio de Lalín. O 2 de decembro de 1992, Telefónica presenta o proxecto e urxe a tramitación de licencia. O 18 de decembro de 1992 celebrase unha comisión informativa aprobando o expediente de expropiación forzosa, é dicir, expropiación forzosa dos predios que correspondían á comunidade de Montes de Bermés. Eso públicase no BOP. Na Comisión de Goberno acórdase tamén a aprobación do convenio de cooperación para o repetidor da sinal da TVG, facultando ao alcalde para a sinatura dito convenio. O 14 de xuño hai un informe técnico municipal sobre a licencia e di que as obras non son incompatibles co Plan Xeral de Lalín, todo sin prexuízo de outras autorizacións que se sean exigibles, pois Instituto Geográfico, ordenación do territorio. No Concello, o 16 de xuño de 1993, entra un escrito da Dirección Provincial de Telefónica lembrándolle o Concello que en data de 8 de outubro de 1992 teñen unha urxencia para a construción da estación en Pena Redonda e que ademais está prevista a inauguración co presidente Fraga, por lo que teñen que ter en regla toda a documentación. 5 días despois, o informe do secretario di: para a obtención da preceptiva licencia de obra habrá de seguirse previamente o procedimento establecido naquele artículo que señala, entre outros, os siguientes requisitos. Información pública del expediente por término de 15 días hábiles, con publicación en el tablón de edictos del Ayuntamiento y en uno de los periódicos de mayor circulación de la provincia, debiendo remitirlo con su informe a la Comisión Provincial de Urbanismo. Curiosamente, sin exposición pública dos 15 días, sin facer mención ao informe do secretario, no mesmo día que o secretario sabe ese informe, a Xunta de Goberno Local concede a licencia. É dicir, algo moi chamativo, é dicir, sin 15 días. Bueno, falábamos antes de que se nós fixéramos unha tramitación un pouco chapuceira, home, isto de repente saltarse en todos os trámites dunha expropiación, pois como se ve, pois non está ben feito. Ben, e queda aí a expropiación, é dicir, nunca máis, a pesar da valoración que estaba, bueno, eran 4.196,63 metros cuadrados, e a valoración que se facía era de 100 pesetas metros cuadrados, falábamos en pesetas, e eran 419.660 euros, que nunca se depositaron ni a Caixa de Depósitos e nunca se fixo ningún trámite máis administrativo para que a comunidade de Bermés percibira eso. Nunca se fixo e aquí non consta. Por lo menos o secretario di que aquí non consta nada deso. A día de hoxe, o Concello ten ocupada a parcela, Retegal ten ocupada a parcela con 2 antenas, que usan outras cadeas de Televisión Nacional, supoñemos que pagándolle, vale? É dicir, teñenlle que pagar polo uso. Fixo obras fora da correspondente parcela, ocupando terreos da comunidade de Montes de Bermés sin ningún tipo de habitante. E Telefónica ten as súas instalacións sobre as que presta servicio de banda ancha, é dicir, que non só estaban os que inicialmente tiñan que estar, sino que ali pois, crecen as antenas dun xeito seguramente irregular. Crecen, refírome ao pasado, creceron. Entón, nós o que creemos do Grupo de Goberno é que hai que recoñecer toda esta situación, que non se levou a cabo esa expropiación, que se iniciou no pleno de 31 de decembro de 1992, e que se non teñen ningún título habitante, a parcela debe ser obxecto de expropiación. É dicir, ou senón, mantela en perfectas condicións e permitir o seu uso prioritario para os fins que previamente foron establecidos. E no segundo punto de acordo, facultar ao alcalde para a sinatura do correspondente convenio coa Comunidade de Montes nos termos previstos no anterior punto. É dicir, que a Comunidade de Montes de Bermés, primeiro, que se lle reconezan os seus dereitos sobre esas parcelas que realmente se ocuparon sin expropiación previa, e que
se, digamos, indemnice, se faculte a Comunidade de Montes de Bermés para que tome as decisións pertinentes sobre unha parcela que é súa. Sen máis. O Partido Popular ten 5 minutos. Bueno, bos días a todos. En primeiro lugar, dicirlle ao señor secretario que vemos hoxe neste pleno que informes que tiñan que estar nos expedientes non están, informes que o señor alcalde se saca da manga cando quere, e por iso voulle facer unha cuestión de orden ao señor secretario. Dende cando o pleno ten que recoñecer un expediente que se tramitou ou non? Este expediente é do ano 92-93, 1992. Eu non estaba aquí e non coñezo nada de todo este expediente. O que fixen cando vine a moción o día seguinte foi, con personal que está en Secretaría, pero que non pertenece á Secretaría, pedir información a Retegar, a Telefónica e a Caixa de Consignación de Depósitos. Dos tres solamente contestou a Caixa Xeral de Depósitos de que non hai expediente de expropiación. E do demais, estamos buscando e aínda non atopamos nada, porque non sabemos, non atopamos todavía moita información deste tema. Entón, non sei exactamente o que se pretende de mí. Non, refírome... Eu estou buscando a documentación que se pode dese ano 1992, que xa hai 30 anos aquí, isto. Refírome se non hai técnicos na casa que poidan facer este informe ou certificación. Sin ter que virar isto. Que poidan facer o informe o que se pide na moción. Non, que, vamos a ver, na moción dase por suposto que non hai nada desto. Eu teño que comprobar, e claro, isto leva tempo, claro, porque de momento solamente aclaramos que non hai expropiación. Eu non sei, por exemplo, se a Comunidade de Monte Vecinal de Bermés estaba constituída neses anos ou non, non sei, habrá que tamén pedir. A documentación da licencia de obra parece que... Está constituída porque se firmou un convenio con eles, non? É dicir, que non teria que estar constituída, non? Ahora lle explicarei, señor Casal, despois explicolle a vostede. Mire, con relación ao segundo punto, señor secretario, o de que o pleno ten que facultar ao señor alcalde para firmar un convenio coa Comunidade de Montes de Bermés, é necesario que veña a pleno esa proposta? O señor alcalde non pode firmar os convenios que lle parezca ben? Vamos a ver, eu sei explicante que estou buscando información. Está falando en pretérito, refírese ao anterior alcalde, non a mí. Eu sei informar que estou buscando información. Cando teña información, pois fareme unha composición de lugar cos datos que teña. De momento non teño todos. Xa dicen que non sei se a Comunidade de Monte estaba constituída e non sei se hai máis documentos ou non hai, porque estamos falando de 30 anos. O lógico sería primeiro mirar e despois que viñera esta moción se tiña que vir, digo eu, non? Esta moción presentouse como todas o mércores, día da convocatoria da Comisión Informativa, ás 2 da tarde, e como tal, eu o día seguinte din orden de que empezaran a buscar o tema. E co personal que temos é o que estamos facendo. O lógico sería que se pide autorización tamén para facer para firmar un convenio coa Comunidade de Montes. O lógico era que viñera tamén un borrador, polo menos, do que pretende firmar, porque se quere o plácito do pleno para firmar o convenio, o lógico era que viñera o borrador. Non lle parece? Quere que eu conteste? Non, eu creo que o lógico... Perdón. Perdón. Unha cuestión. É dicir, entendo que esgota o seu primeiro turno, isto non é a comparecencia. É dicir, faga a súa exposición. Perdón, deixeme rematar. Tengo un tempo parado, como fixo unha cuestión de orden ao secretario parello o tempo, 2:23. Se quere continuar o que queira hasta os 8 minutos, non me fagas... Pero que dis? Que dis? Nós temos 5 minutos para contestar tamén. El 8 para expoñer, 5 para contestar. Mira o regulamento. 8, 5, 5, 3 no segundo. E o terceiro pleno xa que facemos o cuarto, xa o deberíais saber. 8, 5. Vou aplicar o regulamento como temos acordado entre outras cousas con vostede. Vale? Ou non? Vale. Continúe... Antonio, mire, no primeiro que non se cumple, perdona, o primeiro que non se cumple o regulamento é no número de mocións por pleno. Por exemplo, que é un máximo de 2. Por exemplo, non se cumple, polo que vexo, pero bueno, non pasa nada, somos flexibles, vale?
Aquí temos un regulamento de tempos que penso seguir aplicando e vostede, por certo, con total flexibilidade, se pasa un pouco, non pasa nada, de acordo? Continúe. Vaime Non me contar o tempo tamén Pode- cando usted me interrumpa. Dixen que vou ser absolutamente flexible. Flexible, vale. sabes o que significa, Moi verdad? ben. Pois adiante. Mire, para nós esta moción ten dúas partes. Unha primeira proposta na que expoñen unha situación como se houbera algunha irregularidade. Creo que nada máis lexos da realidade. E unha segunda que é como pretenden solucionalo. Entendemos que é un episodio máis do circo e dos brindes ao sol no que queren converter o pleno. Creo que isto é para tapar a súa incapacidade xestora. Tamén o explicaremos. Con esta moción pretenden colocar a idea de que o pleno acordou unha cousa e o goberno fixo outra distinta, cando non foi así. Voulles contar. A principio do 92, e despois de firmarse a cesión dos terreos e permitirse a colocación dunhas antenas que melloraron tanto a cobertura da televisión como a telefonía, a moitos veciños do rural encargáronse informes técnicos para desenvolver a expropiación dos terreos, proceso que se aprobou en pleno. Cando os técnicos intentaron saber, averiguar, informarse de quen eran os propietarios destes terrenos, pois atopáronse que non había uns titulares dos mesmos. De feito, por non estar claro, creo que non estaba nin claro a que parroquia pertenecían. Está nun sitio onde están colocadas hoxe as antenas, onde confluyen os lindes de varias parroquias. Creo que incluso houve un litixio sobre elas, pola titularidade dos terreos, e incluso pois, a sentencia definitiva sobre eso foi, a definitiva, despois dun contencioso, foi, o resultado veu o 16 de noviembre do 2009. A clasificación do monte obtiverona o 2 de maio de 2002 e a Comunidade de Montes constitúyese definitivamente o 22 de setembro de 2005, 10 ou 12 anos despois de que no pleno se acordase a expropiación duns terreos que daquela non tiñan titular. Se no ano 93 non se expropiou, foi única e exclusivamente porque non había a quen lle expropiar. E mira unha cousa, a partir de setembro de 2005 sería a Comunidade de Montes de Bermés quen tería que solicitar tanto a Telefónica como a Retegal ou as empresas que ali estén ubicadas o abono da parcela, se así o deciden, claro. Dúas consideracións lles vou expoñer nas que imos a xustificar o noso voto en contra. Primeiro, entendemos que non fai falla que o Pleno recoñeza que non se levou a cabo esta expropiación. Eu creo que con un informe técnico dos que vostedes casi todos os días piden, de que non hai tal proceso, chégalle. O resto creo que é parte do seu circo. Si quere tamén podemos traer a pleno as mocións nas que se pide ao pleno que se recoñeza que non se arrachou o auditorio de Vilatuxe, que se perderon subvencións xa neste ano como mínimo 300.000 euros, que non se tramitou ben o tema do ENIL, ou tamén que o pleno recoñeza que son un goberno que vai de chapuza en chapuza. Imos votar en contra desta moción tamén porque creemos que o alcalde non necesita do pleno para asinar este convenio, como tamén nos pide autorización para outros. Se lle fai falta a autorización do pleno, trae ao convenio. Debatímolo e votámolo. E seguramente incluso votaremos a favor. O que non imos é darlle un cheque en blanco para que firme un convenio que non coñecemos. Repito, se queren o noso apoio, traen o convenio ao pleno e despois falamos. Moitas gracias. Bueno, Antonio. Espera, perdón. Señor Cruz. Non tienes que pedirle perdón. Non é necesario. Señor Cruz, adiante.
Ten 5 minutos. Eu entendo de que quero empezar dicindo polo río abaixo vai unha troita de pé, non é unha troita, neste caso é unha ponte, e por aí foron uns cuantos cartos. E por que fago esta acotación? Porque os convenios, aquí unha das primeiras veces que se fixo carga política contra Cruz, foi polo tema das bandas, e para aí os convenios non valían. Parece que o alcalde ora sí que ve en certas operacións que o convenio é un proceso que pode arranxarlle certos problemas. Que eu non vexo aquí un problema, se me equivoco, que me corrixan, porque tampouco son un erudito en leyes, ni no procedimento local, pero eu creo que a competencia neste momento pode ser perfectamente do alcalde, pode decidir si lle dá este convenio ou non lle dá este convenio. Por lo tanto, que veña aquí pedir algo, paréceme que pode ser para facer un pouco de política, paréceme unha moción moi insignificante, porque non deixa de ser encher un pouco os medios de prensa. Eu, obviamente, non podo posicionarme se o secretario non se posiciona. Entón, esperarei ao seguinte turno de exposición a ver se se posiciona un pouco o secretario, pero se el mismo se sinte desinformado e que non fai ningunha lectura hacia un lado ou hacia o outro, ou non fai ningún informe, eu, ao sentirme desinformado, pois tamén teño que actuar en consecuencia. Reitero, faltan eses fondos das bandas que sí que se poden xerar por convenio, pero hai convenios que interesan e hai outros que non, dependendo, ben se ve, quen nos pida ou quen non nos pida. Ben, eu, Antonio, deixame un pouco, non sei, preocupado ou sorprendido na tua intervención. Primeiro porque dixes que ocupamos o monte porque non tiña dono, e o Concello vai e ocupa o monte porque non ten dono. Eso non pode ser así, é dicir, ti sabes que eso non se pode facer así. Haberá que buscar os propietarios, eso non se fai, non ten dono, veña pa diante, e dun día para outro otorgamos unha licencia que non se podía otorgar e facemos unha expropiación sin exposición pública, sin depositar os cartos na Caixa de Depósitos e sin que logo, sin preocuparnos de que logo eses cartos cheguen aos seus propietarios, porque evidentemente o que está demostrado, e ti mesmo acabas de dicir, é que realmente non se levou a cabo unha expropiación e que, ademais, non se lle pagou nunca á comunidade de Montes de Bermés os cartos que lle correspondían. Porque se dis que logo se constituiu que se existían os propietarios, o lóxico será pagarlle a eses propietarios pola expropiación dos seus terreos. E o non lóxico será que se vayan ali acumulando antenas nun sitio que se non é de ninguén, como dis, aínda que sí que tiña dono, evidentemente, se vayan acumulando antenas no termo municipal de Lalín, sin ton ni son, nun sitio que, bueno, que é de todos, ou é dos veciños de Bermés, pero desde logo, se estuvera expropiado, sería de todos. E ali están operando empresas, vale, que dan servizos, algunhas simplemente con ánimo de lucro, vale, é dicir, Telefónica dá servizos, todos dá servizos, pero evidentemente hai un ánimo de lucro, melloran os servizos no rural, pero tamén terán que ter un pouquiño de cuidado co que ali se instala, e saber o Concello que está instalado e o que non, e nunca se deu conta deso. Ademais, evidentemente, hai que recoñecer os dereitos. Dis, estamos en contra de que se traiga aquí esta moción a pleno porque é extemporánea ou tal. Haberá que recoñecer que o pleno de Lalín recoñeza que non se fixo unha expropiación dunhos terrenos e que hai que pagarlle eses propietarios eses terrenos, eu creo que é de xustiza, é simplemente de xustiza. Tampouco piden moito, e desde logo estiveron sin esa parcela moitos e moitos anos, vendo como outros a explotaban con fines de sacar, é dicir, de extractivos e de negocio. Entonces, bueno, pois creemos que de xustiza é bastante pouco piden, porque poderían pedir outras cousas como que o parte do lucro obtido por esas empresas e verter a eles por ocupar eses terrenos que lles correspondían. Por lo tanto, creo que aí non, pide que primeiro que se reconoce que non se fixo expropiación, é o primeiro, e logo que se faculte ao alcalde para firmar un convenio, vale, nos termos que entre eles se acorden. O convenio que se pode acordar é o que se paguen os cartos ou que expediente, é unha moción. Vos facedes mocións.
Non, eu o que digo é que se faculta a alcaldía para levar a cabo a asignatura correspondente convenio coa Comunidade de Montes. Ou vostedes traen documentación en cada moción que presenta. Porque se queren falamos, logo se tocará falar de mocións, que traedes esta moción a pleno, este circo, non sei que, e é necesaria a moción que ven a continuación de que nos lle pidamos digamos, a Sociedade de Caza e Pesca Batidas de Jabalís, que nós, o Concello de Lalín, que facultade ten? É dicir, vamos, se seamos serios, me parece moito máis, digamos, aceitado recoñecer dereitos de organismos e asociacións legalmente establecidas que se foron usurpados por parte deste Concello que é o que se vai pedir a continuación. E é verdade, se hai unha expropiación, nin se paga, nin se depositou na caixa de depósitos eses cartos, que era o preceptivo, evidentemente xa dixo o secretario que contestaran que ali non había nada destes cartos. É evidente que non se pagou e non se fixeron os trámites. Eso é así. Queiran vostedes dicilo ou non, é así. Está ben recoñecelo, e se queren facultan ao alcalde ou non o facultan. Voten en contra da Comunidade de Montes de Bermés, de que teña os seus terreos, e eso parecenos ben. É dicir, vostedes voten e obren en consecuencia. Vale? Nós temos unha posición e vostedes teñen outra. Quere intervir o secretario, a ver. Vamos a ver. Voulle dar un minuto. Un minuto. Fala o que queira, ven. Adiante. Vamos a ver. Eu, o que dixen anteriormente, que dos trámites que fixen, solamente queda clara unha cousa, é que non hai expediente de expropiación tramitado. Hai un acordo de iniciación e, posteriormente, non se seguiron os trámites e non está consignado. Houbera ou non estuviera constituída, se supera quen era o propietario. Os expedientes de expropiación síguese con unha persona determinada ou cando é descoñecido. Ben, como non se seguía os expedientes de expropiación, o Concello dispuso de eses terrenos, eu non sei en base a que documentación, en que título, porque non o teño, pero en todo caso o que está claro é que non hai expediente de expropiación, e que, en segundo lugar, que están aí instaladas as antenas. Entón, unha das soluciones, bueno, pues xa se verá, pero habrá que pedir información á Comunidade de Montes en Mano Común a ver cando se constituiu, se é propietaria ou non, para que eses cartos que se debían haber consignado ou pagado previamente por convenios expropiatorios se lles paguen, se é que teñen dereito ou non, pero en un certo tempo eu teño que pedir documentación. De momento, que sei é que non houve expropiación, que non a houve. Expropiación non hai. Que iniciastes, que distes unha licencia para antenas en pero terrenos... máis claro agua. máis claro agua. Non lle está dicindo que non hai expropiación. É que está moi claro, Antonio, distes licencia para que se instalaran antenas nuns terreos que non eran do Concello, distes a licencia dun día para outro, sin os 15 días de exposición pública, non consignastes os cartos, logo, cando tocaba pagar, non pagaste, decir, non fixeste nada do expediente de expropiación, e as antenas situáronse ali. Eso é evidente, é dicir, é como se ora chega... Se ve que fixemos algo de denuncie. Non vou denunciar. Perdone, Antonio. No, é que Non me vou parece por que aí. dá esa impresión de que fixemos cometemos algunha ilegalidade. Non vou por aí. Bueno. Sí. No archivo. Ojalá aparece algo máis. Ahora, eu non son arqueólogo arquiveiro, non... Tome nota de eso, por favor. Pero pagouse. Pero pagouse... Como? No, por meses non levabas, xa levabas casi... En que ano empezaste? 92. 92. 90. No, pero digo que isto de 92. Non o ves, isto 93. Cando se dá licencia. Levabas 3 anos, é dicir. Claro. A ver, perdón. A ver, Antonio. Perdón. Eu quero claro unha cousa, un malentendido. Antonio, non estou acusando de ninguna ilegalidade. Estou dicindo o que dicía antes Crespo, diferenciar ilegalidade de irregularidade nunha tramitación administrativa. Vale. O que si é que hai uns dereitos sobre os terreos, e haberá que expropialos. Aquí trouxeste esta vez tamén que se lle pagaran uns árboles en Vilatuse porque había uns dereitos, sí ou non? Sí que creo que están pagados. Ou está a orde... Sí que están pagados. Bueno, están pagados. Creo que foi en euros, me parece. Perdón, Antonio, a ver, quen fala, Antonio ou ti? Tes 5 minutos, Antonio.
No, 5... Segundo turno... Mire, o que... 5 e 3. Ah, sí que a moción é nosa, perdón, ten razón, ten 3 minutos, disculpe. Ten razón. Cando se poñan de acordo os dous, empeza. Mire, o que está claro é que daquelas xestións e acordos, por un lado, mellorouse o servicio de recepción de televisión, a la línea de toda a comarca. E, por outro lado, pois, o facer chegar a telefonía a moitas parroquias do rural que estaban sin el, moitísimas casas do rural, pois, creo que foi un servicio que daquela, pois, creo que foi unha obra boa. Os veciños, consta incluso na moción, que si firmaron a cesión dos terrenos. Si firmaron unha cesión, pero... É o que te estou dicindo, firma a cesión, pero vos ocupastes sen pagar, sen nada, home, sen facer o trámite. Mire, o que está claro é que esta moción non facía falta que viñera aquí. Nin con un informe técnico era suficiente. E o señor alcalde firma os convenios que quere, o sea que non ten impedimento ningún para firmar este convenio tamén. O sea que eu creo que é un error traer isto aquí. Pero, bueno, mire, saben a diferencia entre vostedes e nós? Para nós a prioridade foi e serán os veciños o primeiro, e os veciños de todo o Lalín. Eu creo que cas xestións aquelas que se fixeron, pois eu creo que se beneficiou a Lalín e a comarca. Creo que vostedes se dedican a buscar nos queixos a ver que topan, e o que está claro é que, mire, o tema... Mire, se me dedico a eso... Eso non me contará no tempo, a interrupción. Non te preocupes, se me dedico a eso... Bueno, veña, continúe. Mire, o que está claro é que algo deben andar buscando, porque... De que? Nos queixos, porque non é normal. Ti eres un home inteligente, sabes de onde ven esta moción, a que sí? Sí. Bueno, pois xa está. Sí sei onde ven. Entón non é caixóns nin nada. En todo caso, isto é moi bello. Por eso imos votar en contra. Por eso imos votar en contra. Non temos nada contra os veciños de Burmés, por suposto. Pero, escoite, non, sabemos perfectamente como se pode resolver e as formas soterradas que teñen algúns de traballar. Mire, en todo caso, decirlle que no próximo pleno, bueno, se queren traer o borrador do convenio, pois nós aquí debatiremoslo, mirarémoslo e seguramente votamos a favor. Pero por último, vou dicir que no próximo pleno presentaremos unha moción para solicitarlle ao señor alcalde, que xa que ten boa disponibilidade, que cando queira firmar algún convenio, pois que pida autorización ao pleno e máis traga o correspondente borrador. Dounos o PEPA precisamente para solicitalo. Moitas gracias. Ten 3 minutos. Sí. Vaya por diante que o secretario me parece unha persoa simpática, que ás veces temos as nosas disputas, pero bueno, imos a acabar comendo por aí algún cocido porque vostede é simpático. Empeza as posicións dicindo, solo falta aquí unha cousiña. Todo o mundo sabe como gañar, gañar, empeza a enunciar, Dios mío, faltaba todo. Cago en Dios. Podo contar a anécdota do comezo do pleno, podo distendir un pouco o pleno. Casi é igual co tema dos micros, Dicen que faltaba a expropiación, que teño un documento donde di que non hai nada consignado. Bueno, bien. Ni atopamos nada. Ten a facultade o alcalde de firmar os convenios, non, señor secretario? Bueno, vamos a ver, hai que ver o contido do convenio, claro, o sea, non todos os convenios son iguales. Aquí estamos falando de unha disposición de uns terreos en concreto, que de momento, como non temos libre inventario de bens, que quere que diga? Vale, pois eu estarei en contacto con vostede para instruirme no caso, aprender un pouco deste caso, e según vostede se vaya pronunciando, neste vou intentar aprender de vostede, a ver se me enseña algo.
Procedemos á votación. Votos a favor. Grupo de Goberno. Votos en contra. A oposición. Partido Popular non adscrito. Vamos. Que votan xuntos. Seguinte punto. Punto número 7. Moción do Partido Popular para exixir ao Goberno a inclusión no Plan de Concello 2018 de todas as iniciativas propostas que foron aprobadas en sesión plenaria e que están sen acometer. Teñen 8 minutos. Ben, non nos fan falta nin os 8 minutos. Nós o que pretendemos con esta moción é dicirlle ao Goberno que no ano 2018 a Diputación xuntou o Plan Concellos do 18 e do 19 nun único plan, polo tanto, que polo que vimos na prensa hai unha cantidade de diñeiro importante e nós o que dicimos é que aquelas obras que foron aprobadas aquí en pleno que as teñan en conta se queren e o desexan e que, aínda que poñemos aquí na moción unha serie de obras, eu engadiría, porque falando co concelleiro nun escrito dicíame que algunhas das que propuxo ela que están aprobadas que non figuran aquí, nós fixémolo ca documentación que tiñamos, probablemente sexa certo, entón eu estou disposto a aclarar eso, porque nós aquí puxemos arranxo do pabellón municipal, referímonos ao vello, a compra de parcelas en Cercio, arranxo das pontes de Setelo e Cristimil, construción de novas depuradoras en Prada e Vilatuxe. É dicir, aquelas obras que fomos aprobando nos distintos acordos plenarios e que están sen executar, que se tiveran en conta. Ese é o motivo o que pedimos nós na moción, na parte dispositiva, e, lóxicamente, razonando que se hai un acordo plenario con maioría absoluta, pero en moitos deles incluso por unanimidade, quero recordar, ou senón por unanimidade, co voto a favor do Goberno. Ao mellor incluso hai algún con algunha abstención, pero todos con maioría absoluta como mínimo. Eu pido que nós o que queremos pedirlle ao Goberno é que recolla no Plan Concello de 2018-2019 a consignación económica necesaria para esas partidas. E como as partidas parece ser que non están todas ben referenciadas, eu que digo é poñerelle unha coletilla polo que dixo, polo que me comentou o primeiro do pleno o concelleiro nun escrito, non só as que veñen aquí, que son algunhas, senón todas aquelas que foron aprobadas no pleno do Concello de Lalín ao largo deste mandato e que foron aprobadas por maioría absoluta. Algúnas delas, como digo, co voto en contra do Goberno, pero outras co voto a favor. Entón, o que facemos é pedir eso. Nada máis. Non tardei nin 8 minutos, tardei 2 minutos. 2:21. O sea, a moción refírese a todas estas e al que foron aprobadas do ano 2015. Que non están eu refírome, eu non sei se, Juan José, ti referías que algunha obra non estaba, algunha obra que foi aprobada aquí no pleno que non estaba recollida nestes puntos nosos. E se non está recollida, eu que digo é meter as que estén aprobadas con maioría absoluta ao largo. Non son tan, son estas, pode haber algunha, pode haber 2 ou 3 máis, non sei. Ou nin siquiera eso. Nós recollemos as que vimos nós todas. Moi ben. Concelleiro non adscrito ten 5 minutos. Pois, vista a deferencia do PP, nada, eu que conste que sexan todas as que foron aprobadas por maioría dentro deste pleno e nada máis, si que faltan aí unhas cuantas e agradecer que se teñan en conta, non vou enumerar todas, pero poderíamos falar dos 4 Alcantarillados, Vilanova, Xesta, Cadrón, Votos, poderemos falar de un par de... Cadrón e Votos están Cadrón e Votos están, despois podemos falar de Auga de Treidas de Bustelo, podemos falar de algún camiño que está aos puntos de captación de Aveiga e Carballeda. Bueno, en Alperizo arranxo tamén de punto de captación para a fonte de Parada de Alperiz. Tamén había un acordo plenario que ao mellor ese non é factible, pero que teríamos que debatir, que serían as casas de Moimenta. Todos os que estuveron aprobados, facemos unha enumeración e nada máis. Pero ao poñer todos, pois xa está. Moi ben. Paco, tes 5 minutos. Bos días.
Bueno, vamos a ver, nós ímonos abster, non, pero ímonos abster precisamente, bueno, como unha interpretación clara de intención de voto de que despois ninguén diga que votaron en contra de facer estas obras. Obras e actuacións que nós como goberno municipal temos pensado realizar e outras que é máis que evidente que non. Outras é máis que evidente que non. E tamén o vou argumentar. Claro, de ter en conta, como di vostede na exposición, claro que esta moción desde logo é unha moción de calado, unha moción de importancia, que vostedes argumentaron como se non pasara nada, pero é unha moción que vai na línea de flotación dun goberno que quera levar adiante un proxecto, como é o noso caso, non? Ou como pudo ser o de vostedes no seu día. Claro, vostedes falan de ter en conta, pero na moción falan de exixir, non? No apartado resolutivo. Vamos a ver, nos hai varias actuacións aí, despois, se queren vostedes, entramos polo miúdo, non o fixeron, eu tampouco vou facer, pero que, desde logo, bueno, xa con esta alegría última de que todo quede, todas as que se aprobaron no pleno, digo, dentro desa nova maioría, non? Da que se conforma este pleno, pois claro, é toda alegría, non? É tanta alegría que vostedes propoñen, incluso con esta modificación, que eu tiña cuantificado, sin, bueno, por riba, faltaría máis, que a moción de vostedes implica 2 millóns de euros aproximadamente, os compromisos de todo iso, e agora maiores, pois con esa alegría, no, eu argumento, despois digo... Nós o que queremos decir é de negociar, o sea, vamos a ver, claro, entón, falamos... É linguaxe diplomática, vale? Pois eu son un pouco diplomático, a ver se o dou sido, pero quero dicir, para que se entenda tamén esa abstención, eu estive cuantificando e vin sobre 2 millóns cos técnicos que podía valer eso, e ora maiores, con esa rigurosidade típica, pois nada, e metemos a maiores, pois todas as que se aprobaran, entón hai 2.600.000 euros, que, por certo, non é hasta remate do mandato, como pon a moción. Esos cartos son para 2 anos, non? Todos, o subconsciente a todos nos... Non, ainda é para máis. No, pero quero dicir, podes prorrogalo, pero quero dicir, pon a súa moción, digo, porque todos funcionamos nesa... Pero é un proxecto 2018-2019. Sí, todos funcionamos... A ver, eu non interrumpín. Todos funcionamos nesa dinámica que evidentemente teñen que estar, para os municipais, como decía outro, non? Pero que en todo caso aclarar iso que pon a moción. Bueno, en definitiva, por que digo con a moción política? Bueno, porque a súa estrategia é deixar sin capacidade a este goberno de xestión. A súa estrategia é unha estrategia clara de consignar cartos para evitar que, desde logo, este goberno poda facer realidade o diseño do goberno e dos compromisos adquiridos, non? É unha moción que, ademais, bueno, eu creo que vostedes gobernan desde o 79, entón, chócame moitas veces que haxa cousas que din como que era un apocalipsis e non se fai, se eran tan prioritarias e levan así todo o tempo, porque non se fixeron no seu momento, e outras que a que lles digo abertamente que non se van facer, que son actuacións que mellorou sustancialmente con cartos públicos, polo tanto, de todos os veciños e veciñas de Lalín este goberno, e que, é un auténtico cachondeo que vostedes pidan que se volva a actuar sobre as mesmas, non? Cuantifiquen as pistas, vaya por diante, o que está acordado con vostedes, por exemplo, o tema de pistas, para non ten debate. Abertamente tamén llo decimos, porque os compromisos hai que cumprilos e nese sentido, eso vai por diante. Un minuto, Paco. Un minuto, digo. Como? Digo, cheu, que un minuto, digo. Entón, claro, méteno aí, nós non vamos meter ningunha desas pistas, ou prácticamente ningunha, porque as queremos facer na línea de Deputación, porque as queremos facer con recursos propios, non? Claro, é curioso, non? Tamén ver como vostedes facían cando gobernaban as propostas que a oposición lle facía, non? Eu creo que non houve unha proposta que a oposición lle fixera ao longo de todos esos anos que vostedes gobernaron e que, por tanto, agora vostedes, efectivamente, hai unhas novas maiorías
que son máis que evidentes, pero, come, non nos den leccións a ese respecto. E, sobre todo, eu creo que as cuestións hai que falalas, eu non serei sospeitoso de apostar por esa línea. Remato o seu tempo, gracias. Sí, vou rematar un segundo só. E, pois, claro, incluso son contradictorias con debates anteriores, non? Quero dicir, teremos que decidir por onde van certos gastos. Por exemplo, estou pensando na Ponte de Bosteros, que seguramente non baña por esta línea, pero que, en todo caso, teremos que arranxar, teremos que ter ese compromiso. Eu non me aguanto de decir o tema de Bosteros. A min boto en falta o tema que o director de obra día de hoxe non abra a boca. Eu quedo totalmente asustado con esa situación, porque evidentemente para min é máis corresponsable, e que, en todo caso, o que aquí vostedes cuantifican supera a cantidade que temos incluso de cartos asinados nesos 2 anos por parte da Diputación. Gracias. Partido Popular ten 5 minutos. Non me fixeron falta os 8 minutos, nem me fan falta os 5. Bueno, pero eu informo para que teña claro. Agradezco-llo moito. Nos facemos as mocións que estimamos oportunas, independente de que lle caen mellor ou peor ao goberno. A situación neste Concello é a que é, e nos facemos as mocións que consideramos oportunas. Lle guste ou non lle guste. Intentamos facer o mellor posible, intentamos ser o máximo respetuosos posibles, e, lóxicamente, por vostedes verán, fagan o que estimen oportuno. É dicir, nos facemos unha moción que entendemos que debemos facela para dicirlles que nos propoñemos eso. E se o queren facer, alá vostedes. Se non o queren facer, pois nós actuaremos en consecuencia, ni máis ni menos. Eso sempre foi en política, é dicir, a oposición presenta as mocións que estima oportunas e o grupo de goberno por votas a favor ou en contra. Pero sabe que lle digo? Que se absteñan non me preocupa en absoluto, porque, inda que nos votaran en favor, probablemente non lo debían facer igual. Entón, que máis dá? Moi ben. Concedero un escrito, 3 minutos. Reiterar, como sempre veño dicindo, de que os incumplimientos plenarios foron exagerados, non hai ningunha mostra a querelos cumplir, e, bueno, eso sería outro dos motivos polos que eu probablemente podería haber judicializado o pleno do Concello de Lalín enteiro, o goberno enteiro, pero non tomei a decisión de ir esperando, e xa se verá, porque agora ábrese a veda, e ao abrir a veda pode caer disparos aos paxaros por calquer lado. Moi ben. Paco, algo máis? Sí, bueno, eu non sou nada partidario de disparos. En todo caso, hai unha cuestión, non? Eu creo que hai que diferenciar sustancialmente o que son compromisos en base a unha mesa de negociación, que, insisto, este goberno ten a vontade inequívoca de cumprilos, faltaría máis, e outra cousa son os acordos, e tamén así o falo claro, resultantes dunha maioría absoluta e lexítima que existe neste pleno. Por lo tanto, creo que son cuestións sustancialmente distintas e que, ademais, vostedes tamén, bueno, faltaría máis, e cando, eu vou coller un argumento de vostedes, cando gobernaban, non? Que quen lle toca gobernar daquelas decían eran a vostedes e por eso nos votaban en contra. Pois nós tamén, nós queremos levar adiante un proxecto, entendemos que moitas das cousas que aquí se refliten son prioritarias e así imos executar na medida das nosas posibilidades, pero, bueno, quero dicir, facer demagoxia con todo o que se move, pedilo aquí e que, desde logo, sobrepasa a capacidade orzamentaria das partidas que piden, pois fala as claras. E, insisto, é tan lexítimo no xogo político que vostedes pidan isto para deixar sin capacidade de actuación a este goberno, como será tan responsable por parte deste goberno non facelo para priorizar nas cuestións que nos entendemos que é onde temos que poñer o acento para o interés xeral, digo, e iso é o que nos leva a ter o argumento nesta moción. Moi ben, se queren decir algo máis. Sí, como a moción é nosa, simplemente para concluir que non si o debate político o entendo. O que non entendo, señor Vilariño, é que ás veces se nos cree que nós somos tontos, porque moi listos non somos, pero tontos tampouco. Hai mocións que foron votadas, hai obras que foron votadas por unanimidade, por unanimidade. Entón, se vostedes votan a favor,
non nos fan nin caso, eu basicamente refiro-me a esas, pero en todo caso, están legitimados, nós facemos a moción porque nos parece razonable, di que o deixamos sin reacción ao goberno. Eu creo que non é así, porque moitas destas obras seguro que coincidimos, e o que lle diga é unha cousa. Mire, para aprobar un orzamento, asegúrolle que o PP Nacional está facendo un caixas de bolillos, que ainda veremos se salen, que creo que ás veces o meu gozo nun pozo, non? Pero para salir os orzamentos hai que andar tendo mau de moitos huevos, non sabe? Pero huevos non de huevos de animal, nin de persona, bueno, de animal sí, pero de galiña me refiero, que hai que ter la cesta. No, quero dicir, me refiro a que hai que ter tempero de moitas cousas. Se unha persoa para aprobar, como dicen os cambotes, que é unha frase que atribuyen aos cambotes, pero que se podría extrapolar a Comaracodeza. Os cambotes dicen que hai que dar e tir. Non sei se vostedes saben o que significa eso. Hai que dar e tir. Pois eso, algúns gobernos, como o de Rajoy, en Madrid abrigan. Entón, nós facemos esta moción non para fastidiar a naide, senón porque é unha moción política, vale? É a nosa obligación. Unha cuestión por alusión só que me esquecín e que sí que... Quero dicir, aquí incluso piden en acordos plenarios que vostedes se refire, por exemplo, hai un acordo de fai moi poucos plenos como era o tema que vostedes fan alusión como é o tema das actuacións do polígono, onde un dos puntos que introducimos foi precisamente... do polígono, vale. Un dos puntos que se introduciu nese debate, a petición de vostedes é solicitar unha reunión con Diputación e Conselleiro, cousa que está feita, e que, claro, que quero dicir con isto? Que nos agardamos que varias destas actuacións permítanos se xamos capaces de financialas con cartos de outras administracións e, por tanto, non perder capacidade orzamentaria para mellorar outros problemas que teñen os nosos veciños. Por iso que incluso nese sentido esta moción ten auténticas contradicións. Eso que vostede dice, se se fai, dá igual con quen se faga, eso non é discutible. Vou rematar dicindo que, non sei o que dixo Paco na primeira intervención, ainda que o temos falado antes, pero que evidentemente moitas das cousas que aquí se piden xa estemos incluso en marcha, non? Non sei se os relataches, porque tiven que salir por unha chamada importante, estes días teremos reunións cos veciños de Cadrón, semana que ven creo que é, non, Miguel? Polo tema, aínda que nos digan os técnicos que é moi complicado técnicamente pola cantidad de rocha que hai ali. Outro día falei con un segundo coa súa concelleira de temas de sanidade e xa lle dixen que, por exemplo, o terreo este que está diante da iglesia de Cercio estamos cos procedementos para poder facelo e diferentes actuacións nas que evidentemente coincidimos, en outras non coincidimos, isto é así, pero eu creo que o grado de coincidencia no plan da Diputación vai ser bastante alto, en isto estou convencido, pero déxenos a nós tamén que fagamos política para eso nos votaron, para eso estamos legitimados, e eu entendo, como dixo moi ben o concelleiro Paco, que ao mellor algunhas maiorías que decide o povo son legítimas e outras plenarias ás veces ilexítimas, polo menos políticamente falando. Procedemos á votación, votos a favor da moción do Partido Popular, votos en contra, ningún, abstencións do Grupo do Goberno. Seguinte punto. Manolo, tes 8 minutos. Xa me toca, non? Isto, non sei se Punto funciona. número 8, moción do Partido Popular solicitando a Xunta e a Sociedade de Caza e Pesca de Lalín que continúen coas accións de control da fauna salvaxe para minimizar os danos causados en cultivos e praderías. Bueno, pois, moi bons días a todos. Bo día. Primeiro, antes de empezar ca moción, espero que haxa un consenso, porque eu vin nas comisións informativas que había certa discrepancia no goberno. Espero que haxa un consenso de todos en general, porque os daños que se ocasionan no rural son para todos os gandeiros por igual. Porque o jabalí ten dúas cousas, unha mala e unha boa. A mala que arrasa todo por onde pasa e a boa que non conoce colores políticos. Por lo tanto, están todos os gandeiros afectados. Bueno, entonces vamos un pouco coa moción. Vamos a ver, esta moción, xa presentei algunhas mocións máis deste tipo, e estas mocións veñen mocións repetidas pola seguinte razón. No mes de maio, eu desplacei a Santiago, falei ca directora de Patrimonio, ca Sociedade de Caza, expoñéndolle todos os problemas que tiñan os gandeiros cando sembramos o millo. Entonces, que isto era un grande problema para
o tema rural, era un grande problema por gandeiros, que o daño que nos fai é a comida das nosas vacas, non outra cousa. Entonces, bueno, a directora dixo que, pola parte deles, que non había ningún problema, que se podían facer todas as batidas necesarias, todo o que fixera falta. Despois a Sociedade de Caza dicía que non, que non tiñan permisos, que non lle daban os permisos suficientes. Vamos a ver, un di dunha maneira, outro di doutra. Aquí xa non se trata de botar culpas, de pasar pelotas de un tellado para outro, porque despois as batidas empezaron no mes de agosto. O mes de agosto, con 30 e pico grados de calor, sabemos perfectamente que é imposible que os cás traballen, que se cacen jabalís, é imposible toda esa situación, e os braus cada paso veñen máis calorosos. Por lo tanto, o que aquí pedimos é que agora estamos nun tempo máis fresco, e que as batidas que se continúen e que non se paralice xa como se pretende, según as informacións que teño, no mes de febreiro. Porque entonces agora, se no mes de febreiro, a partir de aí non se pode continuar porque ven a cría, no mes de agosto porque ven o calor, e despois no resto tal, en canto ven o cocida e veñen cousas, pois o jabalí campa as súas anchas, non? Entonces non hai máis nada que ver que cando sembramos o millo, os daños que estamos sufrindo os gandeiros, as denuncias que se presentan e que non se presentan, pois a xente, uns presentan denuncias e outros non presentan denuncias, porque en realidad estamos cansados desta situación, non? Estamos cansados de todas estas cousas, porque isto non é novo, isto xa é de moitos anos que levamos loitando por esta situación e por estes grandísimos problemas que teñen os nosos gandeiros no rural. E eu que quería dicir, pois que unha vez máis, que todos en conxunto, que se lle a Xunta de Galicia e aos Tecores, a Sociedade de Caza de Lalín, que se metan en acordo, porque este problema hai que tratar de solucionalo. E non estamos pedindo que se acabe que iso ten que acabarse, que non haber máis jabalís. Non, estamos dicindo que se reduzan os daños e que se reduzan ao mínimo os daños da situación. Cando sembramos o millo, pois vemos todos os desastres, pero agora estamos vendo cando sembramos a erva os mesmos desastres ou máis. Entonces, isto está cansando, non? Isto eu entendo que os nosos gandeiros está cansando. Por lo tanto, por unha parte, a Xunta de Galicia que non bote pelotas aos Tecores e os Tecores que non bote pelotas á Xunta de Galicia. Porque aquí hai uns no medio que non timos culpa de nada e que estamos pasando as consecuencias e que estamos pasando os daños. Por lo tanto, trenes, que se senten e que se falen. Porque senón nos ven obligados a nós a facer todas estas situacións, a protestar, que fanos caso hasta cando nos fan caso, pero intentaremos que nos fagan caso se non nos fan, e é mellor para todos. Mellor para a administración, mellor para a sociedade de caza, mellor por gandeiros. Entendo que todos temos que traballar en conxunto, e así os fixemos moitas veces, e así pola nosa parte vámonos seguir facendo. Desde o Partido Popular, e eu mesmo pois vou estar moi atento a todas estas circunstancias, e, bueno, entendo que isto, como xa dixen, que non era novo, que se nos faga caso dunha vez, é que se fagan todas as batidas necesarias, non dicimos todas as batidas necesarias, que hasta que os daños dos gandeiros sean cada paso menos ou reducilos ao mínimo. Non que daños cero sabemos que non vai existir, pero al menos reducilos ao mínimo. E para terminar a primeira miña intervención, quero mandarlle un recado aos animalistas, que o día 20 deste mes foron tocar o chifro do Zón. Bueno, pois, non sei quen foi, nin quen nos acompaña, nin quen nos apoia. Esta xente que anda tocando por aí o chifro, en vez de andar tocando o chifro nun lado e noutro, faltarlle o respeto ao presidente da Sociedade de Caza de Dozón, que se dediquen un pouco para andar polo rural, e que miren un pouco a situación e os daños que timos os gandeiros no rural, porque senón, a mellor, pois que nos presenten a súa proposta, que vai ser, pois, o mellor, pois, matar vacas e amamantar jabalís, que se cadrea o que pretenden. Entonces, a ver en que punto estamos chegando. Para a miña primeira intervención, pois eu creo que nada máis. Oye, estou che vendo encima dun cabalo vestido de loro inglés detrás do zorro. Manolo, vou empezar... Tes 5 minutos. Vou dividir isto en varias partes. Primeiro... Perdón, Juan. 5 minutos. Vas falar, alcalde? Nesta moción vas falar? Non. Non, pois vouche pedir que fales, porque é unha moción que che queda ben. Entonces, como che queda ben, eu quero saber que opinas ti do número do censo de jabalís na zona
Pero este é o cabrón, home. Pero quero que me opines realmente, isto, ora en serio, si podes valorar o tema que dos ecologistas de Dozón e ti como te postularías en torno ao campeonato do Zorro, ou si vas seguir xogando a ser o Zorro ti ou a facer o Zorro, porque o Zorro é unha figura quizá mítica que non se pega moito. Podeste postular un pouco públicamente sobre que opinas dese campeonato galego que houbo en Dozón? Felicitalo pola súa intervención. 30 alcalde. Ben, Manolo, vou dividir a intervención en varias partes, vou tratar primeiro de ser empático. É evidente que os gandeiros están sufrindo os danos do jabalí, de outros animais, e é evidente que eso provoca perdas, e perdas moitas veces cuantiosas e que logo van ao balance da explotación, porque evidentemente se espera recoller unhas cantidades de millo e esas cantidades logo son moito menores, por culpa do jabalí, eso está provocando unhas perdas. Eso é máis que evidente. Pero eu creo que ese problema non se soluciona pegando tiros cada sábado por aí adiante e matando xabalís, porque aparte é algo que estamos vendo que non se soluciona. Ti mesmo dixeches, é un problema que leva anos. É un problema que leva anos. Levamos moitísimos anos vendo batidas. As batidas multiplícanse, cada vez hai, non sei quen anda co teléfono, non sei se é eu ou tal, non sei se é Pepe, apaga aí o... Pepe Crespo. E tiña cada vez máis batidas. O problema crece. Que se está facendo a Xunta de Galicia realmente polo control da fauna e sobre todo polo estado do noso monte? Existe unha planificación? Evidentemente non. É dicir, o problema vai en aumento. Cada vez máis batidas e o problema sigue en aumento. É dicir, que a solución non é facer batidas cada fin de semana e matar xabalís, que, por certo, moitas delas están sendo moi pouco exitosas. Moi pouco exitosas. Moitas delas que conseguiron a captura de moi poucos animais. E isto non se soluciona así. O que subyace, o que está por debaixo, é unha mala xestión do monte galego. O monte galego está crecendo unha barbaridade. As masas boscosas están crecendo e ocupando zonas que eran de pasto, polo abandono tamén das explotacións, pero por un descontrol e por permitir que se planten especies alóctonas, é dicir, sobre todo o eucalipto, en zonas que non debían estar plantadas. E isto está favorecendo unha expansión do monte. E moitas veces, incluso son os mesmos gandeiros os que favorecen esa expansión do monte plantando eucaliptos, e o jabalí, canto máis monte hai, máis jabalí hai. Eso é lógico, porque cando estaba todo ben cuidado e había moitos máis prados, había moito menos jabalí. E iso sabémoslo todos. Entonces, é un problema dun monte expansivo e sobre todo que hai que controlar. Eu non digo que hai que talar montes, nin ao contrario, digo que hai que manter o que temos, mantelo ben e mantelo saneado, porque senón as especies van ir cada vez a máis. Por lo tanto, eu entendería que reclamaras esta moción que ven aquí, ademais, que a mí sorprende que trae sempre esta moción, porque eu falei ali, se fuches falar ti coa Xunta de Galicia, nós temos que mandarlle ahora a Sociedade de Caza que se poña en contacto coa Xunta de Galicia, que lle temos que demandarnos do Concello, que competencias temos. Eu entendo que ti estes preocupado, como moitos gandeiros e como moita xente que está preocupada, pero que a solución non van ser as batidas, a solución para acabar co jabalí, porque podes casi poñer unha batida cada fin de semana, varias batidas cada fin de semana, o sábado e o domingo, e ocupar o monte, que o monte non é só dos Tecores ni a Sociedade de Caza e Pesca, todo o tempo con esas batidas, e que ninguén entre no monte, porque aparte eso logo tamén provoca diferencias nos usos. Pero que o resultado non está beneficiando os gandeiros. Non está beneficiando. Ti mesmo dis que o problema está crecendo, e que crece ano tras ano. Entón, estáse facendo ben ou estáse facendo mal? Hai un censo de xabarís? Existe ou non existe? Hai unha análise de como evoluciona o xabalín? Hai unha análise de como evoluciona o monte ao tempo xabarín? E non só o xabarín, os corzos, que están habendo moitísimos máis dos que había antes. Eso é evidente. Logo que dixeches a min da caza do raposo, tamén o raposo fai dano. Claro que fai dano moitas veces e atacar galiñas. Ora, vir a Dozón a matar raposos a doquier, eso non se fai polo control do raposo para que non entre
nos galiñeiros. Eso fase por deporte, por mal matar raposos. Non enganemos a ninguén. E se animalistas foron ali a protestar, bueno, pois estaría no seu dereito. Eu non fui protestar, pero desde logo eu, sei que me posiciono, non estou de acordo nese tipo de competicións. Que se poida facer caza do raposo igual que se fan batidas de saberín de vez en cando? Sí. Pero ora, un campeonato de ir a matar por deporte decenas e decenas de raposos e logo telos ali expostos, desde logo non me parece nada edificante. Desde logo, perdón un segundo, o que temos que reclamar a Xunta de Galicia que de verdade planifique e que tome determinacións reais, vale? Porque podemos estar con batidas así continuamente, pero ti sabes, mellor que a min, que isto non se soluciona con batidas. As batidas son como os cuidados paliativos. Son cuidados paliativos neste asunto. Manolo, 5 minutos. Vamos a ver. É difícil contestar, É difícil contestar a túa intervención. Ti eres capaz de eso máis. Vamos a ver, se hai unha situación, se timos que... Sabemos todos que cando ven o lume hai que é o monte mal limpio, cando é o jabalí é o monte mal limpio, cando hai a situación é a culpa dos gandeiros que plantan alcoholitos, cando hai a situación é a culpa dos gandeiros que non limpian os montes, cando hai a situación é a culpa dos gandeiros que non fan isto. Eu creo que xa está ben de botar de culpa aos gandeiros. Que non botou a culpa aos gandeiros? Sí, porque se acaba de decir que plantan alcoholitos no sitio. Vamos a ver, eu quero entender que a situación, a xente nadie planta alcoholitos na horta, Entonces, hai unha situación que aquí temos que conocer o rural. E tal como me está dicindo, pois ainda non conocer ben o rural, pero bueno, tes tempo de facelo, e agora que vai mellorar o tempo, hai que dar unha voltiña por aí. Mira, o tema do xabalí non é que haxa moitos máis ni moitos menos, van crecendo porque cada paso o tema que se fai das batidas de jabalís, cada paso estánse matando menos, e cada paso tú dices que non se matan. Vamos a ver, pero se non se matan, cal é o motivo que non se matan? Porque non os hai, porque non se ven, porque en realidad a situación non se está facendo ben os tecores ou quen sea. A ver, aquí hai dúas cousas que eu non acabo de entender. É que se os cazadores se teñen permiso e teñen as autorizacións e teñen todos os permisos e todo o tempo libre e toda a disposición de sí para facer a caza de xabalí, e entón esa situación, e despois van ao monte e dixen, pois mira, pois matamos un xabalí, ao mellor unha cuadrilla de 30 personas, claro, iso é unha miseria, iso quero dicir, oi, pero non nos hai. Vamos a ver, mira, eu podo che dicir que a semana pasada viron 10 xuntos nunha zona, 10 xuntos. E aquí eu non vou criticar a sociedade de caza, non faltaría máis, pero aquí hai que facer unha cousa en conxunto. E aquí o que non podemos facer é abrir a caza cando se abra a caza e despois agora cerrala porque hai que cerrala, porque a partir de aí xa ven a cría, e despois no mes de agosto no brao ven o calor, entón xa non podemos. E despois cando chove moito, pois tampouco podemos. E cando ten o tempo un pouco máis fresco, pois despois xa empeza a situación e empezamos a cortalo a caza e ademais empezamos a cortar a situación. Entón, hai cousas que nós o que estamos pedindo, aparte de todo o que se pode facer co monte, porque isto non vai suceder do noite para mañá. Entón, hai unha situación que pedimos as batidas de xabalís e que se fagan constantemente, que se fagan o tempo necesario para que isto vaya a menos. Como mínimo con ese problema. Se nós os gandeiros temos que estar esperando a que se planifique todo o monte, a que se faxa unha lei, a que limpiemos todo o monte, a que agora se fagan outras cousas automáticamente, mira, deixaremos de botar millo e deixaremos de botar erva. Entón, de verdad, que nos obligan a ter que plantar argolitos. E iso é o penoso que lle pode pasar ao rural. Ese é o gran penoso que lle pode pasar ao rural. Entón, en cambio, eu espero que esta situación, claro que é verdad, aquí o Concello non ten culpa de nada, non estamos pedindo ao Concello que faga nin que non faga, non. Os Concellos timos o poder que timos, non? Pero as mocións presentarse no Concello para trasladarle, o aquí estou pedindo á Xunta de Galicia e aos Tecores, non estou pedindo ao Concello que vaya de caza, non, eu estou pedindo, o que se lle está pedindo é á Xunta de Galicia que tome as medidas necesarias xunto cos Tecores e a Casa de Caza. Entón, hai unha situación que isto parece que
isto parece que bueno, pues que parece como se molestara. Entonces, eu non me cansei de dicir, despois todo o demais se pode facer, todo o demais se pode facer, pero como mínimo vamos coller e separar as cousas cada un no seu lugar. Hai as batidas de xabalís que teñen que facerse constantemente e despois hai a planificación do monte que é unha moción á parte, vale? Que podemos presentar outra moción de outra maneira, pero cada cousa no seu lugar, porque senón solapamos unha cousa a outra e aquí todo o mundo lle bota a pelota a todo Dios, pero menos, e os problemas son os únicos que son os gandeiros. Por lo tanto, se nos queremos, aquí todos, e aquí estamos dicindo que estamos a parte dos gandeiros, todos estamos da parte dos gandeiros, para cando chega a hora da verdad, pois xa empezamos a duvidar. Entón, eu quero ver as cousas un pouquiño máis claras neste pleno, quen está da parte dos gandeiros e quen non está. En canto, mira, a batida o zorro, mira, eu vin o que vin, se non poden, se non teñen autorización de facer o campeonato, pois que non o fagan. Gracias. Queres rematar con Manolo? Digo, si no, sí, máis ou menos. Manolo, é moi difícil falar do cancro sen falar do tabaco. É dicir, hai unhas causas. Ti mesmo di que os gandeiros vense sometidos a un problema que leva anos e anos. Eu quero, e reclamo a Xunta de Galicia, pero quen goberna a Xunta de Galicia aquí casi desde sempre? Quen tiña que tomar a iniciativa de planificar e que todo isto estuvera controlado? E que dime, non, agora falo eu, que eu non te interrumpín. Quen o ten que facer? E que quen o ten que facer? A Xunta de Galicia tiña que planificar para que non sucedera esta situación que é do monte, porque realmente é un conflito que existe no monte e no mundo rural. E claro que hai moitos máis xabalís que había hai 10 anos, e que hai 20, e que hai 30, aquí prácticamente non había un xabarín. É así, vale? E que me digas que non se coñece o medio, si coñece o medio, vou dicir, anímoche a que mires unha foto aérea da túa parroquia de hai 40 anos, e que mires unha de ahora e verás como hai moitísimo máis monte do que había, vale? Porque os cultivos que se foron abandonando foronse ocupando con monte baixo ou monte arbolado, e todo ese monte ocupado é a zona, digamos, de vida dos animais. Entonces, eso forma parte do abandono e da demografía, é dicir, non é que se abandona a explotacións, é que hai menos xente, e ti sabes que hai menos xente. Entonces, o problema o atallamos de raíz, vale, ou vai seguir pasando, e as medidas que se propoñen, eu estou de acordo que hai que facer batidas de xabarín, pero están solucionando as batidas de xabarín realmente os problemas? Se fan conforme debido, sí. Bueno, pois, ti ves que ano tras ano, non. É dicir, non é unha cuestión de, é dicir, non, perdón usted, non estou dicindo eso, digo que hai que controlar a fauna, e que hai que controlala. Ahora, haberá que controlar esa fauna en base a unha planificación, non decir, mira, este sábado, pois vamos facer unha batida ali en Castro, porque resulta que Manolo outro día veu 10 por aquí, e o xabarín estaría en Castro ese día, e posiblemente o día seguinte pois este en Cercio, vale, eses 10 que estaban por ali, porque non son animais, digamos, estables, se van movéndose dunhas zonas a outras. Polo tanto, o que quero dicir é que non é a solución esta. Eu estou de acordo que fagan batidas, claro que estou de acordo que fagan batidas e fagan un control, pero, desde logo, esa non é a solución. Por que non lle pedimos a Xunta de Galicia medidas de verdade para tratar isto? Porque aquí na moción non arveso, ti non pides medidas, ti di que se maten máis xabarís, é o que dis, que se maten máis, pero non dis nada para que isto suceda. E a min gustaríame ver por unha persoa que está preocupada como a ti, polo seu medio, polo seu modo de vida, polo seu modo de vida de moita xente desta vila e desta comarca, vale? Medidas que de verdade vayan á orixe do problema. Pero non nos atrevemos porque ti mesmo diches na clave, e dis, claro, que moita xente está deixando unha cousa para facer a outra. Por qué? Porque ás veces non dá para todo. E eu entendo, eu tamén empatizo con esa xente que ten que aumentar o monte para ter a subsistencia. Tamén empatizo, pero realmente non estamos máis que agravando o problema. Algo máis, Manolo? No, que simplemente que non aquí o que estamos facendo é mezclar todo. Entonces iso é o gran problema. Vamos a ver, aquí non caemos na trampa, porque se vamos á Xunta dicen que tanto os permisos e se vimos a falar que a sociedade de caza que non teñen permisos. Entonces aquí de pasar pelotas de un lado para outro estamos cansados.
Que estou de acordo que hai que facer planificación do monte, todo limpieza, e todo eso. Nada en contra de todo eso. Nada en contra de todo eso. Todo o contrario. Agora ben, cada cousa a seu tempo. Agora estamos a retiro de jabalís. E despois, se temos que facer unha moción que o monte está mal organizado, está mal planificado, facémolo sin problema ningún. Pero se empezamos a mezclar todo, aquí, os únicos perjudicados van ser os nosos gandeiros. E eu non quero que tanto a Xunta de Galicia como os tecores, a Sociedade de Caza, eso, que se pasen a pelota dun lado para outro, e agora que veñamos a este pleno é que tamén queríamos pasar a pelota que a Xunta de Galicia é culpable. A Xunta de Galicia ten a súa responsabilidade. Eu non dixen que non la tiña. E ten é grande. A que máis? Ahora ben, vamos traballar en conxuntamente. Entonces, se agora mismo a situación empezamos a mezclar unha cousa con outra, pero a moción... Manolo, máis mezclaches ti que mezclaches o raposo co Sabarín, fuches ti o máis... O raposo non, eu... Falaches de algo que non tiña nin na moción. Os animalistas ises calquera día presentanse en Castro cando matemos dos jabalís. É que eu estou vendo chegar, non é que a min eso me dá tanto dolor de cabeza. Pero calquera día parece que sí. Semella que sí. En resumidas contas, vamos a ver, eu entendo que esta moción é simplemente para o que é, despois hai outras mocións de outro calao, pois pódense preparar e pódense fazer, entonces eu entendo que eu pido que eso que se faga por unanimidade, ou que se vote por unanimidade, cada un co voto que queira, pero aquí temos un problema co tema do xabalí, nos nosos gandeiros, e o máis rápido que se pode facer e que se pode tallar son as batidas. E despois todo o demais, pois levará o seu tempo, e nada máis. Eu, para rematar, decir que estes días polo rural, por varios sitios do rural tive moitas queixas de precisamente o que estaba facendo o Xabarí nos cultivos, non? Concretamente, por exemplo, outro día estive con varios veciños que os vin desesperados na parroquia de Rodís, e é verdade que é un problema grave, non? Eu comparto no fondo o espírito do que dis, comparto menos traer esta moción ao pleno, aínda que vou a ser absolutamente, decirlo de xeito tranquilo, en todas as polo precio que che teño, porque sei que pouca xente como a ti vive o monte e interesa todo relacionado coa gandeiría, que o demostras todos os días, non? Isto é evidente. E que a moitos nos podes dar leccións deso. E a min o primeiro, isto está claro, non? Pero sorprende que dende a Xunta de Galicia, o sea, que dende o Partido Popular se solicite a Xunta de Galicia do Partido Popular determinado tipo de cousas como se non tiverades nada que ver uns con outros, non? Isto é curioso, pero bueno, hasta aí vou decir, eu entendo que o goberno vai se abster en esta moción, foi o que falamos antes, decir que os animalistas, a mí non me gustan esas ceas de caza presumindo de cazar o raposo como se estivésemos no século XIV ou en épocas primitivas, non me gustan, entendo que hai que facelo, pero seguramente se pode facer de outro xeito, aínda que respeto a boa fe de algunha das persoas que vai, e xa me costa máis con outro tipo de persoas que consideran como un deporte, non? Cuestión que sí que non comparto en absoluto, igual que tampouco comparto a caza do raposo no Reino Unido, non? Este tipo de cuestións. Tamén con respecto aos animalistas, a moita xente tamén indocumentada e pouco informada, tamén nos criticaron outro día por redes sociais algúns a mata do porco tradicional, cando se fai, como sabes, que xa ven o porco morto, chega ali e non se lle fai absolutamente nada, non se acoitela, nin se mata ali, se fai con todos os permisos respetando estrictamente a legislación autonómica vixente. Pero, bueno, con este tipo de xente tamén hai que, dentro dese grupo tamén hai moita xente que realmente lle interesan os animais, o monten, ten legitimamente a súa percepción das cousas diferente a que podemos ter outros, incluído ti. Vale. Pois proponlle a partir da hora que vamos facer o cocido sin carne. Fala con eles, que seguro que estarán encantados de escoitarte. Votos a favor da moción do Partido Popular. Votos en contra, ningunha, abstención, 11. Queda aprobada. Seguinte, mira que falei ben de ti, non te queixes. Non me queixo. Aparte, sabes que a veces tamén agradezo que falan mal de min, pero cando falan ben sempre dun nin por eso, Sabes que che teño bo aprecio, sabelo de sobra, ademais. Seguinte punto. Punto número 9. Moción do concelleiro non adscrito sobre a publicidade do contrato celebrado polo Concello coa empresa Acciona. Ten 8 minutos.
ademais de que precisamente o 9 do 1 do 17 se publicaba en prensa que o desgoberno de Lalín non aplica a normativa de transparencia, o noso grupo de traballo decideu investigar sobre a publicidade dos contratos. A Lei 19/2013 do 9 de decembro de Transparencia, Acceso á Información Pública e Bo Goberno no seu artigo 8.1 no apartado A, di que tamén as administracións públicas teñen a obriga de publicar todos os contratos dicindo o seguinte: todos os contratos con indicación, obxecto, duración, o importe da licitación e da adxudicación, o procedemento utilizado para a súa celebración, os instrumentos a través dos que, no seu caso, publicitouse o número de licitadores, participantes no procedemento e identidade do adxudicatario, así como as modificacións do contrato. Igualmente serán obxecto de publicación as decisións de asistencia e renuncia dos contratos, a publicación da información relativa aos contratos menores poderá realizarse trimestralmente. Así mesmo, publicaránse datos estadísticos sobre o porcentaxe e volume orzamento de contratos adxudicados a través de cada un dos procedementos previstos na legislación dos contratos do sector público. Temos as nosas serias dúbidas de que estuvera publicado en todas as plataformas que exixe a lei. Polo tanto, demandaremos informe deste tipo de publicidade. Nun mundo legalmente transparente, o lóxico é publicitar cada unha das partes dun procedemento. No Ministerio de Facenda temos a nosa seria dúbida de se estuvo ali, se pudo consultar ou non se pudo consultar. A última xunta de goberno local que colga o desgoberno intransparente é de marzo. Vemos que a transparencia non é unha seña de identidade deste goberno. Ademais, teño moito interese, obviamente, de acadar todas e cada unha das ilegalidades que fixo a empresa Acciona, ilegalidades, incumplimentos, polo que se lle abre o expediente despois da denuncia deste concelleiro non escrito. A modo de curiosidade, comentar que nos chama moito a atención que simpatizantes do grupo de goberno xa teñan a ben pronunciarse públicamente co argumento de que o Executivo está valorando moi seriamente finiquitar o contrato con Acciona. Supoñemos que polos incumplimentos feitos por dita empresa. Polo tanto, sin estenderse moito máis, solicitolle ao alcalde informe que aclare donde exixen as leis vixentes publicar o contrato coa empresa Acciona. Dito informe nos aclare en que plataformas digitais e administrativas ten obriga legal de publicalo e se o publicaron en consecuencia poder consultalo. O informe aclare se o contrato está publicitado no Ministerio de Facenda ou foi publicitado no Ministerio de Facenda en tempo e forma. Solicito ao alcalde copia das ilegalidades e incumplimentos de todas as ilegalidades e incumplimentos da empresa Acciona polas que se lle abreu expediente despois da denuncia deste concelleiro non escrito. Nada máis. Se pode falar, señor alcalde? Non? Sí, adiante. Vamos a ver. É que hai dúas mocións. Esta primeira moción refírese ao anterior contrato, non? Bueno, pois no anterior contrato creo que hubo un proceso contencioso, ao final desistiu a parte demandante, está aquí o expediente, creo que tamén o pediu o partido da oposición, o Partido Popular. Este expediente, se acosta no expediente que foi publicado os anuncios de contratación no Diario Oficial das Comunidades Europeas, no BOE, no BOP, na plataforma de contratación. Señor secretario, debe decir que non lle quero interrumpir, estou non interrumpindo. Eu creo que non é necesaria esta información, faremos ese informe, punto. Non é necesario dar contido no pleno, como témolo todo bastante claro, ademais. Sí, no, pero é para forrar traballo, para un pouco... Pero xa sei que quera forrar traballo, pero que o concelleiro non ha escrito ten outro tipo de intención. Por eso digo que non perdamos o tempo, de acordo? Quere decir algo máis a este respecto? Nada máis. Procedemos á votación... Perdón, ao Partido Popular, disculpen. Queredes decir algo? Sí. Bos días a todos. A ver, desde o Partido Popular, dous detalles. Un de fondo de moción e outro a nivel de forma. Nos co fondo da moción, a ver... Calquera documentación que se pida vos parece vos ben. Estamos de acordo en que
se faciliten informes aos concelleiros cando se piden. Xa sabía eu. Sí. Está ben, está ben, é lógico. Incluso non debíamos chegar a isto. Pero estamos de acordo en que se faciliten informes á oposición para que podamos realizar o noso traballo. Desde o PP... Creo que o facíades moito cando gobernabades isto, non? Que veis? Alcalde, eu que lle pido é que me deixe intervir. Deixo. Se non lle gusta o que digo, usted con non atender... Señor concelleiro, que... Pidolle, por favor, que respete o meu turno de intervención. Vexo que é unha persona sensible a que respeto. Non, aquí de piel fina hai moitos, non son eu só. Digo que... Non dixen de piel fina, digo que é sensible a este tipo de cousas. Prégolle desculpas pola interrupción continua. Bueno, podo seguir. É que faime perder o fío. Pero agora vou poñer para saber os 5 minutos. Eu nin encendín contigo o do cronómetro. Eu vou no poñer, porque senón igual me saca algún e faime falta. Bueno, eu que lle decía que non estamos de acordo en que se faciliten os informes á oposición, que os expedientes se den completos e que se atendan este tipo de solicitudes, que non deberíamos chegar a isto. E que se nos facilite o noso traballo. Nos, referente ao tema que o concelleiro non ha escrito, propón a modo de moción, xa nos sorprendeu no seu día que é un contrato da entidade da que estamos falando, que é o mantenimiento dos xardíns, bueno, pois que se presentase solo unha empresa e que fose a única concorrente, pois, lógicamente, a que o este facendo. A nivel de fondo, xa lle digo que vamos a apoiar a moción, pero sí a nivel de forma, nós non estamos de acordo e pedimos a vostede que na parte final da moción, donde vostede solicita unha copia das ilegalidades, xa tuvemos aquí a mediados de pleno pois un debate a nivel semántico. Eu creo que entre nós deberíamos ter un pouco de medida ca terminoloxía. É dicir, pode haber algún incumprimento, pode haber algunha anormalía, pero falar de falta de legalidade, pois eu creo que non procede en este momento. Entonces, se vostede retira donde pon solicito ao alcalde copia de ilegalidade / incumprimentos e saca o concepto de ilegalidade, pois nós non temos ningún tipo de problema en votar a favor a moción. Vexo que o que vostede fala de debate semántico é curioso, bastante curioso. Está ben que intenten darlle protección ao que non é semántica, senón que o que se está dicindo directamente de que se cumple, de que determinado tipo de empresas cumplen ou fan ilegalidades, porque o mellor está poñendo a esas empresas en unha situación de indefensión ante cuestións non tan semánticas como os que se din en plenos de corporacións. Dito iso, a recomendación para un compañero de goberno co que teñen unha excelente relación pareceme correcta. Eu creo que era mellor que o fixeran fora do pleno que no pleno. Isto é unha opinión personal, xa. Pero está ben para darte conta de determinadas cousas. Isto non é semántica, isto é outra cousa. Algo máis, concelleiro? Adiante. Tes 5 minutos. Por mí non hai problema, José Antonio, pero vexo-vos un pouco blandos. E sabes por que vos vexo un pouco blandos? Porque atizaron vos duro. Mira, se queres mirarme... sí, perdón. Non, bueno, dá igual. Pero sodes un pouco blandos. Porque eu, a mí ni me vai ni me ven a crítica que vos fixeron ao vosso goberno, pero eu teño probas contra vos de que o PSOE de Lalín acusou vos de ilegalidades exaxeradas, de amiguismo, de enchufismo, de ilegalidades, acusouvos. O mismo alcalde estábos acusando de ilegalidades en Vilatuxe. Ven aquí e di o contrario. Ora é moi bueno Nico e ora é moi bueno Rafael Cuiña. A min dame igual poñer ilegalidades ou incumplimentos, porque o fondo desta moción é para outro tipo de traballo moito máis para xustificar cousas diante do xuiz. Moitos dos argumentos que eu teño, pero estades sendo moi blandos cando eles acusaron a Pepe Crespo de enchufismo e de amiguismo. E saco esa prova ahora mesmo aquí diante do pleno. De feito, no meu turno de rogos e preguntas, voulle preguntar logo por algún tipo
de persona que acaba de entrar no Concello. Se estades nese momento de intentar ablandar o discurso, eu creo que non vos é o momento, porque aborderonvos por todos os lados. E flaco favor lle estades facendo ao que foi o vosso líder, tendo esta sensación tan blanda. Ahora, fora deso, o señor alcalde vai ter que demostrar si sabe ler ou non sabe ler. Mire, eu podo contestar. Eu, se me permite, nos estamos facilitando a solicitud que pide vostede de un informe. Nos, cando nos teñamos que defendernos, non se preocupe que non sabemos tamén como defendernos. Única e exclusivamente o que estamos avalando é un voto para que vostede poda ter un informe que pide, porque creo que individualmente non o pode facer. Por iso, lle fixen esa rectificación, é dicir, nós non decimos Estaría por demostrar se individualmente o podo pedir ou non o podo facer. Sí que o podo pedir. O que pasa é que hai unha persona neste pleno que mo nega. E isto quero que quede en acta. Eu sí que teño patria potestade como concelleiro para pedilo. E pódeseme dar. O que pasa é que non se dá. E quen non o dá? O señor alcalde de Lalín, recurridamente e recurrentemente. Polo tanto, agradezco vos moito o apoio que me dades nestas cuestións, pero isto ven con un traballo de trasfondo. Vamos levar moito máis alá a política. Vamos a ver quen é o que nega o acceso á información. Enténdeme vostede, señor? Sí, eu entendo. E por iso lle agradezco moitísimo apoio. Moitísimo. Pero entenda que aquí hai un trasfondo subliminal nas cousas. Moitas gracias polo apoio ao grupo do Partido Popular. Unha vez manifestado o apoio do Partido Popular ao concelleiro non adscrito, procedemos á votación. Votos a favor da moción do concelleiro non adscrito, Grupo Popular e concelleiro non adscrito. Votos en contra, ningún. Abstención, Grupo de Goberno. Señor secretario, pareceme moi importante que quede en acta toda a última exposición que fixen dirigíndome ao concelleiro do Partido Popular. Si, poña aí que yo agradece moito e todo eso. Xa dixémonos aquí de broma, son eu quen fai acta, xa está ben. Seguinte punto. Pois que quede en acta para levar diante do xuiz que o secretario me está dicindo que a acta e vai omitir razonamientos do concelleiro non adscrito. Exactamente. Non, o sea, eu non dixe eso. Dicen que a acta fago eu. Pois eu pido, por favor, que deixe quedar en acta que o alcalde do Concello de Lalín denegou reiteradamente informes que podía darme el con a súa potestade. Absolutas falacias e mentiras á parte, continúe, señor secretario, por favor. Que quede en acta que o señor alcalde do Concello de Lalín di que é mentira o que estou dicindo na última afirmación. Que quede en acta. Bueno, sigamos. Punto 12. Pois senón aquí non. Punto 10. Punto 10. Moción do concelleiro non adscrito relativa aos medios da empresa Acciona postos a disposición no contrato celebrado co Concello. Esta é unha moción que non é igual que a anterior. A anterior céntrase sobre todo na publicidade, na falta de transparencia. E xa estaba feita previamente todo isto a recibir unha noticia que recibín o luns pasado. Curiosamente, recibina cando o alcalde do Concello de Lalín ten a miña dirección, recibo a citación a un xuicio este luns cando estaba datada a salida do xuiz do día 9. Moi ben, non vamos a especular sobre nada, pero chama bastante atención isto, e chama bastante atención que quen cursa a denuncia contra min non teña a dirección personal miña. Chámame bastante atención. Fora de aí, despois de debatir sobre a publicidade do demandito contrato, creo que debemos debatir tamén sobre outro tipo de cuestións como son o número de traballadores que actuaron desde o principio do contrato no Concello de Lalín a través desta empresa Acciona. Xa houbo ese incumprimento, logo vamos levar o debate, se queredes, a incumprimento foi reconocido. A min pareceme que a multa foi excesivamente pouco cuantiosa porque foi a mínima e son cuestións de carácter principal e primordial cando este señor, o alcalde de Lalín, pois puxo a parir a empresas que traballaron nos xardís.
Polo tanto, esta moción trata de ver un pouquiño de transparencia sobre o tipo de contrato que teñen eses traballadores, sobre as titulacións deses traballadores e sobre o número de traballadores que exixía o pliego. Xa dixemos anteriormente de que demandamos esa información sobre a publicidade e temos motivos máis que suficientes para ver que este home, o alcalde de Lalín, tivo a ben facer decreto de alcaldía e temos que ver se isto é verdade ou non é verdade e ratificalo para poder expoñelo diante do xuíz. Agora, se queremos falar do contrato de Xac, vemos numerosos incumprimentos e numerosas cousas raras que nos chaman a atención. Obviamente, faláronse aquí xa hoxe no pleno de cuestións de contratos que eran moi á baixa e que podían supoñer un problema. Nós afirmamos que neste contrato da Xac neste momento houve unha proposta feita pola empresa que era totalmente irrisoria. Non entendemos como se pode propoñer e aceptar a esa empresa con unha proposta de factura, con alquiler, proposta de alquiler, e que nesa proposta mensual, que está moi claro que é mensual, tense que recurrir a poñer precios que están moi por debaixo do mercado. Se é mensual, non entendemos como nesa proposta se facían precios que non alcanzaban nin o 5%, nin moito menos o 5% do que sería o valor de mercado destes alquileres. Entendemos que esa proposta viña a baixa, era unha baixa temeraria, entendemos que así se tratou desde o Concello e alguén tuvo que informar acordemente con isto. Entonces, de cara á prensa, pois xa falamos de que nos resulta rarísimo ver como nesta proposta de factura se propoñían alquileres de motosierras por €1 mes ou €1,20 e pico, desbrozadoras polo mesmo tipo, e aí non houve ningún problema para que ese procedimento fora adiante e se pudera contratar a esta empresa. Si nese momento houve ou non houve baixa temeraria, xa non se trata de que o digamos nós, ni se trata de onde está aí o límite do que a lei pode decir. Quen avalou eso? Quen avalou todo eso? Seguro que van decir estes nosos compañeros do goberno que avalou un técnico. Bueno, pois eses técnicos, chegado o momento, pois terán que ver se o avalaron, por qué, como, baixo que condicións, porque, obviamente, xa un ten moitos indicios de desconfiar, dado o trato que se fai co funcionariado e que está investigado o trato do funcionariado neste Concello, xa dá bastante que desconfiar. Polo tanto, ante tanta desconfianza que teño que recurrir a seguir analizando e non me parece mal que se presenten estas mocións e non me parece mal que un xuiz teña que citar diferentes persoas e diferentes agravios que se puideron cometer por culpa ou non por culpa de decisións interesadas ou non interesadas que puido haber. É legal contratar baixo unha proposta na que os alquileres son de €1 ao mes? Non o teño nada claro. Eruditos na materia, dinme que eso non é legal. Bueno, xa tuvemos claro neste pleno de que se recoñeceu que os técnicos fallan. Coidado, a ver se van fallar tamén nesta temática. Polo tanto, se fallan, alguén terá que asumir os erros e terá que empezar a recoller as maletas e marchar para a casa. Dimisión ou leve mediante do xuiz. Mire como acababa esta moción presentada, non recordo ahora mesmo. Xa sei que vou ir diante do xuiz, e como vou ir diante do xuiz, nunca máis contento estiven que a poder ter tido presentado estas mocións. Seriamente, creo que chegou un momento novo á política, creo que na casa se están dando conta os funcionarios, de aquí vai haber que empezar a medirse, a estar moi finos no traballo, porque este concelleiro vai xogar no límite
no límite con calquera que se lle presuma ou se lle intúa que pode haber, logo vamos decir, unha irregularidade. Polo tanto, pido que se me dé este apoio para que estes informes se fagan, e estes informes tamén terán que ir diante do xuiz como outros informes que se fan a dedo ou non, ou como outros informes que se fan e se temos acceso a eles ou non. Recordades o informe de Celso Taboada. É moi interesado, quero dicir, é moi interesado que me dirijan a eses dous funcionarios. Eu non dixen que me tiñan que dirigir aí, eu dixen que nesta casa había informes que estaban baixo o caixón, probablemente noutros departamentos. Pero claro, dirixes aí para poder negar xa o acceso a certos informes. Outra das cuestións que eu creo que vai haber que regular... Perdón, quedalle un minuto en esta primeira intervención. Outras cuestións que eu creo que vai haber que regular é que os informes todos estes que pida o goberno, que non sei se isto se poderá facer por lei, é unha cousa que penso ahora en alto, terémoslo que analizar, vai haber que exixir por moción, porque xa que non hai regulamento de régimen interno, e xa que non hai ningún tipo de regulamento, e xa que se saltan todos os acordos plenarios, que todos os informes que se pidan de calquer tipo, que non poida ser de palabra, ten que estar registrado, porque xa teño as miñas informacións de que existen informes pedidos que non queda constancia no Concello, e despois, cando se emiten eses informes, de repente non aparecen. Por lo tanto, para min é moi importante esta política de, se eles xogan cos informes, que nos deixen xogar aos demais. Agradezco ao PP que me axuden nesta loita titánica, que me reconoce xente técnicos da casa esta loita titánica, pero esta loita titánica temos ya que acadar para os veciños de Lalín. Moitas gracias. Partido Popular. 5 minutos. Ben. A nosa argumentación vai na línea da anterior moción que vostede presentou. Nos estamos de acordo de que a empresa que está levando o mantenimiento de xardíns hai que controlala, hai que revisar como está realizando o seu traballo. Tamén é un pouco extraño que nada máis empezar xa se teña que experimentar, pero as cousas son como son. Vostede na parte final na parte resolutiva da moción volve a solicitar dous informes. Desde o Partido Popular nos vamos a apoiar esta moción para que vostede poda ter o que solicita, e o que sí que lle pedimos é, como foi na anterior, eu creo que na documentación ou nas intervencións que cada un fai a nivel personal, cada un dono dos seus silencios, escravo das súas palabras. Exacto. O que sí que lle queremos dicir para apoiar o que vostede pide é, como fixo antes, que dixo que remataba a moción, a parte expositiva. A forma de rematar a moción, nos solicitámoslle que o último parágrafo onde pon a dimisión ou leve mediante o xuiz se minto, e xa lle repito que lle puxen prazos para que me respondera as dúas últimas preguntas do pleno, punto. Nos entendemos que a moción debe acabar aí. Queredes falar? Non. Non. O voso silencio é moi cómplice. E otorga moito. Perdón. Creo que Celia quere falar, disculpe. Sí, simplemente decirlle, señor concelleiro, que está ben vir ao pleno a pedir documentación e demais, pero usted non leeu os expedientes, non pediu consultar os expedientes que figuran, porque se usted consulta os expedientes, xa ve como se traballa, xente que si o está facendo ben, porque está controlando, por eso nada máis empezar, como non cumplía en un apartado de personal, se le abriu en expediente sancionador, o primeiro é vir e consultar. E despois, se de lo que ali ve, lo que consulta, non está de acordo, pide informes, non se lle deran, pode vir aquí con que intúe ilegalidades, desconfianzas, sobre todo. Porque, mire,
aquí hai que traballar ca xente que temos. E temos moi boa xente, podo lle asegurar. E meter tanta desconfianza xa non lle digo nos políticos, porque xa ten toda vostede, é caso que usted tamén é político, pero sí que agora no resto dos traballadores pareceme moi, moi forte. E dígolle outra vez, ten os expedientes a súa disposición en contratación. Pode ir a ver todos os expedientes, desde a UTE, que tampouco cumplía, a seguinte empresa que non cumpliu con seu traballo como debera, é esta que, para non seguir na mesma, tan pronto incumpleu, se lle sancionou. Nada máis. Bo día. Sabe vostede que é fácil atopar toda esta documentación sin necesidade de ter que vir ao Concello? Sabe vostede que este concelleiro non adscrito consultou todo de arriba para baixo? Sabe vostede que se a única cousa que el veu de onde non estaba se está pedindo aquí a súa proba, na publicidade? Vostede está afirmando cousas que non son verdade. Pero deixémolo ca súa felicidade, ca súa tranquilidade. Se así queda máis tranquila, así se pode quedar. Miren, todo está... Isto vai traer moita cola, pero moita cola. E estou por apostar de que pode haber a dimisión do alcalde. Pero moi fácil. Ou polo menos retratarse de que vai seguir sendo alcalde ilegítimamente. Ahora mesmo quero decir que sí que me parece importante a acotación que facedes. Tedes que entender que despois de todo como transcurreu o pleno do Concello de la Liña Política Local, existe xente que ve con vos ollos que se faga un pouco de humor e un pouco de trato proporcional ao trato que reciben. Entendo perfectamente, non é o meu estilo para nada, meter sobre todo nas mocións estas cuestións, polo tanto, vexo, moi acertada, e fora daí, limítome a ler, polo tanto, vou aceptar esa proposta. E vou a ler, se queredes, os acordos, ou se non o secretario. Fai falta que os lea os acordos da moción? Non é necesario. Moi ben. Efectivamente. Gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Grupo Popular e Concelleiro non adscrito. Votos en contra ningún. E nós non votamos. A abstención técnica. Seguinte punto, por favor. Moción do concelleiro non adscrito relativa ao profesorado de trompa e trompeta do Conservatorio de Música de Lalín. Ten 8 minutos. Bueno, quedou aprobada anterior. Nada, simplemente profesores do Conservatorio pídenme que dera o meu grau de área dentro da miña aportación. Entendo de que o alcalde se pronunciou xa nas comisións informativas dicindo que xa se reunira con un concelleiro saínte do PP para tratar o tema. O concelleiro encargado do Conservatorio nas anteriores legislaturas. Polo tanto, non creo que sea problema ningún que o concelleiro non adscrito tamén se reúna co PP e fale, se aconselle e intenta buscar outras alternativas. Na miña transición que fixen polo goberno no Conservatorio houve varios temas candentes, probablemente algún deles foi definitivo para que eu me marchara ao posto de concelleiro non adscrito. Quero entrever que Katia tamén tuvo as súas discrepancias no seu momento coas formas de actuar que se estaban levando dentro do Conservatorio. Eu dixen reiteradamente que non iba a ser cómplice de actuacións que rozaban a ilegalidade. No Conservatorio de Lalín houbo consentimentos que non foron para nada propios dunha administración. O trato que se lle dou ao exdirector Abraham
foi variando co tempo, dependendo, foi cambiando de opinións, dependendo de como el xogou con nós, e marchouse ao final cando quixo. Nada non se actuou en tempo como había que actuar, polo tanto, desa historia, pois, vimos acarreando problemas. Naquel momento non se fixo que se tiña que facer con aquel profesor, non se contratou o profesor de trompeta e tuvemos a mala sorte de que marchara o profesor de trompa. Obviamente hai formas de salir ao paso, xa dixo o secretario e moi ben aconsellándome nas comisións informativas, falábame de que obviamente na moción hai cousas que instamos un pouco e creo que está na redacción, enténdese perfectamente, que é instar un pouco ao alcalde e o que é desde o Concello que instemos ao patronato, o alcalde e o presidente do patronato, pois instamos que unha solución que se lle podería dar son as masterclass. Non poden ser entendidas como se facían antiguamente e poden ser entendidas como a legalidade permite pagar este tipo de facturas. Eu, fora deso, non veño a decir nada máis, que poderíamos, como mal menor, intentar contratar, non, sino pagar certo tipo de masterclass para esa xente, porque, como bo coñecedor que son do mundo da música, e como moitos músicos de Lalín que tiveron que ir polo mundo adiante, considero que algunhas clases magistrales de grandes profesores equivalen a casi estar todas as semanas unha hora ali. Así, moitos dos nosos veciños, non poño nombres, pero viaxaron por Europa ou tuveron que viaxar hasta as grandes cidades para recibir mensualmente ou trimestralmente unha clase que podería ser temporalizada como nos quixéramos. Polo tanto, esa vía legal de darlle solución a este mal menor existe. Pero máis alá de eso, existe tamén a posibilidade de externalizar desde o Concello e desde contratar e axudar a poder externalizar un contrato con unha empresa que poida facer un proxecto musical, un proxecto que sea pedagóxico. Non sería unha aberración e poderíamos ter moi sencillamente solucionado, polo menos, para urxentemente que este curso puidéramos estar co profesorado dentro das aulas. Polo tanto, simplemente decirlle ao alcalde que si falou con ese concelleiro que presume que falou meu veciño, Manolo Gómez, creo que Manolo Gómez, postulados que eu estou ofertando nesta moción, os pudo facer coñecer, porque eu, entre outras cousas, presumo de intentar separar a política do que é o proceso administrativo e o que podemos facer polo ben dos veciños. E quero decir tamén que con Manolo Gómez sempre tiven unha relación casi familiar e, polo tanto, este é un tema que, ademais de haber estudiado dentro do conservatorio, que o temos debatido tomando café, porque somos veciños de porta con porta, moitas veces. Se vostede tivo a ben falar con ese exconcelleiro, creo que tería que votar esta moción a favor, porque ese exconcelleiro seguro que lle guiou por estes camiños. Partido Popular. O pasado día 4 de xaneiro mantive unha reunión cunha vintena de pais da AMPA do Conservatorio, unha reunión na que saín moi preocupado polas cousas que ali me contaron. Nesa reunión quedoume clara a despreocupación do goberno de Lalín sobre o de sustituir os mestres de trompa e trompeta. O que máis me preocupou, e así o dixen aos pais, é que tamén temos un curso en Cernes e que se non nos remedian será máis do mesmo. Por lo tanto, dá a sensación de que o goberno de Lalín é como se quixera cargarse o conservatorio. Miren vostedes. Perdón, eu estou intervindo. Pediríache que te midas. Eu estou intervindo eu. Eu podo decir o que me dé a gana e vostede tamén pode decir o que lle dé a gana. Eu non lle faltei ao respeto. Eu dixen que dábame a sensación de que o goberno de Lalín lle importa máis ben pouco e non lle importa nada cargarse o conservatorio. Os conservatorios municipais teñen todos o mesmo problema, non é o de Lalín. É un problema que no seu momento xurdeu cando moitos concellos empezaron a ter conservatorios e
cando, sendo unha competencia impropia que a era, e que a é, nos quixemos darlle cobertura a unha demanda social. Miren, se vostedes non o saben, unha das cousas das que presume este pobo, e estou seguro de que o saben, é de ser terra de músicos. E con moitas dificultades, desde que se comenzou co círculo musical de Lalín, anterior ao patronato. Logo creouse o patronato, padroado, municipal, e fomos trampeando, e valga a expresión non no sentido literal da palabra, senón que fomos facendo como pudemos para que unha competencia que debería ser da Xunta, debería, pero non é, porque a competencia é autonómica, pero a competencia autonómica só se desenvolve nas cidades, deixándonos a outros concellos punteiros en música, como pode ser Lalín ou Ponteareas, nunha clara, digamos, preocupación con respecto ao eido musical. Non son as cidades, salvo algunha excepción, as máis relevantes proporcionalmente no que aporta a música. A música en Lalín, gracias a ese patroado cultural, que vostedes se quixeron cargar e que dixeron que iba a durar un telediario, van alá 3 anos. A nosa fórmula non era moi boa, pero vostedes non toparon unha mellor. Ou é a impresión que me dá, porque eu acórdome cando protestei pola composición do padroado, donde o Partido Popular con 10 concelleiros nos deron un concelleiro, porque primeiro tiñamos 2, despois quitaronnos un e deronlle unha a PAC, o cal me parece ben, pero con esa proporción, eu creo que injusta. E a resposta que se me deu naquele momento é: non vos preocupedes moito porque o padroado cultural de Lalín vai durar un telediario. Vos alá vai o telediario que dura 3 anos. Este telediario é un telediario ben longo, casi máis longo que os nosos plenos. É como a axuda a dar bandas para embrionario. O certo é que temos un problema que tamén teñen outros concellos, e que o van solucionando como poden. Saben vostedes que históricamente eu loitei porque o noso conservatorio, tendo en conta as especiais condicións de Lalín, fora oficial. No ano 2005 estuvemos a punto de conquirilo. Eu veille feito unha proposta ao xefe do Executivo, a Fraga, de que pasaran a ser oficiais nunha primeira fase, como presidente da FEGAN, e co pacto de toda a FEGAN, de todos os partidos da FEGAN, a proposta era que unha primeira fase que foran oficiales Ponteareas, Vilalba, e Lalín. Díxoseme que sí, que parecía razonable. E nunha segunda fase, nunha terceira, ir pouco a pouco incorporando. Pero claro, non é o mesmo un concello que a mellor é máis grande que a nós, pero que ten menos tradición musical que a nós. Por tanto, nunca quixemos que o persoal que estaba dando clases no conservatorio, porque entendemos que non é unha competencia, pero que se non hai que la faga temos que facela nós. Nunca quixemos, precisamente, e ese é un dos motivos, ás veces, de que estén contratados como están, porque logo habería un problema para que a Xunta se fixera con ese persoal, que sabemos que non se iba a facer. Por lo tanto, íbamos facendo o mellor que podíamos, dentro das posibilidades que podíamos, pero que é certo que o que me baso eu é que a día de hoxe Lalín, sin dúbida, é un punto de referencia obligado no tema musical. E temos rapaces formados no conservatorio, tocando en boas orquestas, tocando en boas bandas e dando clase en moitos conservatorios. E se non fora por ese embrión, realmente non o teríamos. Se nos puñéramos en estricto senso, é dicir, isto non é nosa competencia, non facemos nada, vale? Certo, que era máis cómodo, pero non o fixemos. E eu pidolle a vostedes que o fagan, porque algún día estou convencido de que o noso conservatorio será oficial. Estou convencido, porque non queda outra. Que ocurra, habrá que fazer unha regulación a nivel autonómico, porque non todos os concellos poden pedir que o seu conservatorio de grado medio pase a ser oficial. Pero eu creo que os nosos mimbres son distintos dos que teñen outros concellos. E esa singularidade hai, desde o meu punto de vista, que poñela en valor. Por iso, gracias. Eu remato, é dicir, aquí fala todo o mundo, é dicir, pareceme moi ben que me diga que me queda un minuto, pero estou acabando, se é 1 minuto e medio, non pasa nada.
que non dixen as conclusións. Eu pareceme ben a moción que presenta o concelleiro nun escrito, simplemente que o que lle pediría, xa que non teño máis tempo e non podo profundizar máis nun problema importante para a LIN que algún día debíamoslo debatir en exclusiva neste pleno. Ten un segundo turno, Sí. No, pero teño que facer unha proposta porque senón se me di que me acepta ou non. Eu que lle poñería que a parte dispositiva da moción a que pon, eu estou de acordo, e pediría un segundo punto que diría máis ou menos o seguinte, ou máis ou menos non, que diría exactamente o seguinte, que se dice de inmediato por parte do Goberno a planificación do curso 2018-2019 e non se espere ao mes de setembro, ao comenzo do curso, para despois non toparse con eses problemas. De tal maneira que o que se oferte que exista, porque ofertouse trompeta e trompa e despois non se pudo desenvolver porque esa oferta que fixo o Concello foi unha oferta fallida. Hombre, hai algunhas cousas que son imponderables, pero non é o caso. Gracias. Fago esa proposta dese segundo punto. Gracias. Pois non tiña pensado entrar en moito debate en este tema. O que pasa que hai cousas que non vou consentir baixo ningún concepto ao señor senador, baixo ningún concepto. Isto debe ir aquí a decir a este goberno. Eu aquí son concelleiro, vostede cando quere minimizarme, chámame concelleiro, cando non, chámame senador. Mire, eu aquí son concelleiro. Que mal educado é. Senador son no Senado. Señor concelleiro, señor concelleiro, manteña o silencio, se tan amable, de acordo? Non tiña pensado entrar en isto, pero hai cousas que non vou permitir baixo ningún concepto. Que vostede me diga a este goberno, a min, a este goberno, que parece que temos a sensación de que nos queremos cargar o conservatorio, hasta aí podíamos chegar, Hasta aí podíamos chegar. Mídase co que di. Porque por enriba do meu cadáver, perdón... A mí non me amenace, a mí non me amenace vostede, non sea cretino político, a mí non me amenace vostede. Nunca ninguén me amenazou e non llevou consentir a vostede que me amenace. Eu non me mido, eu mídome o que me teño que medir. E a vostede, se non lle gusta, botalle azúcar. Eu fui un respetuoso ca intervención. Dixen o que quixe. Dígolle que se mida porque sabe vostede perfectamente que non é certo. Os insultos que me fai a min resbálanme totalmente. Isto de cretino a min dame exactamente igual. Como cando me chaman alfabeto, que o mellor se poñemos unha balanza danos a risa os dous, non? Pero bueno, vostede chamame analfabeto, chamame cretino, siga chamando o que queira. Eu non tiña ganas ningunhas de guerra con vostede. Por riba do meu cadáver desaparecerá o Conservatorio de la Lima entre seus ese alcalde e este goberno, Igual que me dixo outro día algún compañero seu que vostede dixo algunha vez, porque a anterior interventora, como sabe, non veía moi viable, porque non é competencia propia do Concello, estar o conservatorio. Tanto vostede como eu, no seu momento como alcalde, eu agora como alcalde, queremos que o conservatorio siga cos mellores servicios porque nos interesa, evidentemente, por formación musical de moitos rapaces, de moitas familias. Faltaría máis. Eu tamén tive esa reunión con esas persoas, tamén coa que estaba en ese momento, coa persoa que estaba en intervención en ese momento, que non estaba a interventora titular en aquel momento, estaba a súa sustituta, e co inspector de educación tamén, que en todo momento dixo que tiña razón as, digamos, excusas, por así decirlo, ou que expoñíamos aos pais en aquel momento, que non había unha solución que estamos buscando por todos os lados. Tivemos por parte de Lara e José Manuel Piqui reunións na Deputación tamén a este respecto para poder facelo. Estamos intentando darlle forma por todos os lados, pero que non vou permitir é que se deixe caer aquí para utilizarlo políticamente, que a noso o Conservatorio danos exactamente igual. Pero como eu son un analfabeto funcional, según vostede, humanista recoñecido, o que lle vou pedir informe a este respecto en este momento a interventora sobre a posibilidade do que se pide en esta moción. E como eu son analfabeto, seguramente diría algo que non se corresponde legalmente en dereito ao que sería a verdad, pero seguro que a señora interventora, que para eso está facultada, pode informarnos a este respecto. Podo preguntarlle antes á interventora unha serie de preguntas? Perdón, se é tan amable. Podo preguntarlle á interventora? Estou no meu turno. Señora interventora, utilizo o micro, se é tan amable, e informe a este respecto que lle pido. Despois sí. Coloquialmente. Despois sí. Pero distendidamente. Despois sí. Vaise quedar despois para poder preguntar. Estou lle dicindo, concelleiro, a ver, é un pouco sordo polo que vexo, ou ten problemas de entendemento, ou mellor non o sei. Estou lle dicindo que despois podelle preguntar, vale? De acordo? Espera, fala tranquilo. Fala tranquilo. Tú date cuenta que sería... Si eu non podo debatir despois que a interventora, non estaría en igualdade de condicións, Rafael. Estou lle dicindo que sí. A ver, en Barrio Sésamo aprendías estas cousas, sí e non. Isto é sí, pode preguntarlle despois. Adiante, señora interventora, por favor.
Hola, bons días. Con respecto a este tema, o que quería en primeiro lugar é facer unha aclaración para non estenderme moito de algunha cousa que se está dicindo aquí. Eu nunca tiven a sensación, pero é unha apreciación miña, polo que me dio o equipo de goberno, desde que cheguei aquí e tomei posesión a finais do mes de setembro, de que este tema se este deixando non interese, máis ao contrario, falouse un montón de veces. Non o digo por defender, nin por decir o que dio o alcalde, que tamén teño as miñas discusións con el noutros temas, e o sabe. A ver, unha cuestión de orden, pero vamos a ver, vostede está aquí en calidad de interventora ou de política? Estamos de coña ou...? Pero vamos a ver, pero vostede que se cree? Pero vamos a ver. Isto ten que ver cas insinuacións. Vostede ten que facer unha valoración política. Isto ten que ver cas insinuacións que fan conselleiros que fan hai xente que din que saleu chorando do despacho da alcaldía, é verdade iso? É verdade iso? Saleu chorando do despacho da alcaldía, vostede? Pode contestar iso? Vostede faga unha valoración técnica. Conteste iso. Será posible. Vostede saleu chorando do despacho da alcaldía. Pode contestar iso? Eu estou falando como técnico, de que eu estive estudiando este tema. A iso non pode contestar. Saleu ou non saleu? Eu estou contestando a pregunta que a moción de que se está plantexando aquí, se me deixa falar. Pero pode contestar esta outra. Eu estou facendo eu uso do meu turno de palabra, que me dou ao alcalde. Está facendo un balance que eu considero político. Eu para nada vexo, non solucionaron o tema. Mire, eu estuve dentro do Concello e no Concello tramitouse. Dígame vostede que non se pode facer unha masterclass ou que non se pode facer unha bolsa de sustitución dentro do Concello. Dígame vostede eso. Non lle permite a lei Montoro eso. Señor Concelleiro, vexo que algunhas cousas doen bastante. Ten a palabra a señora interventora, deixa falar na súa liberdade. E o Partido Popular pídolle calma e respeto a funcionaria que pídolle respeto, nada máis. Oiga, se ven facer aquí política que marche para arriba, que marche po despacho del alcalde. Se ven facer política que vaya ali recibir colito. Sigan así, que estánse descubrindo moi ben. A veces hai cosas que lles gustan e outras que menos, polo que vexo. Señora interventora, na súa absoluta liberdade para decir o que lle veña en gana, continúe, por favor. A ver, non sei se malinterpretou ou como eu dixen, pero non me deixan rematar de falar, non estaba a facer unha valoración política, non quero que interpreten así, digo que este tema o levo estudiado, o levo mirado, porque me insistiron, a ver, se lle buscabes unha solución, non estou facendo unha valoración política, nin digo que digo alcalde, iso que quede claro, sou funcionaria, sou unha interventora da corporación, eu non fixe ninguna valoración política, nin contra do que vostedes din, nin de que din eles, que estou estudiando o tema. E con respecto ao da masterclass, eu estuve aquí recollendo uns apuntamentos porque eu non vexo viable acudir a un contrato de servicios que xa se me plantexou hai tempo, incluso me preguntou o propio alcalde, pero que quede claro que eu non fago valoracións políticas, eso sí que non me gusta que se diga, vale? A mellor a forma que o dixen, pois non sei, vostede é libre de interpretar e respeto a súa opinión como a del, pero eu estou falando como técnico, que estiven estudiando o tema e que non lle vía unha viabilidade legal. Lóxicamente, eu non sei se eu fago un informe desfavorable para solventar este problema se o alcalde quere levantar un reparo nese tema. Eu aí non o podo obrigar, entende? Pero eu teño a miña opinión técnica e vou nadar, pero de verdade que a mí non me gusta que se me diga de todos os concellos onde estive, nunca se me dixo que eu facía valoracións políticas, en eso non o vou a consentir tampouco. Señora interventora, é certo non que eu xa lle dixen en moitísimas ocasións que este alcalde non levanta reparos suspensivos, verdad que lle dixen? Sí, que mo dixo, claro, entón eu, a ver, no tema da masterclass, habería que acudir a un contrato administrativo de servicios. Eu entendo que a relación que existía dos dous profesores, que agora eu entendo que hai esta carencia, que hai a tradición musical en Lalín, que é necesario, que está completamente implantado o conservatorio, polo que se me di aquí, a mí xa me soaba antes de vivir en Lalín. Entendo a necesidade, entendo os pais, entendo a vostedes, entendo a todo o mundo. Vale. Pero eu teño que aplicar a legalidade. É dicir, moitas veces a solución non é unha solución rápida ou non é calquera solución, con independencia do que xa está dicindo o alcalde, que se eu reparo algún tipo de contratación ou un contrato de servicios, que el non vai levantar o reparo. Aí non podo entrar. E non é unha valoración política, é o que di a lei. Vamos a ver, en relación á masterclass que creo que apuntaba a vostede, eu entendo que un contrato de servicios dunha masterclass responde a necesidades puntuais. De feito, estive buscando xurisprudencia porque xa tive un informe parecido, non era para un profesor de música, pero era para outro tipo de profesional noutros concellos. Existe xurisprudencia consolidada que se quere un día pasar por o meu despacho, eu explico, paso apuntamentos, que vostede queira, e vostedes igual, que di que o contrato de servicio non responde ás características do que é unha relación laboral. Eu entendo que a actividade que viñan prestando estes dous profesores, como todos os dos conservatorios, que é unha actividade habitual, que é unha necesidade permanente. Mentras que no contrato de servicios, claro, sí.
Me deixa, por favor, sí. O contrato administrativo de servicios está, en o caso da masterclass, eu entendo que é unha actividade concreta, dun período determinado. Aquí hai un conservatorio que imparte uns cursos académicos, de feito, os rapaces poden ter, os alumnos, quero dicir, poden ter o problema de que perden o curso, eu non o discuto, se me explicou polo xefe de estudios, os temas máis académicos, que son máis xurídicos, pero realmente a impartición dunha masterclass é algo puntual, un servicio concreto, a diferencia dunha relación laboral, e de iso hai sentencias, co cal o que procedería aquí, e así xa simplifico, a ver se así nos aclaramos, sería unha contratación laboral. Que ocorre? Tema de patronato. O patronato non ten unha RPT actualizada. Eu entendo que habría que crear eses postos nunha relación de postos de traballo. Se me deixa, sigo, non se preocupe. Entón, crear eses postos de traballo é proceder á súa cobertura mediante unha oferta de emprego basada nos principios de igualdade que pode acceder calquera. Aí sí se podería acudir a unha contratación laboral porque existe o posto. Entón, mediante unha das modalidades de contratación laboral, porque hai unha relación de dependencia. O que caracteriza a relación laboral é carácter de ajenidade, que é o que di unha sentencia que teño aquí do Tribunal Supremo do ano 2009. Hai unha relación de dependencia. Esa persoa vaya baixo dependencia do empregador, que neste caso sería o Concello, a través do organismo autónomo do patronato. O contrato de servicios para unha masterclass sería algo puntual, que non é que non se poida facer, pero non cubre a necesidade permanente e habitual que nos exixe o curso académico. Co cal, eu creo que esa é a miña explicación técnica, podería entrar nun informe máis profundo, sen prexuicio de outra mellor fundada. De feito, pode preguntarlle ao alcalde que eu lle dixen, por se eu estiver equivocada, podemos pedir un informe ao Servicio de Asesoramento da Diputación, que son funcionarios. E xa pedimos. Vale, eu creo que xa está pedido. Pero, de verdade, que o que quero deixar claro que eu, como é o primeiro comentario, non fago valoracións políticas. Digo que este tema se me insistiu polo alcalde, va buscar unha solución, fala con compañeiros, falei con compañeiros. En resumo, masterclass non é legal facelas. Eu non o vexo desde logo. Estarías encubrindo unha relación laboral, ademais. Sí. Bueno, non sei se ya... Sí, vale. Mire, ten toda a razón no que expón, pero na súa exposición entonces vamos ter que recurrir a que ten que ter cuidado, porque pode estar dicindo que a anterior interventora pudo estar incurrindo en ilegalidades. Entonces teña cuidado ca súa exposición. E segunda cousa, obviamente usted deriva todo ao contrato, eu estou derivando todo a unha factura por cursos. Deixeille claramente dito de que isto é con carácter de urgencia, e con carácter de urgencia nos podemos non contratar, facer uns cursos, uns debates, calquera cuestión de tipo pedagógico, e iso sería perfectamente habilitable. E así yo demando. Fora, usted leva o discurso a un sitio onde eu estou totalmente de acordo. De feito, son moi crítico con esta situación de RPT, porque son moi crítico tamén de contratar un abogado para un RPT e que non se fixera nada deste RPT. Eu estou de acordo con todo o que di vostede, pero vostede ten que ter ese punto máis alá, de poder decir, nun carácter de urgencia, xa non vamos a pedir que isto, obviamente, isto non pode ser mantido no tempo, as leis están para cumplilas, e moitos sabémolas non tan ben como a vostede, pero facer non a gorda, senón de poder tramitar eses facturas a nivel de curso, de cursos, de debates, de como se chama ese tipo de factura, que vostede conoce máis. Eso perfectísimamente poderíanos sacar do paso, estes 3 meses hasta junio, porque ahora mismo, obviamente, hai que poñerlle solución a este problema, e vostede eso pode facer. Despois hai outras cousas que vostede ben, estou completamente de acordo no que dixo. E ten que mirar esas cousas. E neste debate, obviamente, perdone se as miñas formas, simplemente gustaríame tamén apoiar ao máximo que poida e humildemente, porque sei que necesito moito de profesionales como vostede para aprender no día a día, pero tamén a miña pregunta que lle fixen era un pouco para mostrarlle o meu apoio. É dicir, se vostede saeu dese despacho chorando, pode decirmo, e se non mo quere decir, non mo diga. Fora desto, a regulación dos postos de traballo, Montoro sí que deixa facer de cara ao futuro, e temos que analizar nestas cousas, deixa facer bolsas para sustituir. E entonces tenemos que traballar isto. Na moción, levamos a moción a un debate que ao mellor fai falta para darlle solución a estas cousas. Xa non dirixíndome a vostede, disculpas se en algún momento... Déase conta tamén que estou judicializado esta semana e ao mellor entro un pouco máis en... Moitas gracias. Perdón. Non podo seguir. No. Teño despois... Perdón. Pero, Rafa, si é para axudar, Rafa, é para axudar. Pido orden no pleno. Eu só quero axudar.
neste caso. E noutros tamén, pero bueno. Remate, se quere dicir algo máis a este respecto, e despois continuamos co pleno. Mire, só unha cousa, señor concelleiro, da miña exposición, cando di que teña cuidado co que digo, porque, por a anterior interventora e tal, que además eu personalmente coñezo, foi compañeira miña, aínda que non a coñecera de nada, eu, porque teña un criterio, non mencionei para nada a anterior interventora, nin insinuou que ela fixera cousas ilegais, Pero houve solucións de outras formas para estas cuestións, houve solucións. Eu non entro do de antes, eu non podo entrar a valorar o traballo da anterior interventora, nin de outro funcionario. A mí parece unha tremenda profesional, encantado de conocela. Concelleiro, deixelle falar a interventora, por favor. Sexa respetuoso. Sí, ahora ten razón, perdón. Perdón, mire, eu en ningún momento mencionei a anterior interventora, non porque a coñeza, porque é unha casualidade, podía non coñecela, pero en ningún concello critiquei, e podo encontrarme o que me encontre, de hecho, o día que me largue de aquí, pois, o que veña pode dicir, pois mira que borrada puxo esta. Lóxicamente, eso pasa, hai interventores que a veces consulto a compañeiros e teñen unha opinión distinta a miña. Eu este tema si o consultei con compañeiros, volverei a consultar, ou incluso, como traballei na Diputación de Coruña, teño boa relación con recursos humanos, podo volver, ali teñen conservatorio tamén, eu farei todo o posible. Como o contrato administrativo, como? Non é o mesmo conservatorio de... Non, xa sei que é conservatorio, xa sei que é o conservatorio propio da Diputación. De todas formas, eu, cando vostede agora apuntaba o feito das bolsas de sustitución, que o que eu creo que non se acaba de entender, porque a veces é difícil, incluso hai confusións a nivel xurídico, plaza, posto de traballo, ao non haber RPT, o problema para min é máis RPT, porque se vostede di unha bolsa de sustitucións, se o posto non existe, claro, é que eu sigo sin velo, eu respeto a súa opinión, que claro, vostede... Non, vostede ten moita razón no que di. Eu comparto moito do que di. Vale, e o da masterclass como solución, esa remato... O que non comparte a señora interventora polo que vexo a exposición da moción. Isto sí que o teño bastante claro tamén. Eu xa me quedo contento polas dudas que sembro no tema de poder facturar puntualmente por un fin de semana que estean... Fin de semana en Canarias. Sí, un momentiño, é que aí xa non sei, aparte do que eu pense xurídicamente como interventora, aí xa non sei hasta que punto iso ven a cubrir a necesidade, porque esta xente son unhas ensinanzas oficiais, a mí o que me comentaba o xefe de estudios é que, a ver, é como se eu estou facendo pois unha asignatura na universidade de X ou un máster, e realmente ven unha persoa que unha masterclass eu vexo máis como un seminario concreto, e non creo que lle sirva como para homologar. Por eso que eu xa por aí non vexo. Examinar a lei de educación di que examina un tribunal con xente titulada e pode examinar perfectamente un profesor de clarinete. Eu de verdade que oxalá vira o da masterclass, pero que non acabo de ver. Vostede ten que entender os profesionais do patronato, porque eles sempre van buscar un peldaño máis arriba para loitar e van a loitar obviamente polo RPT. Eu vou loitar por RPT, pero se agora lle dan estes meses eso solo, meses se yo puidera dar... Moitas, eu creo que a interventora foi suficientemente clara, agradezcolle moito que aclarase este punto e nada máis. Pode marcharse se o ten aberto, pode continuar como queira. Perdón. Quere seguir vostede? Os grupos nacionais, secretario e interventor deben estar presentes nos plenos algo causa de forza maior, vale? Pero encima neste caso, que eu dirixime a ela, non quero que se vaya sin que me dirixa a ela. Por favor. Vale? Faz de todo unha guerra, Vostede diga o que queira que eu direi o que me dá a gana. A incompetencia deste goberno lévanos a que ocuran situacións kafkianas como este. Vostede, cando o goberno meta pata, utiliza dunha maneira vil e totalmente irrespetuoso aos técnicos da casa para facerlle informes ad hoc ou para que lle defendan, para que lle salven o seu cu políticamente. Do resto non teño ninguna dúbida. Eu falo políticamente. Non son independentes. Fan informes políticos. Eu falo políticamente. Por lo tanto, eu lamento que vostede metera a interventora nesto, porque vostede o que quere é salvar o seu cu. Por certo, neste caso o seu cu é máis o da Concelleira de Cultura, que non fixeron os deberes para nada, porque aquí non saleu, pero aquí... Contanos ao pobo de la lei cal era a solución, hombre, que ti seguro que o sabes, estás acostumbrado a facer este tipo de cousas, cal é a solución, porque só contas a historia do conservatorio... Tedes que me deixar intervir, porque despois acúsasme a min, dalle a señora interventora, dalle ao alcalde, ao goberno, falle, por favor, danos unha masterclass da solución deste tema, en vez de menos ler, en vez de menos...
Danos unha masterclass ti a nós de como había que solucionar este tema. Simplemente arreglalo para este ano. Despois, claro que hai que arreglar todo moito millón. Simplemente arreglalo para este ano, é posible. Vainos dar ao señor Crespo unha masterclass de como solucionar isto ao goberno e a interventora. Estamos Pero, Rafa, ávidos de escoitar. non te quentes, que hai posibilidades, home. Houas no pasado e hainas. Arreglamos para este ano con ese tipo de factura e vía. Non tes a palabra, señor Crespo, ten a palabra. E prometo non interrumpir máis. Eu non teño inconvinte en dar ninguna masterclass. O que pasa é que non son unha persoa autorizada para elo. A un analfabeto. Se soupera, non mezcle unha cousa con outra. Non mezcle unha cousa con outra, porque vostede, por desgracia para este pobo, é a mentira personificada. Vai falar e a posverdad personificada. Eu non lle chamei a vostede analfabeto. Vostede extraeuno dunha entrevista miña de radio, e xa que o saca vostede vou explicar, donde pode collerse a grabación, e ali textualmente, cando me pregunta... Cando digo as cousas nas grabacións non valen, porque di o seu asesor de prensa que só lle vale o que ve no periódico. Por favor. Claro, para os demais non vale eso. Por favor. Non me interrumpa, di que non me interrumpa, pero como sempre interrúmpeme. Interrúmpeme porque cree que así que perdo fío. Non se preocupe que non perdo fío, recupero. De momento. Co tempo non. Pero de momento sí. Dígolle que eu non lle chamei a vostede analfabeto, polo tanto non ande contando mentiras, porque pódese ver a grabación, non sei se foi en Radio La Linga ou Radio Voz, donde eu digo, cando me preguntan, vostede vai a comparecer para explicar o de Vilatuxo como dio alcalde? E dígolle eu, algo así como, fai falta ser analfabeto funcional, políticamente falando, para pedir que comparezca o jefe da oposición. Ese é como se Rajoy, cando vai ali o día de comparecencia parlamentaria, lle di aos líderes da oposición, lle di que comparezcan eles. Quen ten que comparecer... Pero que dixen é que sei que non é regular, pero en este caso quen debería comparecer, sería a oposición e non o alcalde, pero xa sei que non é regular. Por lo tanto, ese analfabetismo funcional que me atribuye... Vostede que é humanista debería saber tamén que hai grabacións que tamén din o que estou dicindo eu. Vale? Mire, como vostede queira. Tamén yo digo como cretino. Non quero perder un minuto, Tamén yo digo como cretino. Eu non lle chamei a vostede en primeiro lugar analfabeto funcional. E cretino tampouco. Mire a cinta. E despois saque as conclusións. O que pasa é que interéselle moito quitar de quicio as cousas. Tampouco me chamaches cretino agora, verdad? Facer políticamente. Porque eso non é permisible. Por eso eu chamei políticamente. Vou te empezar a chamar eu porque non é cousas posible. Políticamente. Vale, pois perfecto. Cando eu lle falte a vostede o respeto, fago. Eu só lle digo que non lle chamei a vostede analfabeto funcional. Expliquei o porqué, quitouno de contexto. E logo colle algúns amigos seus, entre comillas, porque os ten económicamente, pois seguro que ao mellor dependen de vostede, ou non o sei, pero a min, eu segurolle que eu non lle chamei analfabeto funcional para darlle altavoz ás cousas que vostede quere. Eu non dou subvencións, xa sei, non podo, non estou en condicións. Deinas, agora non as dou. Cando estaba no seu posto, dabas. Centrémonos no debate. Vale, entón, metémonos no debate. A min pareceme inmoral que vostede utilice... Mire, está creando un ambiente irrespirable nesta casa. Ala vostede. Está poñendo a mitad dos funcionarios contra a outra mitad, ala vostede. Pensa que uns son do PP, outros son do carallo 29, e non é serio eso. Mire, os funcionarios son funcionarios, e non son de ningún partido político. O que fala de apretar funcionarios non son eu, Perdón, eu asegurolle que nunca. Eu podolle asegurar, conozco esta casa como esa pareira, por razóns obvias. Eu podo asegurar que nunca houve un clima tan enrarecido nesta casa, nunca na historia. E ten habido ás veces máis tensións que outras. A mí non é o que me contan, pero bueno, cada un contará a feira según lle interesa, claro. A min o que me decían que con vostede que era absolutamente insoportable traballar en moitas ocasións polo seu carácter. Pero mentira, Eu que digo, non. Mire, eu que lle digo é que se dé unha volta, que non se fíe só do que usted pensa. Que se dé unha volta. Nunca houve un ambiente... É curioso porque eu con todos os funcionarios levo-me ben. Non houve un ambiente... Que ten que ver eso? Todos levo-me ben, Non, como dixo que amenazar... Como dixo que amenazar a presionar a funcionarios. Eu tamén, eu non sei. Na vida, levo-me ben con todos. Mire, eu só lle digo que nesta casa, nunca na historia, houve un ambiente tan cáustico. Pois a mí dime o contrario. Bueno, por diránlle o contrario. Pois a min non. Logo a alguén engañan, ao mellor engañanme a min. Vale? Ao mellor engañanme a min. A mí o que me dicen é que o ambiente que é irrespirable. Por qué?
Ustedes tuveron a desfachatez de intentar poñer uns contra outros, eso non é permisible. E vostede, que se quere defender dun informe, agarra e encargalle informes a outros, e non encarga noutros departamentos. Pero eso, precisamente o funcionariado desta casa, que di que non ten tempo para nada porque non chega a nada, e iso é certo, fanlle perder o tempo con informes pseudopolíticos. Por lo tanto, ala vostedes. Perdón, o secretario fai informes pseudopolíticos. Ala vostedes. Eu digo o que digo e punto. O secretario está dicindo que o secretario fai informes pseudopolíticos. Mire, esa é a posverdad súa. Esa é a posverdad súa. Aclare eso, por favor. Esa é a posverdad súa. No, pero aclárenos eso que acaba de decir. Pero deixeme falar. Que son informes pseudopolíticos? Estáme interrumpindo constantemente. Que son informes pseudopolíticos de secretaría? Estáme interrumpindo constantemente. Que é eso? De informes pseudopolíticos de secretaría, Estáme interrumpindo constantemente. Mensaxes á carta, ou sea, informes á carta para que digan que todo funciona a las mil maravillas. Non é así. E para que non digan o que pensan. Perdón, non. É para que lle fagan a vostede un favor político. Entende? É para que lle fagan a vostede un favor político. Pero dicindo o contrario do que pensan. Non lle por aí. Pero a mí o que non me parece de recibo é que, por exemplo, diga un departamento que non ten tempo nin para rebulir, nin para respirar, e perda o tempo facendo un informe patraña que lle pide vostede. Despois, mire, o secretario pediulle vostede un informe, xa que denuncia o secretario. Tardou 3 meses en facelo. Pero para informar a obra que se perdeu 18. Non, 18 non, un mes. É por culpa miña, dixenlle que non o fixera. Explíqueme porque o informe do secretario tardou 18 días para informar un puñetero plan que se perdía e porque o que encargou vostede para dicir que todo é unha maravilla e unha balsa de aceite tardou 3 días. É moi fácil, é mellor que o explique el. A mí non me ten nada que explicar porque o sentido común sei eu ben por onde vai. Por lo tanto, a mí pareceme deleznable que vostede queira utilizar os técnicos para iso. Ala vostede e a súa conciencia. Entrando na materia, señora interventora, eu non dixen que vostede fixera ningún informe político. Ao contrario, eu creo que fixe un informe moi contundente en moitas cousas, e estou nos vendo de vez en cando, e non teño nada que obxectar aos seus informes, para nada. Simplemente que na introdución que aquí lle mandou falar o alcalde, dixo que o alcalde estaba moi preocupado e que lle constaba moi preocupado. Ben, agora vou explicar eu, agora vou explicar eu o que eu entendo da preocupación do alcalde. A preocupación do alcalde é que van facer 3 anos, chega ao Concello e dice que o Patronato Cultural que é unha merda e que vai durar 6 meses, que o vai cipillar. Eu dixen que o Patronato Cultural é unha merda, señor Crespo. Que non valía para nada. É que non paras de inventar cousas, coño. Vale. É que xa está ben, hombre, deixa de inventar, eu non dixen eso. Dixeches que o Patronato... A nosa intención era cambiar o concepto de Patronato Cultural. Pero non digas que digo que é unha merda ou que digo... Deixa de inventar, hombre. Podémonos ir á hemeroteca. Se queres empezou con posverdades. Cando dixen eu eso? Podémonos ir á hemeroteca, se queres. Que dixen que era unha merda, eu. Dixo que o Patronato Cultural... E cando critiquei o tema da ponte de Bustelos contra vos, hombre, que só inventas cousas. Xa está ben, hombre. Por favor. De inventar, hombre. Eu ten que me deixar falar, mire... Pero non inventes. Eu non dixen ninguna merda, nin dixen nada deso, hombre. Vostede molestalle moito cando interrumpen. E vostede interrumpe constantemente. Se gusta moito inventar. Vostede interrumpe. Dígame ao final cando lle toque. Dígame ao final. Diga que eu que minto. E dígame ao final. Pero non me este interrumpindo constantemente. Porque además despois de que tardo moito en falar, extraña. Vou poñer o tempo. Poñamo o que queira, pero... Poñamo primeiro e non me interrumpa. Poñamo o tempo que queira, pero non me interrumpa. Entón chegamos a un acordo, non hai problema ningún. Eu poderei dicir o que quero. Digo que eses polvos, estes lodos veñen daqueles polvos, porque dice, ao principio, dice que o Patronato Cultural que é unha cousa desfasada e que hai que fazer outra cousa. E que en 6 meses, por iso que non nos preocupáramos pola representatividade no patronato, porque en 6 meses non iba a existir, que iba a existir outra ferramenta mellor. Estamos esperando por ela. Logo, un dos problemas que tiña o patronato era este tipo de contratacións, que lle dou a razón á interventora. Totalmente. Tiña este problema porque sempre o tuvo desde que naceu. Non é que o teña ahora. Sempre o tuvo. E tuvémolo co Conservatorio FOL, e despois desapareceu, tristemente, pero sempre tuvemos ese problema. Tampouco era a competencia propia. Era a única en Galicia daquelas, pero non era propia. E eu entendo o razonamento dos técnicos. Para iso están. E é a súa función. Ahora ben, a parte política está para intentar buscarlle solucións. E se vostedes sabían que o patronato tiña un problema co tema da contratación que o tiña, logo dignos, e iso hai a hemeroteca, dícennos que van a traer unha persona, un fichaxe estelar, para arreglar a RPT deste Concello que está caduca e trasnoitada. Está caduca, sí, porque é moi bella. Pero traen unha persona para arreglalo. Logo din tamén nos medios de comunicación que van a empezar polo padroado. Ese señor o 20 de agosto acabou o contrato de un ano.
E que eu saiba, porque pedino, aínda non vin un puñetero papel encima da mesa que me digan que fixo ese señor. Vostedes contrataron unha asistencia técnica que durou un ano e que iba a empezar pola RPT do Padroado, e a día de hoxe, que eu saiba, aquí non hai ningún documento encima da mesa que nos poidan aportar, e se o hai non nos lo deron, donde esa persoa que foi contratada es profeso para facer a RPT fixera algo. Como mellor supoño que faría, algo faría, non iba a cobrar sin facer nada, algo faría. Por eso pedín despois esa informa interventora, precisamente por eso. E resulta que eu non pido, eu sabía, dixenlle a vostedes que era imposible facer a RPT da forma que o facían. Dixenlle, vayan á Diputación, que é do seu color político, que lle voto unha moa presidenta e que o fagan ca Diputación. Vostedes quixeron RQR, contrataron un señor. Ben, e dentro desa contratación, que eu todo, que iba a facer RPT toda, dixeron vostedes, vamos a empezar polo conservatorio, polo Padroado. Que eu seiba tampouco se fixo. Se houbera feito RPT ese señor, e o houbéramos aprobado, probablemente con o noso voto a favor incluso, e recoñecendo que as contratacións foron como foron porque non había forma legal de metelas de outra maneira. Pero que certo é que o Padroado, ai non. Por lo tanto, señor alcalde, se vostede ten, como di, unha decisión tomada de fortalecer o conservatorio, pois demostre andando. Claro que pode haber problemas, pero levan 3 anos para arreglar o primeiro problema. E, sobre todo, o 20 de agosto terminou o contrato dese abogado que iba a facer a RPT empezando polo conservatorio. Eu non digo que a fixera todo, pero o conservatorio pudo habela feita. Co que cobrou pudo habela feito. Gracias, señor Crespo. Moitas gracias. Eu remato dicíndolle a Juan José que apoiamos a moción del se lle pon esta, que non me contestou, se lle pon esta, digamos, esta transaccional que lle propoñemos aquí. Perdón, a interventora creo que quere dicir algo máis. Se non lle... Mas vale, non hai problema ningún, eu respeto o que queira decir. Mire, unha cousa, señor Crespo, con respecto á información que pediu do contrato de abogado, teño de prazo hasta 31, pero estou recabando datos porque... Eu non reclamei, Non, digo, porque para que sepa que non está deixado de lado, simplemente que quero pedirle certa información ao xefe de persoal, está de baixa e vou a ver como a recabo eu, simplemente iso. E despois, con respecto ao que dicía, sí que a verdade, a mellor como empecé a miña exposición, digo igual que ao outro concelleiro, eu non quería dar a sensación de que eu digo o que digo ao alcalde, porque non, porque discuto con ele, eu podo dicir, e os meus informes creo que son bastante contundentes. Non é o primeiro sitio onde mo din. Non é o primeiro concello, eu son así, teño unha forma bastante taxante. Pero xa lle digo que do medio despacho chorando non sale. Un momento. Que o dixo vostede, eso. Xa lle digo eu, Bueno, non, dixo hoxe, pero na prensa dixo ele. E ti sabes que é mentira, ademais. Ti o dixaches na prensa, e é mentira. Mire, que diga lo contrario. Non me tome o pelo. Sabe que antes de Fraile foi un cociñeiro, vale? Podo? Sí. Non, só para rematar, que o único que quería dicir con iso é que o tema, eu non sei os antecedentes que vostede relaciona de que hai 3 anos tal que non estaba aquí, que o tema a mí sí que me insistía o equipo de goberno sempre a ver que facemos co profesor, que incluso pesados, sinto dicilo, pero así dicía, pero que eu, claro, teño moitas outras cousas e non lle acababa de encontrar en case xurídico, falei con compañeiros, pero non era por defender a postura do alcalde, que realmente sempre mo están repetindo, porque incluso me lleron os padres aquí, falaron comigo, pero que non quero dar a sensación, porque claro, como din que valoracións políticas non é unha valoración política, é que realmente se me insistiu co tema de profesor. Aclarado, interventor, moitas gracias. Por a miña banda tamén, non hai problema. Gracias. Ningún problema. Eu creo que aquí xa todo dito, non? Creo que en canto a RPT do Padroado, eu algo sei, polo medio pasou unha cousa, Crespo, se declararon 55 traballadores desta casa que foron declarados indefinidos por inspección de traballo, non? Entonces, eso do Padroado era pequena. Bueno, de feito polo medio houbo que levantar un reparo suspensivo para que eses traballadores poideran continuar prestando traballo. Vale, e ninguén che dixo nada. Que? E ninguén che dixo nada. E levantaste ese reparo suspensivo e por parte da oposición mutis por el foro. Non dixemos absolutamente nada. Pero, Concho, porque sabemos que non había outra forma de facelo. Pero é que non... Era un problema herdado. Perdón, é que precisamente aí é onde se ve a lealtad da oposición. Precisamente como vimos que non había outra fórmula, por eso non dixemos nin pío. Ou que pensas que non sabemos o que é un reparo suspensivo? Claro que o sabíamos, pero calamos. De persoal. Bueno, continuamos. Menudo problema. E eso non o creamos nós ese problema. Ben, procedemos á votación.
coa emenda do PP, é dicir, que se faga o da masterclass, supoño que o retiraremos, ou mantedes o das masterclass. Vou manter. Manteño en concepto de factura. A nosa engádega é que se estudie e que se prepare o curso que ven. Pero estades de acordo co da masterclass? Iso ou calquera outra solución. É dicir, o que queremos é unha solución, a que ustedes queiran. É dicir, que poidan ter o final o curso, punto. Pero se eso queremos nós tamén, evidentemente. Vale, pois está. Ahora, o que non se pode facer legalmente, non se pode facer legalmente. Que sí que se pode, porque ele interpreta a súa maneira. Ele se dudou. A señora interventora. Se ten un reparo, poñanlle unha de arredor, non nos importa. Marcha dudando. A moción cumpre un dos objetivos. Propoño unha cousa, mellor. A ver, sabes o que vou decir, verdad, Pincho? Que teres listo. É dicir, hai un... Perdón, tiña unha chamada importante, se non salía. Era importante, verdade. E ti sabes o que vai dicir. Sí, porque Pincho máis eu falamos moito, sabe como respiro. Bueno, pero non de política, tranquilo. De balonmán e de fillos. Bueno, ao que vou. Podemos levantar o reparo no pleno, entre todos. Se hai un reparo suspensivo, traémoslo ao pleno, contratamos igual, e levanta o pleno o reparo suspensivo. Se están de acordo? Eu propoño o seguinte, a marxen da moción. A moción, nós imos votar a favor. No, pero eu traigo o pleno levantar este reparo, mellor. Vostede o que quere é que sexamos copartícipes da operación. Unha solución, claro. Eu dígolle que se para arreglar un problema pode contar connosco, pero hai que buscarlle unha fórmula legal. Claro, pero vamos. O reparo non vai levantar o pleno. Entón, vostedes digan, queremos arreglar o tema desta maneira. E chegamos a un acordo, porque non temos que arreglar o tema. Pero unha cousa, a señora interventora xa lle dixo que pareceu, bueno, xa quedou aclarado, non quero volver ao de antes, que estamos encima buscando unha solución, que é evidente. Despois non nos digan que a min doeume eso personalmente, e perdón polo tono de antes, porque non quero ninguna guerra con vostede en este tema, que parece que queríamos cargarnos o conservatorio. E sabes de sobra que non. Sabes de sobra que non. Esa é unha forma de decir, sin embargo, eu sei que non pola conta que lle ten, pero o que quero decir é que se despreocupa un pouco. Pero non vostede se cadra. Especialmente a concelleira delegada. Porque a concelleira delegada non dou golpe, non dou pau a auga co conservatorio. Non dou pau a auga co conservatorio. Non se meta con a concelleira delegada. Bueno, por logo, métome con vostede. Eu teño que me meter con algo. Métome co goberno. Quen é o goberno? Perdón. A ver, pido un pouco de silencio no pleno. Estivo na Diputación, estivo encima do tema 1000 veces, falou con todos os profesores, bueno, con todos, con varios profesores, cos pais, foi a Diputación, non diga que a concelleira non fixo nada. E, ademais, estamos recoñecendo os propios técnicos que andamos moi encima, porque é un tema que sabemos que afecta a moitas persoas e o queremos solventar. Vale, que quede ben claro, vale. Foi a Diputación a que? Vai non saber nos próximos días, porque a Diputación, ao mellor, está nos facendo un informe para buscar... Está buscando para buscar unha solución legal para sacar isto. Dirémola. Claro, pero estamos facendo o traballo, entenda. Non é que estemos pasando de todo, que é o que me molestou a min, entende? Porque por eu que lamento, pero é que eu dixeno non polo que están facendo agora, senón porque chegar hasta aquí esta situación. O sea, iso había que haberlo arreglado daquela maneira como se pudera. O propio informe da interventora, que pode ter acceso despois de que era el, di que é unha situación que vende moitos anos atrás, as mesmas circunstancias, etc, etc. Non nos veña ahora como dicindo que nós de repente non facemos as cousas. Vende aí, polo menos, pon un informe de 10 anos, me parece, Eva, non? Que é a cifra que pos, 10 anos, me parece. Estou falando, si, eu creo que sí que poña unha... Bueno, estou falando de memoria, perdón, sí. Vale, votos a favor da moción, votos en contra ningún, abstención técnica tamén, de acordo? E, insisto, intentaremos buscar unha solución, traela ao pleno, se temos que levantar un tipo de reparo tal, negociarémolo, de acordo? Pero eu... Nós estamos dispostos. Igual que fixeches ti, perdón, igual que decías ti, eu digo eu, non levantamos reparos suspensivos. Aparte, como sabes, son amigo do presidente do Tribunal de Contas e advertime moitas veces non fagas ese tipo de cousas, porque son problemas, non? Vale. De José Antonio Redondo, digo. Seguinte punto, por favor. Punto número 12. Moción do concelleiro non adscrito relativo ao incremento da vigilancia e seguridade nas instalaciones do antigo colexio Manuel Rivero. 8 minutos. Sí, entendo que o pleno se está dando e que hai cousas que debatir bastante importantes, polo tanto, procedo simplemente a denunciar a problemática que me chegou unha veciña e que despois en diferentes xente se puxo en contacto comigo por privado para que fixese facerllo constar ao millor ao goberno ou a todo o pleno, porque ao millor non eran conscientes desta problemática, simplemente que no Manuel Rivero parece que xa dixen, non quero tratar de ocupas, pero xente que vai ali, adolescentes ou
ou mozos que van ali e que suben trepando ou ás veces en risco de poder sufrir algunha lesión, a esta muller que fixo unha carta que está para poder ler na moción, podedela ler se queredes, e os acordos son instar ao Concello que se aumente a presencia policial e a vigilancia na zona, no antigo Manuel Rivera, para intentar un pouco disuadir desas prácticas, porque sí que son competencias do noso Concello e aí pode vir unha problemática e é mellor previr antes que lamentar, ou colocación de sinais, vallas, tapiar portas e ventanas ou calquera outra que teñan a ben o Goberno. Gracias. Teniente Alcalde, perdón, Partido Popular, queres dicir algo? Que estades de acordo? A min pareceme unha moción menor, non vamos a externos, non vamos a entrar, non a preparamos siquiera, vamos a externos. Decirlle que falei varias veces con Cuñarro, co xefe da Policía Local, bueno, xefe creo que o alcalde, pero bueno, co responsable da Policía Local, e que xa foron dadas hai tempo xa, porque si algún veciño se dirixiu a min, non sei que estou contando, pero podo decir, non, tío. Vale, que xa me dirixei varias veces, que xa me dirixei varias veces e que si tiñan, ou xa o fixeron incrementar a vigilancia en aquela zona, Teniente Alcalde. Non, decir que sí que hai esas queixas, de feito, bueno, e ali está Viravolta ainda ten cousas ali metidas. No vamos centrarnos en toda a zona do Manuel Rivero, pero igual tamén che dixeron das vivendas. As vivendas que vai utilizar agora o Obradoiro, que vai arransar, xa están baladas. É dicir, se puso unha valla hai uns días, aí a través de José Manuel, que fixo que puxera unha valla para que non entrara ninguén e non se levara cousas dali. E próximamente vaise pechar tamén a entrada ao edificio Manuel Rivero por cuestión de seguridade e tamén por unha cuestión lóxica. Eses dous edificios, eses dous bloques de edificios e o que está anexo van ser derrubados. Vale? É dicir, eses edificios, na intervención que se vai facer na área do Manuel Rivero, van ser derrubados. Por qué? Porque hai unha modificación puntual, cando se falou de facer un albergue, de facer máis cousas aí, hai unha modificación puntual feita polo anterior goberno, onde neses edificios quedarían fora de ordenación. É dicir, ali plantesáronse dous bloques diferenciados, non coincide con os edificios actuais, entón, calquera cousa que se faga precisa do derrubamento deses dos bloques. Por lo tanto, na intervención do DUSI, que en breves semanas coñeceremos como se van desenvolver eses espazos, desde logo sí que está contemplado é que eses dous bloques, o que coñecíamos como Colexio Manuel Rivero, pois van desaparecer. Vale. Algo máis? Que vou agradecer a veciñanza que tomedes medidas e que intentedes que sexan óptimas. Máis medida que derrubar os edificios, eu creo que xa é bastante, pero insisto que din indicacións á policía a este respecto, de acordo? Votos a favor da moción? Votos en contra? Ningún. Nos abstémonos porque sale por un voto. Moi ben. Bueno, pero digo que é o criterio habitual, polo tanto. Temos unha por urxencia. Se son tan amables, justifican a urxencia. Vamos a votar en esta, por favor. Eu despois quería facer unha por urxencia tamén aquí no momento. Como se chama iso? Impector, inboche. Primeiro, a justificación da urxencia, primeiro, por favor, sí. Xa digo que vamos a votar que sí, pero bueno. O puderon traer como moción normal tamén. Digo, non hai ningún problema, pero bueno, vale. Porque xa anunciaron no pleno pasado, ademais. Votos a favor, bueno, non sei ningún problema, evidentemente, a urxencia. Votos a favor da urxencia, unanimidade, expóñase tan amable.
na moción que ustedes trouxeron no anterior pleno, pon arranxos, o sea, arranxos é mantemento, simplemente. Nós temos varios exemplos do pasado, no que, con cargo ao Fondo Municipal, se fixeron os arranxos, por exemplo, o Xesús Golmar, que foron 59.000 euros na coberta do edificio e da colocación dunha nova superficie de xogo, que sería moi parecida á que se habría que cometer en Vilatuxe, porque pedimos na moción que, a parte de reparar as deficiencias, pois que se dote dunha superficie de xogo un pouco máis moderna. Despois, tamén colocamos no pabellón comarcal novos canalós de recollida de choiva, sellado de cristais e encintado de paredes. E no pabellón de Prado repúxose tamén a superficie de xogo. Bueno, que en base a todo isto, que consideramos que o Concello ten que acometer estas obras e que a maiores do arranxo e acondicionamento para evitar as filtracións de choiva pola cuberta, que se dote dunha superficie de xogo pois mellor, máis moderna e moito... Perdón, gracias. Adiante. Píllame por sorpresa, pero dado o meu coñecemento do tema, sí que considero que os centros educativos, a maioría, son de titularidade municipal con afectación da Xunta, polo tanto, pode estar de acordo. Moi ben, o Goberno está a favor. Tamén, bueno, se estamos sempre dicindo eso de que non somos parvos uns outros. Mire, eu sei que... A ver, os teléfonos, por favor. Pois o secretario. Temos claro que... Que pasa? Eu sí. Estános ocultando documentos para poder defendernos. Eu mandei facer 5 copias, entre ellos os portavoces. Están... Portavoz Teresa e portavoz. Claro. Estános ocultando documentos para que non podamos defendernos, pero bueno, non pasa nada. Ao que vamos a votar a favor, estamos a favor da moción. Tamén sabemos perfectamente que isto ven de que houve moitas críticas, sobre todo en redes sociais, á Xunta de Galicia pola estrutura do pabellón, e que iso... Podo continuar, gracias. E non entendín, pero seguro que foi interesante. E que sei que... Vale, gracias. Claro, como son analfabeto, claro. En varios idiomas, ademais, analfabeto. Digo que sí, que estamos de acordo e que, evidentemente, a vostedes non lle gustaron o tirón de orellas, entre outros, da AMPA con este tema de como se fixera a estrutura do pabellón e todo eso. Bueno, entendo que reaccionen así, pero nós estamos absolutamente de acordo. Por certo, xa aproveito para decirlle que van ter en Vilatuxe, se así o quere, tamén o equipo de fútbol, as noticias en canto á reforma do campo de fútbol, que estamos traballando tamén en esa cuestión. Nada máis. Se quere decir algo máis, moi ben, pois votamos. Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto. Teño unha moción para presentar ahora a viva voz. A viva voz pode ser en un tono normal, bueno, sí. Digo, vale. Xame, sí, perdona si te ofendo. Trátase de un pouco por sentirme non contestado reiteradamente nas preguntas e, polo tanto, eu paso a lela para que quede na grabación. E estamos ali. Empezo, redactei na hora. Por que non se firman as preguntas non respostadas? Por que non se firman as preguntas non respostadas? Por que non contestaron por escrito? Fixen preguntas en tempo e forma. Punto. Véxome obligado a pedilo no pleno para deixar constancia. Se o alcalde non ten que ocultar, supoño que o informe que demando poderá telo para a semana. Mesmo Nicolás mo comentou na entrada do pleno. Este informe sería rápido de producir. Non entendo
por que non se me contestou por escrito, reiteradas veces. Non entendo por que non se firman as miñas non respostas. Quen as fai, quen mas emite, por que se obstaculiza a miña labor de fiscalización. Polo tanto, demando acordos e nesta moción que fago ahora mesmo demando que se me faga un informe, demando yo ao alcalde un informe de intervención aclarando as seguintes preguntas. Cantas contas ten actualmente o Concello de Lalín co Banco Sabadell? Que cantidade de fondos teñen na actualidade? Esas contas en que datas foron abertas? Cantas contas había co goberno anterior e que cantidade tiñan depositada como cando o alcalde tomou posesión? Cantos movementos? Cal é o importe exacto das cuantías dos movementos bancarios desde 2015? Desde xusto despois da entrada no goberno de Rafael Cuíña. E tamén no mandato anterior, na súa totalidade, de José Crespo, 4 anos atrás. José Crespo Iglesias no Sabadell. A banca e Bankia e outras entidades. Fora desto, informe tamén que aclare se é legal entregar as respostas non respostadas sen firmar. Partido Popular, queredes dicir algo? Quero ler, ademais, a contestación. No, esta é unha moción por urxencia. E quero, ademais, fora da que quede en acta, que fora da moción, ou metelo na parte expositiva, que a resposta a todas estas preguntas é: pode solicitar eses datos polos cauces reglamentarios para que llos certifique o Departamento de Intervención. Eu considero que xo fixen polos cauces reglamentarios. Moi ben, queredes dicir algo? Sí, eu por alusións, o que che dixen ao principio pleno, que solicitaras o acceso a documentación, e daseche o acceso a documentación, como fan os concelleiros, o resto de concelleiros da oposición, que piden as cousas, e, claro, eso dá traballo, claro, evidentemente. E o señor secretario dixo que entregaba informes en 3 días neste pleno. Pois este, a ver se o pode entregar tamén en 3 días, a poder ser. Isto non é informe do secretario, é de intervención. Si o ten a ben o PP apoiarme, que isto sí que si queren e si non... Votamos a favor da urxencia, moi ben. Votamos a favor da moción, votos a favor, votos en contra, grupo de goberno. Non interveñe na moción, estaba despistado, pido disculpas, pensei que estábamos na parte de rogos e preguntas. Adiante. Entón, a ver, se o concelleiro non ha escrito lle dade esa documentación pola vía regulamentaria, non ten que pedilo, pero é que hai unha cousa. Nico, ti dis que se pide información que lle dades, pero aquel se pide un certificado, poñederlle que pida un certificado de intervención. E se pide un certificado de intervención cun voto solo non lle dan. Que non dixo eso. No, Pepe, el pide canto hai en unha conta, canto tal. Eso, se piden, eses datos existen, vale, é dicir, son casi inmediatos. Pero a quen lles pide intervención? A tesorería, normalmente, eso de tesorería. Se aquí acordamos que yo pide a tesorería, Juan José pide yo a tesorería, están dicindo que o dan, non hai problema ningún. Para min é unha moción de urxencia, porque é que estamos de acordo. Quero ter este informe para levar ao xuicio e, polo tanto, creo que é unha cuestión de urxencia. Eu tamén vería con vos ollos que votedes o que queirades e que demostre, eu pido ahora mismo salgo e pido por rexistro electrónico e quedará constancia no pleno de que eu fixen esta petición ao PP, vai quedar constancia de que Cuíña me volve de negar, ou sería a primeira vez que me otorga un informe baixo a súa potestade, porque el pode darmo, e se non volve quedar reiteradamente que me denega un informe, porque non estades confundidos, non necesito un tercio da corporación, necesito primeiro que me deu o alcalde, e se mo nego ao alcalde é que preciso un tercio da corporación. Eu creo que é así, Por lo tanto, vos faced o que queirades. Eu, sobre todo, quero que quede constancia. Chegado o momento, se o queredes aprobar agora, xa está. Eu teño suficientemente xa contrastado de que el mo vai denegar. Se mo quere dar agora, pois probamos eso, a ver se agora é a primeira vez que mo dá. Votos a favor da petición de Juan José, votos en contra, abstención. Nos non votamos. Moi ben, rogos e preguntas, Partido Popular. Temos un rogo, e que pregamos que no plan concello
2018 e 2019 que van a cometer, que teñan en conta as nosas propostas e que nos teñan en conta a nós como partido que somos da oposición, pero que creo que debemos estar nesa configuración, non só para cando lles convén a vostedes, porque hai que pactar remanentes. Unha das preguntas que lle quero facer, ese é o rogo que lle fago, unha das preguntas que lle quero facer é como pretenden facer para que os alumnos de trompa e trompeta non perdan o curso. Non, pero é unha pregunta, como pretenden facer? Estou dicindo que connosco poden contar. Eu pergunto como pretenden facer, vostedes son o goberno, non pretendan que nós lle demos solucións, nós faríamos a nosa maneira, ustedes a súa. Eu que lle podo dicir é que conten connosco. Entón, eu que pregunto é como para que os alumnos actuar deste curso, xa non digo do que ven, o que ven supoño que non haberá problema, pero para este curso como pretenden facer. Logo, unha serie de preguntas, pedimos en tempo e forma que se nos responderá antes do pleno unha serie de preguntas, e trae algunha que me chama especialmente a atención e que teño que repreguntar, que pedíamos no Plan Concello 2017, aparecía unha relación de accións que da liña 2 de 43.531 euros destinados ao plan museolóxico e museográfico do Concello do Museo da Marioneta. No pleno da súa presentación en marzo de 2017, nos criticamos que se dividía esa partida en dúas que eran casi iguales e que poderían ter problemas con intervención, porque nós sabíamos o que podíamos ter. A día de hoxe non se nos dixo nada, pero a día de hoxe, máis de 10 meses despois, preguntábamos por que, en que fase de execución se encontra este expediente e se adxudicaron a alguén a redacción deste plan. Aquela era a data de remate da redacción do plan no caso de que fose contratado. E respóndesenos algo tan raro como a día de hoxe, administrativamente, non houve tempo de executar este proxecto. Iso non é de recibo, pero ala vostedes. Ese é o que se nos di. En calquer caso, sorprende o seu interés pola execución desta iniciativa, cando a pesar de comprometerse na súa etapa de goberno a facer os trámites pertinentes para converter o Pazo de Liñares no Museo Galego da Marioneta, nunca fixeron nada para materializar a intención que se recollía no convenio asinado no seu día con Viravolta. Home, que digan vostedes que nós non fixemos nada para musealizar o de Liñares é de traca, sobre todo sabendo que nós perdemos as eleccións, perdemos a alcaldía, xusto máis ou menos nesas fechas. Nós fixemos bastante e aquí o puxemos a funcionar o antes que pudemos con contrato con Viravolta, que 3 anos despois non se sabe nada del. É dicir, é que non sabemos nin que situación está Viravolta co Concello de Lalín 3 anos despois. Nós deixamos un contrato que había que reformar, non sabemos. É dicir, 3 anos despois, a pregunta ven agora, e lle fago á Concelleira de Cultura. 3 anos despois, como está o convenio con Viravolta? Porque estaba xa daquelas en precario, como está o convenio con Viravolta? E como teñen a desfachatez de dicirmos que non houve tempo de executar este proxecto? Se pediron vostedes, a iniciativa de vostedes, pediron no Plan Concellos. Entón, non houve tempo. Non sería que intervención, pregunto, que non afirmo, non sería que intervención tal e como nós lle anunciamos iba a poñer pegas e non iba a deixar axudicar en dúas partes un proxecto que era prácticamente Pregunta primeira. Pregunta segunda. Topei a un responsable de Viravolta onte na rúa. En teoría debe ser o máximo responsable, non sei. Que eu que preguntei, sin vir ao caso, preguntei como andades alá polo Pazo de Liñares. E mira, había un proxecto de musealización e de museoloxía, a ver como é a historia, que era tan raro que ni non sei. Museográfica e museolóxico. Oye, ese engendro de museográfica e museolóxico en que terminou? Eu, para saber un pouco se sabía algo, e dice, non sabemos. Un día veo unha persona a falar comigo que non coñezo, esa persona anduvo me sonsacando para facer unha cousa que a min parecíame de perogullo, pero non volvín saber nada dela, nin sei quen é. Entón, se como desprende da resposta que me deron non se contratou a ninguén porque non houve tempo, quen é esa persona que lle foi preguntar a Anxo Basterra do proxecto museográfico e museolóxico se non estaba contratado? Alguén do Concello non era porque Basterra non o conocía. Será alguén de fora? Que pasa? Que tiñan, a pregunta é, que tiñan alguén apalabrado para facer ese proxecto e ao final non callou? Esa é a pregunta que fago. E logo teño unha última, e xa remato. Preguntábamos que fai un ano que o alcalde anunciou que había unha brigada permanente para o río Pontiñas.
Home, non sabemos o que significa permanente. E vostedes contéstanme. Nos preguntábamos onde estaba esa brigada permanente. Permanente. Permanente revisable. Xusto. Temos debate na semana que ven deso. Xusto. Como saben vostedes perfectamente, a brigada está formada por operarios contratados do Plan Concello da Diputación. Claro que o sabemos. Por eso nos negamos que fora unha brigada permanente. É unha brigada que se fai con empleados que se mandan da Diputación, pero o día que non chos mande, porque eses plans existen ou deixan de existir a criterio ou non, eso non existía. Un día creou no goberno de Rafa Luzán, creouse plan de axuda para os concellos de persoal, e vos seguistes con el, eu pareceme ben, pero o día que non existe, non existe. Eu que quería dicir é que non existe unha brigada permanente do Pontellas. Existe unha brigada que cando nos dan da Diputación os obreros facemos unha brigada para ese fin, pero non existe a brigada permanente do Pontiñas que vostedes prometeron nas eleccións e máis ao principio cando empezaron o mandato. Terminei as miñas preguntas. Que, según o dicionario da Real Academia, permanencia pode ser en tempo ou lugar. É que vostedes sabe de sobra que... Iso ben o teniente alcalde, permanente e revisable. Digo, en tempo... Non faga bromas con... En tempo e en lugar, dende un punto de vista do dicionario da Real Academia Española, supoño que o Julio Casares tamén, que era parente de Nico, é decirlle que mentre este goberno estea ao fronte do goberno de Lalín, cando estemos no plan de concellos cos operarios da Deputación, teremos o que vostedes nunca tiveron, que é dicir, unha brigada específica para o Pontiñas de Lalín. Non sei se rematou xa, porque quería dicirlle unha cousa, se mo permite. Vexo que anunciou que iba a vir o conselleiro de Sanidade a Lalín próximamente a traer boas novas. Como vostede ten máis posibilidades... Pero non dixen nada aquí, eh? Non, pero quero dicir eu, como parece ser que ten máis facilidade para falar con el 20 veces, eu non tive facilidade despois de pedirlle moitas veces, dígalle que estou desexando velo en Lalín, e que estou desexando falar con el, ademais, tamén. Encárgame, faime ese encargo. Digo, porque a min como non me recibe... Ningún problema. Eu podo lle dicir que a min recibeume unha vez, e logo o que si foi o que puxen na miña rede social, o que dixen é que eu coincido con el un montón de actos, cada vez que hai unha xunta directiva, cada vez que hai un comité executivo do partido provincial ou autonómico. Claro, é que o problema é iso. Eu coincido con el. E aproveitando esa coincidencia, sempre lle estou encima dicíndolle como vai o noso. O que quero decir que lle transmita, por favor, que estou desexando velo din Lalín e desexando falar con el diante do pobo de Lalín, punto 1. E punto 2, que me este dicindo xa, pareceme máis grave, que este tipo de asuntos os trata en un órgano do Partido Popular, xa me demostra como funcionan as cousas. Non, pero é que entendeume mal. Eu non digo que trate ese asunto tratei nunha reunión que fomos Eva e máis eu. Hai un tempo, perdón, nos sentamos no despacho del e lle tratamos ese asunto. A partir de aí, nas reunións do partido xa. O que coincide é que na reunión do partido, oye, por favor, non te esquezas daquele tema noso. Pois tomamos un café. Tomamos un café, ao acabar o mellor unha xunta directiva, e fálame de como vai e por onde van os tiros. Perfecto. Pero entón non entendín moito isto que puxeches de que gracias a nosas xestións, tal e cual, porque como dis, as nosas xestións é non te esquezas do tema noso. Esas son as xestións. Non, a nosa xestión é... Si eu sei como funciona o tema, ver polo miúdo. Simplemente insistirlle que... Bueno, pero si vai noter aquí encima con boas noticias, que máis? Por eso, que eu vou agradecer... Como alcalde de Lalín, canto máis fagan aquí, millor. Vou agradecer moito que veña con boas noticias, porque a mí o que me interesa é a sanidade pública dos lalinenses, punto 1, e punto 2, que me vai escoitar, evidentemente. Porque me vai escoitar isto. Señor... Eso é mala praxis. Bueno, vale, vaime escoitar. Vostede sábelo ti por experiencia. É mala praxis. Non, pero xa vengo o anuncio feito, porque según vino o Consello da Xunta de onte... Non, pero non van por aí os tiros, Bueno, pois xa veremos, porque resulta que o goberno de Lalín non ten ningún tipo de información a este respecto, o cal di moito de como funcionan algúns gobernos autonómicos. Señor Cruz, adiante. Queremos preguntar se existen empresas locais con capacidade legal de facer a obra da caldeira de Moimenta e a Ponte de Bustelos. Quero preguntar se o alcalde se pronuncia a favor ou en contra da competición da caza do zorro. Quero preguntar ao alcalde, primeiro decirlle que eu non teño 30.000 euros. Podemos pedir, pero eu non os teño. Se nos pide, eu tamén lle quero preguntar se pode ou quere que lle dean 30.000 euros en B.
No, eu prefiro en A e van a ser destinados á planta de oncología infantil do Chus, Vale. como xa anunciei. E que O- vanlles ben. Bueno, que quede claro. E, por certo, os abogados pagou o museo, non nos paga nin o Concello, non é Vale, millor, é o que tens que facer. Digo porque como teño que ler esas informacións en prensa, que se me tiveran preguntado xa a min directamente... Seguimos. Déxame seguir antes. O PSOE dice aquí que nunca se tratou de ilegalidades, nunca se denunciou a xente neste pleno, e xa dixen que, por exemplo, nas contratacións denunciouse ao PP, pero vou ir máis alá. O PSOE nunca denunciou ilegalidades ao goberno. Nunca acusou de enchufismo, de amiguismo. E agora ven a pregunta. Entrou a traballar no Concello unha tal Maruxa Allede? Pode aclararmos apellidos, pode ser que non sean estes concretamente. Irmá de Ramón Aller Gude, Ramón Pequeño, en Facebook. Moi pequeno, sí, moi cobarde polas aceras de Lalín. E a muller deste... Perdón, está insultando un veciño de Lalín aquí no pleno. Estou dicindo que é unha persona, para min... No, acaba de chamarlle cobarde, digo, está insultando un veciño de Lalín no pleno. Estou dicindo que para min, en pregunta, Vale. si esa persona é ou non é cobarde. No. É Dixeches eso, a muller deste veciño, unha tal Mirta Vidal, o sea, esta muller tamén traballa no Concello, entrou despois de 2015, non? Esta muller non traballa? Bueno, é igual. Vou preguntar. E despois de todo isto, así a modo de tanto PP, non sei que, PP Cruz, e vos contratades abogados que lle fan o traballo a Baltar. Contratades abogados que lle fan o traballo a Baltar. Non traballaría máis na Diputación de Ourense que aquí? Fixo algo, avanzou algo na RPT? Xa verás. Vale. Nada máis, moitas gracias, gracias a todos polo prestar.